Celebramos pleno ordinario del Concello de Arteixo, xoves 28 de maio de 2026. Punto primeiro, a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores, que foron as sesións plenarias extraordinarias celebradas o día 14 de abril e a sesión plenaria ordinaria celebrada o 30 de abril de 2026. Bueno, entonces vamos a votar primero la del 14, ¿vale? Votos a favor del acta y procedemos a votar el pleno del 30. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Sí. Sí, es abstención. Seguimos, vale. Punto segundo, dación de conta da información trimestral de execución orzamentaria primeiro trimestre do ano 2026. Punto terceiro, a aprobación se procede das bases reguladoras de subvencións para asociacións de veciños destinadas ao fomento da convivencia. Aquí teño que facer constar que se introduce unha pequena corrección da que creo que xa se deu conta na comisión informativa, que era que no texto da proposta inicial figuraba, non obstante, con carácter excepcional nas parroquias de Loureda, Arteixo, Morás e Meicende, debido a súa singular configuración territorial e social caracterizada pola existencia de diversos núcleos de poboación ou lugares diferenciados con identidade propia e tecido asociativo independente, poderán resultar beneficiarios máis de unha entidade. E a proposta de modificación é a seguinte: non obstante, con carácter excepcional, nas parroquias que, debido á súa singular configuración territorial e social, se caractericen pola existencia de diversos núcleos de poboación ou lugares diferenciados con identidade propia e tecido asociativo independente, poderán resultar beneficiarios máis de unha entidade, é dicir, non se acota a unhas parroquias determinadas. Bueno, bos días a todos e a todas. Traes as bases reguladoras de subvencións para asociacións de veciños destinadas ao fomento da convivencia. Lendo as bases reguladoras de ditas subvencións, parécenos do máis correcto. Estas bases. Gustaríanos moito dende o noso grupo que se levaran a cabo de xeito acorde ás bases. Temos moitas queixas de diferentes asociacións veciñais que as condicións finalmente non son as mesmas para todos e todas. Dende o noso punto de vista, aí entran os favoritismos, temas afíns e demais, algo moi propio do equipo de goberno. Esperamos e desexamos que se cumpran ditas bases e por iso imos dar o prazo para poder comprobalo. Sen máis, o noso voto vai ser abstención. Gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Hai un par de meses trouxemos aquí, o BNG trouxe unha moción sobre as subvencións de concorrencia competitiva que, se non me falla a memoria, creo que aprobamos todos, onde o seu punto terceiro decía axilizar os prazos de resolución e pagamento garantindo que as entidades beneficiarias reciban as axudas por adiantado nunha porcentaxe que poidera chegar a ser do 75%. Isto a valorar incluso polo goberno, que poideran chegar a ser ata o 75%. Vemos na documentación que non existen os pagos anticipados. Vemos que eso que a intervención chama pagos prepagables non leva un non como unha casa. Entón, bueno, nos pedimos que xa que a xente das entidades, das asociacións e este tipo de entidades non é menos, xa que a xente pon o seu tempo, pon o seu traballo polo ben, como di o titular desta subvención, da convivencia
da súa parroquia ou do seu núcleo de poboación, xa que pon o seu traballo, non fagamos que poñan por adiantado tamén os seus cartos. Fagamos que poñan, bueno, pois, que o Concello facilite a estas entidades o máis posible os cartos para que podan traballar con tranquilidade. Por tanto, é unha pregunta que lanzo. Por que non se incorporou eso que aprobamos no mes de marzo, non se incorporou no mes de maio? Por que non se incorporou a estas subvencións que veñen no mes de maio, non? Favoreceríamos, sí, a convivencia, que o Concello poidera facilitar este pago por anticipado. A solicitude, evidentemente, da entidade. Entón, bueno, pois non entendemos por que non se fixo, e é unha pregunta que lanzo e agardo que se me conteste. E outra cuestión, a Comisión de Valoración, xa o dixen noutras... A Comisión de Valoración xa o dixen noutras subvencións que viñeron aquí. Por que non se explica cal é a Comisión de Valoración nas bases que veñen, digamos, para ser votadas hoxe aquí, non? Nada máis. Agardo contestación. Sí, eu vou a pedir ao grupo de goberno que retire este punto precisamente porque o que decía o secretario non hubo corrección de erros de ningún tipo na comisión, non se deu conta deso que nos acaba de dicir neste momento, no expediente ven o que ven, está aprobado o que está aprobado, isto posterior, supoño que se deron conta de que estaban metendo a pata pois dunha forma evidente, pero eu creo que vostedes xa non é só esa cuestión, é que vostedes acaban de fumarse dun ano para outro todos os criterios de valoración, algo que, por certo, o propio secretario advirte no seu informe, no cual dice: non obstante, non se establecen factores cuantitativos de ponderación de cada criterio, motivo polo cual o acordo de selección está impregnado de unha moi ampla discrecionalidade técnica. Se recomenda que, con ocasión dunha futura modificación das bases, se acoute dita discrecionalidade. É dicir, nas do ano 2025, un iba ás bases e veía que se daban puntos por número de socios, por mulleres dentro das directivas das asociacións, polos proxectos que tiñen, a experiencia, bueno, unha serie de criterios obxectivos nos cuales vostedes logo repartían os cartos. Desta vez se fuma absolutamente todo, non hai ningún tipo de puntuación e de repente o único que analizan é ahora por parroquia se vai a dar unha sola subvención, excepto os casos, o que pon aquí de Morás, dicen Morás, de Loureda e de Meicende, que nin é parroquia, que sería, entre caso, a parroquia de Pastoriza. E o curioso é que se un analiza as subvencións dadas no ano 25 e no ano 24, ve que, por exemplo, vou a poñer un exemplo, parroquia do Oseiro. Hai dúas entidades que reciben subvención. Unha é a de Rañobre, porque organiza todos os anos unha festa da convivencia, e tamén a Asociación Manuel Murría, que fai unha festa. Con esta redacción, quedaría fora unha das dúas, cal queda fora. Pero o mismo pasa en Barrañán. Hai dúas asociacións que van ás subvencións e que consiguen San Julián as dúas asociacións que hai en Barrañán, que vamos a deixar fora unha delas. Eu non entendo, eu creo que habrá que analizar que van a organizar, os criterios que teñen para dita celebración ou dito acto ou todas estas cousas, e despois repartir os cartos con criterios obxectivos. Isto sería o lóxico e o normal que faría un concello que debería avanzar na transparencia. Decía Xurxo con toda a razón, eles xa falaban de pagar con anticipado, eu xa falo de dar con criterios obxectivos. Por certo, o ano pasado aprobamos as bases do ano 2025 en agosto de 2024, pois publicaron en outubro. Tuveron que sacar a liña tuveron que volver a abrir o plazo porque se lles quedaban as asociacións sin dar. E acabaron dando as subvencións fai 4 días, do ano 2024. Do ano 2024. Eso está aquí. Eso está aquí.
acaban de dar, porque a de Rañobre non entrou no plazo, tuveron que hacer unha convocatoria especial para que se presentara Rañobre, que nos parece moi ben, pero ya deron xa tal. Por lo tanto, eu xa non digo que paguen como dice Xurxo, con anterioridade, é que non paguen a un ano e pico posterior. Por lo tanto, eu lles pediría que lle botaran un ollo, que retiraran, que puxeran criterios obxectivos, que cambiaran o tema ese de que se excluen, de que só poda presentarse unha asociación por parroquia, excepto Morás, Loureda e Meicende, unha cousa moi extraña que aparezca só esa redacción, dá a sensación toda de que se fai con uns criterios completamente subjetivos de a quen lle quere dar o grupo de goberno a subvención, e non debe de ser así. As asociacións son libres para pedir a subvención sin que sexa o goberno de turno, nin o partido de turno quen dé as subvencións. Eu creo que ten que ser un criterio obxectivo e creo que non o digo eu, o di o secretario, que é raro que informe nesta línea. Vostedes saben ben o que digo, e cando o secretario di o que di, será por algo. Por lo tanto, metan criterios obxectivos, valoren e saquen as cuestións con tempo suficiente como para que podan ser valoradas. Nada máis. Buenos días a todas e a todos. Bueno, hoxe traemos aquí en réximen de concurrencia competitiva as axudas económicas para as asociacións de veciños do Concello de Arteixo. Para todas elas, trátase de colaborar co tecido asociativo municipal, trátase do desenvolvemento de actividades de ocio e programas de participación e dinamización de interese social e da mellora da calidade de vida e do benestar dos nosos veciños e veciñas. Estas subvencións que traemos hoxe aquí, que nos parece moi ben que Martín queira facer política e do que está a dicir non é correcto, dai que vou a desenrolar os puntos dos que vostedes tratan. En primeiro lugar, estas subvencións teñen dúas liñas de financiación. Por un lado, a liña 1, que vai a subvencionar programas e actividades que favorezan a participación entre a veciñanza, actividades de animación, de fomento da convivencia, interrelación das persoas e integración na vida da comunidade e promoción e fomento do asociacionismo, que é a liña 1, que é a prioritaria. E logo temos a liña 2 de financiamento, que neste caso son actividades de formación ou saídas do entorno municipal, dirixidas á promoción de participación social, da convivencia e do fortalecemento dos vínculos entre a veciñanza. Poden ser cursos, poden ser obradoiros, poden ser xornadas, poden ser excursións de carácter sociocultural, educativas, recreativas. É dicir, que todo isto está recollido, levámoslo facendo durante anos e se adaptan ás necesidades que nos demandan as asociacións de veciños de Arteixo e así o xustifican, que ven un pouco o que decía vostede, en primeiro lugar, Noelia, que dicía que as condicións non son as mesmas para todas as asociacións. Para iso están hoxe aquí estas bases, para aprobalas. E a única maneira de que seamos realistas é con estas bases e que haxa transparencia e hai que cumplilas e hai que justificalas para poder percibir a subvención. Dicía Xurxo o de anticipar. Por a lei de subvencións, en este caso, o que nos precisa que teñen que financiar, porque hai veces, ademais, que as asociacións de veciños solicitan unha cantidade e logo ou non son capaces de justificar, logo teñen que devolver esas cantidades económicas e ao final é peor. E ademais non é un 75% que vostede dice, é que vamos a subvencionar hasta un 80% das actividades que realicen, non un 75%, un 80% da actividade que realice, vale? O tema da comisión, da convocatoria, en este caso, das bases, non vai aquí nas bases recollido, pero sí que vai ir na convocatoria. No momento que saia a convocatoria, a comisión de evaluación vai a ir recollida en ese punto. Polo tanto, estas subvencións trátase de favorecer os espacios de encontro, de intercambio, de coñecemento, de experiencias, de contribuir á cohesión social e á dinamización da vida local, que é o que a vostedes parece que lle molesta. A liña 1, os gastos subvencionables que veñen claramente definidos son os honorarios de proxectos técnicos, a certificación perceptivas, gastos de organización de actividades, seguros de responsabilidade civil, publicidade, cartelería, folletos, aluguer de carpas, grupos electróxenos, instalacións, valados, animación infantil, hinchables, baños portátiles, música, animación, todos esos encontros e todas esas actividades que fan os nosos veciños. A liña 2 subvenciona honorarios de obradoiros, cursos, gastos de transporte, entradas a museos, campañas ou divulgacións. Polo tanto,
En este caso, cando vostedes falaban e no cambio que estamos aquí anunciando, precisamente é de transparencia e é para que participen todas as asociacións veciñais que temos no Concello de Arteixo. E hai uns criterios, é dicir, se nunha mesma parroquia hai dúas asociacións que solicitan, poden acceder calquera delas. Que pasa? Que si que hai uns criterios de se unha asociación ten maior número de persoas destinatarias previstas ou grado de participación veciñal, se hai unha viabilidade técnica, organizativa e económica da actividade proposta, se ten unha trayectoria e experiencia acreditativa da entidade na realización de actividades similares, e en caso de empate, incluso desas dúas actividades, a entidade con maior experiencia na organización de actividade subvencionable na liña 1, pois en este caso tamén prima a maior implantación territorial e social da entidade na parroquia e tamén a data de rexistro da solicitude, tendo preferencias presentadas con anterioridade. Estos son un pouco os criterios que facemos. En canto aos criterios de concesión das subvencións, as actividades de 50 ata 300 participantes teñen un máximo de 4.000 euros. As actividades de 301 a 600 participantes teñen un máximo de 8.000. As de 601 a 999 participantes teñen un máximo de 14.000 euros e as actividades de 1.000 participantes un máximo de 20.000 euros. E logo continúo na segunda intervención. Gracias. Simplemente dicir que estou de acordo ca aportación do portavoz do Bloque Nacionalista. Ademais, como ben dixo el, unha moción que foi aprobada en pleno, non se entende porque non está incorporada nas novas bases. E a verdade é que eu non dudo das bases de que sexan para mellorar o fomento da convivencia, o cal estamos totalmente de acordo. O que si dudamos, debido ás múltiples queixas, como ben dixen, por parte de varias asociacións de veciños, é de como se dan este tipo de subvencións. As múltiples diferencias que hai e das que todos somos coñecedores desas diferencias e deses favoritismos, e a min para nada me molestan estas subvencións, todo o contrario, creo que fan un gran traballo, que son moi merecedores delas, de todo o que se lle dea e de todas as facilidades posibles que se lle podan aportar. O único que podemos criticar, neste caso, como di a portavoz do Partido Popular, é a transparencia. Daí a duda que temos e o noso voto de abstención. Nada máis. Gracias. Sí. A ver. Vostede, concelleira do Goberno, fala de transparencia cando intenta confundir do 75% que eu pido do 80% que veñen nas bases. Está confundindo. Porque a subvención que ven nas bases é hasta o 80% da actividade. Pero eu estou falando dun pago anticipado que podería ser ata o 75%. Non confunda os términos. Non confunda os términos. Vostede fala de transparencia, pero non a utiliza. Por certo, entendín eu ben de que lles fai un favor non dándolles cartos anticipadamente. Vostede que trata a xente de tonta, de que non sabe administrarse, de que gaste e despois non pode devolver. Pero por favor, eso é tratar a xente de parva. Eso é tratar a xente de parva. E insisto, hai un par de meses aprobamos unha moción, pero bueno, claro, a vostedes o que lles interesa é aprobar as mocións e aí quedan. Dun pago anticipado que, o sea, un pago prepagable para desafogar a xente que traballa desinteresadamente nas entidades, para aquela xente que traballa desinteresadamente nas entidades e que encima ten que poñer cartos dos seus para estos menesteres, non? Por tanto, que convivencia esta da que falan vostedes? Que convivencia? Se non facilitan para nada os términos. Non facilitan para nada. Nin siquiera entendo que aprobaron hai un par de meses unha moción que trataba dun pago anticipado e agora lles dá igual. Pero non entendo eu a súa dicotomía en canto a voto unha cousa, voto a outra. E, por tanto, a ver,
ni me contestou a da Comisión de Valoración, ni me contestou a da Comisión de Valoración e pídolles outra cousa. Cando se aproben as bases, poñan os cartos que hai para cada, dentro das bases, para cada partida, non? Esta entendo que son de 75.000 euros e que é a partida 924 48903, non? Sí, eu de verdade que volvo a pedir que se retire porque o texto que vamos a votar e o que está dictaminado é o que acabo de dicir anteriormente. Non houve corrección de erros na comisión, non houve ningún tipo de corrección de erros, non tuvemos esa documentación cambiada ni nada parecido. Eso están inventando agora. A realidade é que o texto é eso que dice... A ver, eu creo que a voceira lle pediría que non utilizase de forma tan laxa o tema de mentir porque todo está escrito aquí. As bases do 2025 as teño aquí e as do 2026 as teño aquí. E no 2025 establecía unha serie de criterios obxectivos que están enumerados nas bases para todas as parroquias e para todas as asociacións. Non había diferencia. Ahora non existen esos criterios. Só existen criterios de diferenciación cando hai dúas propostas da mesma parroquia. Algo que informa o secretario, non estou inventando algo. Dice claramente... Non se establecen factores cuantitativos de ponderación de cada criterio, motivo polo cual o acordo de selección está impregnado de unha moi amplia discrecionalidade técnica. Non sei se o están entendendo. Non sei se o entende, pero creo que é bastante claro o secretario cando di isto. Non hai criterios de selección. Non os hai. E antes os había. No ano 2025 os había. Entón, nós o que pedimos é fagamos as cousas ben, poñan criterios de selección. E logo isto de decir discrecionalmente cal é a parroquia ou cal non que ten diferenciación, por aquí vostedes decían Morás, Noureda e Meicende, que non é parroquia, é Pastoriza, volvo a repetir. E por que non Oseiro? Oseiro ten sitios moi diferenciados, é moi diferente Rañobre ou que Villarrodís ou que é Oseiro núcleo, bastante diferente. Cales son os criterios? Dá a sensación de discrecionalidade absoluta por parte do goberno de querer dar a uns e outros non, é o que respira un cando ve isto. Xa non vou entrar a falar tan siquera das dúas liñas, que parece ser que está penalizado organizar cursos, charlas e outro tipo de cuestións. Pero, bueno, eso xa era antiguamente. É así o votamos a favor en moitas ocasións. Pero, por favor, cambien isto, tráigano ben, falen con nós, falen con todos, busquen un criterio obxectivo e despois votamos todos a favor como fixemos todos os anos. Todos os anos. O noso grupo votou a favor todos os anos destas bases. Bueno, xa se ve que estamos nun ano electoral, Martín debe de querer afectar e ademais aos veciños de Arteixo, non debe de querer que se aproben estas bases para que podan disfrutar canto antes dos cartos e poder desenrolar as actividades, as convivencias e todas as actividades que desenvolven, polo tanto non queiran confundir a poboación ante todo isto. Efectivamente, Surso dispoñemos de 75.000 euros para as asociacións de veciños do Concello de Arteixo, que temos 29 asociacións e cada unha delas se poden presentar en esta convocatoria e veñen perfectamente definidos os obxectivos que dicen antes e as actividades que se financian. Tamén veñen ben definidas, por eso lles invito a ler senón as bases de cales son as actividades que veñen excluídas, as actividades que tampouco se financian. E teño aquí, volvo a repetir, que temos o informe do secretario municipal, que está aquí, podeme correxir, que é favorable para a aprobación destas bases. É favorable e menciona concretamente varios criterios que se teñen en conta. Maior número de persoas destinadas en grado de participación veciñal, viabilidade técnica, organizativa e económica da actividade proposta, trayectoria e experiencia acreditada da entidade. Vale, todas, Martín, non queira confundir as asociacións de veciños do Concello de Arteixo. Calquer asociación de veciños se pode presentar. Non queira confundir nin Oseiro nin Morás, que iso é o que se vai a retirar. Eso é o que se vai a retirar. Eso é o que se vai a modificar. E vais a modificar o tema das parroquias. Está aquí... Falouse... Vostede o que quere molestar os veciños e que non reciban a subvención.
Están legalmente, que están os informes favorables. No, señora Inés, Martín. non é así. As bases están no expediente ven así, non se corrixiu nada. Se se houbera corrixido na comisión, vostedes houberan traído os documentos coa corrección, e non é certo. Na comisión informativa se lle informou a miña compañeira de participación cidadá, se lles informou do que había. Na comisión, claro. Contestei eu, cando tuve o turno de palabra, contestei eu de palabra que era para todas as parroquias que Exacto. tiñan os núcleos diferenciados. Hombre. Bueno, porque aí eu cometí o erro. Cando se corrixe algo, fai, enfocas ti para onde te dá gana a ti. Se algo se corrixe, se presenta outra vez coa corrección, non se deixa parar e de repente nos damos conta agora. Espera. Contestei así tal cual, que eran todas as parroquias, que dixen ou non. Entonces, de que estamos falando no documento? A ver, hombre. Vamos a ver, señora Zas, un pouco de seriedade e de rigor que non o ten. As cousas teñen que estar... Por favor, tranquilidad. Por favor, secretario, lea lo que se va a modificar. Se va a modificar ahora, previa votación. Y estamos en una aprobación inicial. Aprobación inicial. O sea, ustedes tienen plazo para presentar alegaciones. Lo que sí ya empezamos a estar cansados, por favor, mi turno de intervención. Por favor. Lo vuelvo a decir, por favor. Sí, llevo gobernando 15 años. ¿Cuántos años gobernó usted? ¿Dónde gobernó usted? Entonces, ¿qué dice? Y nosotros llevamos años y años aprobando estas bases. No se preocupe. Por favor. Se modifica el párrafo segundo del artículo 5 de las bases. Se modifica el párrafo segundo del artículo 5 de las bases, donde ahora consta, no obstante y con carácter excepcional, las parroquias de Loureda, Arteixo, Morás e Meicende, debido a su singular configuración territorial y social, caracterizada por la existencia de diversos núcleos de población o lugares diferenciados con identidad propia e tecido asociativo independente, podrán resultar beneficiarios máis de unha entidade, constará, non obstante e con carácter excepcional, nas parroquias que, debido a súa singular configuración territorial e social, se caractericen pola existencia de diversos núcleos de población ou lugares diferenciados con identidade propia e tecido asociativo independente, poderán resultar beneficiarios máis de unha entidade. Esa é a única modificación, señor secretario? Sí. Pois é que, mire se vostedes non se dan conta, porque lea o artigo 7, que tamén figura o mesmo. Entonces, vostedes non fixeron o traballo de traer un texto no cual estén as cousas ben. Agora, sobre a marcha, se deron conta de que excluían a algunhas parroquias e que nomeaban Meicende porque... Votar en contra... Martín. Si quere votar en contra, vote en contra, non pasa nada. Gracias por la apreciación, porque sí que hay que modificarlo. Yo lo que digo es que se nota lo que viene en los próximos meses. Está evidente, claro, porque mire, miércoles 21, Xunta de Portavoces. Se les accede a la documentación para la aprobación de las bases. A partir del miércoles. Pero, hombre... Martín, estate tranquilo, ojo que acaba de empezar el pleno. Martín, respeta los turnos, Martín. Estate tranquilo. De verdad, ya sé que la cosa va mal, pero estate tranquilo. De verdad, no vas a ganar votos por hacerte de todo este follón. Estamos en la aprobación de unas bases. Imagínate, de unas bases, por favor. Claro, tranquilo. Haga el espectáculo que quiera. Diga lo que quiera, se lo vuelvo a decir, no mentimos, lo vuelvo a decir, estése tranquilo. De verdad, estése tranquilo. No,
las juntas de portavoces, en la junta de portavoces es cuando se habla de estos temas, se dice que se va a llevar a aprobación las bases de convivencia, el miércoles al mediodía se sube la documentación, no sabemos por qué, pero el lunes 25... Pero Martín, de verdad, ¿qué te pasó hoy? ¿Qué te pasó hoy? ¿Qué te pasó? Mira, señor... ¿Pero qué te pasó? De verdad, ¿qué te pasó? Noelia, estoy hablando con Martín, el portavoz. Estoy hablando... ¿Cómo estamos hoy para empezar? Vale. Vamos. Si no está en su turno de intervención, estése tranquilo. De verdad. Pelete, traiga una tila, por favor. Vaya a buscar una tila porque acabamos de empezar. Porque esto va para largo hoy, ¿eh? Por favor, es que de verdad, Martín, yo tengo que escuchar lo que usted dice, lo respeto. Escuche lo que nosotros decimos. Si no le parece bien, pues oye, ya es una cuestión. Usted, es que no estamos mintiendo. Lo vuelvo a reiterar. La documentación se sube el miércoles después de convocar la comisión. Bueno, no el miércoles, el jueves. Hay la comisión informativa el lunes. ¿Cuántas aportaciones hicieron ustedes de la comisión informativa del lunes de la aprobación de estas bases? 0. ¿Saben cuánto duró la comisión informativa? 2 minutos o 3. Aportaciones, 0. Y esto es la aprobación de unas bases. Efectivamente, lo que dice en este caso el secretario. Se corrige el tema de la puntualización de determinadas parroquias y es para todas las parroquias. En este caso, el ejemplo que decían, en la parroquia de Oseiro, tanto la Asociación de Vecinos de Rañobre, como la Asociación de Vecinos de Oseiro, como la Asociación de Vecinos de Villarrodriz, como la Asociación de Vecinos Manuel Murguía, 4 asociaciones pueden recibir y optar a estas subvenciones. Criterios subjetivos, afinidades y tal. Mire, pues oye, que está claro que lo que es la celebración entre 0 y 300 tiene una valoración. Es más objetivo y cuantificable, no existe. Lo que dice las ayudas del 75% adelantadas. Oiga, cuando usted estaba de diputado en la Diputación, adelantaban las ayudas. Algunas sí, otras no. No todas. No todas. A ver, esto ya sí es a criterio. Y miren, sobre todo para nosotros, lo más importante, desde que llevamos gobernando, más de 500.000 euros dados en ayudas a las subvenciones. Eso es lo que le molesta. Cuando gobernaban ustedes, ayudas a las subvenciones, 0. Gobernando el Partido Popular, más de 500.000 euros dados en subvenciones. Tenemos ahora más de 75.000 euros para asociaciones de vecinos. No hay ningún ayuntamiento de nuestra población y nuestro entorno que da tanta cantidad. Ninguno. ¿Qué quieren ahora ustedes emborronar esto porque vienen las elecciones? Háganlo. Las bases se van a aprobar. Se aprueban en el pleno de mayo. No vamos a retirar el punto del orden del día. Vamos a justificar en cuanto las asociaciones realicen las actividades y justifiquen la realización de las actividades, se paga. Entendemos que muchas asociaciones, como por ejemplo con el tema de las carpas, se instala la carpa, se celebra la actividad, se justifica y se paga. Y además, porque es tradicionalmente las asociaciones que hacen los mismos actos. No hay ningún tipo de diferenciación del tema de cursos, de charlas, porque prioritariamente no se hacen esas actividades. Es que prioritariamente no se hacen actividades. Ustedes, como vienen aquí a emborronar, no vienen, ni se acuerdan, ni asisten a ninguna de las actividades que hacen las asociaciones. ¡A ninguna! No asisten. No van a ninguna de las actividades que hacen las asociaciones y que en este caso subvenciona. ¿Por qué? Porque hay que trabajar. Y a ustedes no les gusta trabajar. Entonces, bueno, lo vuelvo a decir. Lo vuelvo a decir, ¡jova! Dios mío. Sí, señor, sí, señor. Es una cuestión que a ustedes les cuesta. Prefieren, oye, a partir de esto, el sistema habitual, meter 4 noticias y decir que todo mal, todo mal. La realidad,
que esto, y lo llevan disfrutando los vecinos mucho tiempo, este tipo de ayudas, la mayor ayuda que pueda haber en un ayuntamiento, y además, si van a hablar con las asociaciones, pregúntenle su opinión a las asociaciones, pregúntenselo, porque yo creo que en este caso no van a estar de acuerdo con ustedes. Y oiga, lo volvemos a decir, aprobamos en mayo estas bases para que las asociaciones puedan celebrar perfectamente las actividades y en el momento que las celebren, justificarlas. Y efectivamente, las bases generales de subvención a nivel ya de normativa muchas veces piden o exigen que si se anticipa el dinero, que las asociaciones lo avalen. Ojo, que las asociaciones presenten una garantía. Vamos a entrar a solicitarles garantías a las asociaciones que llevan años y años haciendo actividades en este concello, que llevan años recibiendo las ayudas, que llevan años, en este caso, pues ya con una programación y una actuación, y les vamos a pedir ahora que también que presenten una garantía, que presenten un aval bancario. Hombre, yo creo que no. Yo creo que no. Por eso, nosotros procedemos, en este caso, a votar. ¿Vale? Procedemos a la votación. Es igual, fina, de verdad, para. Es lo que hay, es lo que hay. Procedemos a la votación. A ver si nos relajamos, si no vamos a tener que ir parando poco a poco, respirando y, bueno, pues ya acabará el pleno cuando tenga que acabar. ¿Vale? Y eso que estamos empezando. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto cuarto da orde do día, aprobación definitiva segunda do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións de Casas Novas. Bueno, isto é unha corrección de erros, sin máis, e nós imos a votar a favor de que se leve a cabo dita corrección para que se poda aprobar definitivamente este proxecto. Nada máis, gracias. Bueno, sí. Bo día, pouco que decir. Como dice Noelia, a aprobación definitiva deste plan segunda, según consta na orde do día, que chega pola inclusión de dos mapas que reclama a Xunta, se non me equivoco. En primeira instancia, a primeira aprobación foi feita por unanimidade e non hai variación sustancial, os argumentos entregados por todos no seu día siguen a ser a valer, sin vixentes, e, polo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Gracias. Sí, isto se trae por un erro. É curioso. Un erro fai que isto volva e se volva a aprobar, porque se cambian, evidentemente, a documentación que se vai a aprobar. Se inclúen esos dous planos e, por tanto, ahora se volva a votar. E nós, eu quero que aclarar o noso sentido ao voto. Nós votamos a favor sempre dunha liña de subvencións de concurrencia para fomento da convivencia veciñal. Sempre. O que lles pedimos aquí é que fagan as cousas ben, nada máis. E vostedes se nen a facer as cousas ben. Porque non é só eso que introducen das parroquias, é que quitaron os criterios de valoración, que o dice o secretario. Por eso, votamos en contra por unha sola cuestión. Vamos a presentar un escrito, non sei se é de alegacións, de recurso, algo así, para que vostedes atendan o que estamos dicindo, que é que volvan a introducir os criterios de valoración e que eliminen, evidentemente, eso das parroquias, porque, volvo a repetir, se unha actividade é boa, que máis dá que se celebre en Barrañán, en Sorrizo ou en Meicende? Que máis dá? O que hai que valorar é as cuestións. Por lo tanto, ese é o noso sentido de voto neste punto do orde do día, que non hai ninguna modificación, simplemente unha introducción de documentación, votaremos a favor. Bos días, pois nada, creo que non hai nada que decir, que é unha corrección de erros e que a tramitación exixe unha aprobación plenaria que a que se trae ahora. Moitas gracias. Lo vuelvo a decir y lo vuelvo a clarificar. Pongo el ejemplo de la parroquia de Oseiro. Las subvenciones que pueden concurrir las asociaciones vecinales
Tanto puede ser la Asociación de Rañobre, como la Asociación de Oseiro, como la Asociación de Villarrodriz, como la Asociación de Manuel Murguía. Todas las asociaciones de cada parroquia pueden concurrir a las subvenciones. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto quinto da orde do día. Proposta de rectificación de erro material do regulamento das condicións de traballo dos funcionarios de Policía Local do Concello de Arteixo. Bueno, nós imos a votar a favor de que se corrixa este erro referente na expresión da franxa horaria descritiva do período fin de semana, ou haber un erro en dita franxa. Sin máis, gracias. Sí, do mesmo xeito é unha corrección, bueno, pois casi básica, non do que se considera ou non se considera fin de semana, e entendemos que é unha corrección sin máis tamén. Sí, segundo erro que volvemos a traer a este pleno, deberían vixilar o que fan e co que escriben e facer unha corrección das cuestións antes de aprobalas, pero evidentemente o erro figura e votaremos a favor. Explica lo que es o erro. Muy bien, pues buenos días a todos y a todas. En primer lugar, gracias por vuestro voto favorable. Si efectivamente es un error, nosotros poníamos como fin de semana, ponía las 0 horas del viernes hasta las 0 horas del lunes. ¿Qué ocurre? Que si ponemos las 0 horas del viernes iba a ser todo el viernes festivo. Entonces, claro, ese error se detectó y se modifica. En vez de ser las 0 horas del viernes, pasa a ser las 0 horas del sábado. Por lo tanto, el fin de semana es todo el sábado y todo el domingo. Y nada más. Muchas gracias. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto sexto. Moción institucional para rexeitar a instalación dunha planta de biogás no concello veciño de Laracha. Exposición de motivos. O biogás e o biometano constitúen fontes de enerxía renovable obtidas a partir da descomposición da materia orgánica, como xurros gandeiros, esterco, residuos agrícolas ou restos da industria alimentaria. Cando son correctamente planificadas e axeitadamente dimensionadas, este tipo de instalacións poden representar unha oportunidade para mellorar a xestión de residuos e avanzar cara a un modelo de produción enerxética máis sustentável e de proximidade. Porén, os proxectos de grande escala promovidos cunha finalidade fundamentalmente especulativa ou comercial presentan importantes riscos ambientais, territoriais e sociais, especialmente cando se pretenden implantar en contornas rurais sen garantías suficientes nin planificación pública adecuada. Neste contexto, a empresa Aratel pretende implantar unha macroplanta de produción de biogás no lugar de Vistalegre, parroquia de Soandres, no concello de Laracha, cunhas características que esta corporación considera incompatíbeis coa protección do territorio, dos recursos hídricos e da calidade de vida veciñanza, entre a que se inclúe a do noso municipio Arteixo pola súa proximidade. Entre os aspectos máis preocupantes do proxecto destacan os seguintes. A planta ocuparía máis de 95.070 metros cuadrados de solo rústico en proximidade directa ao río Anllóns. Prevese o tratamento de 65.000 toneladas anuais de residuos, incluídos subproductos anuais clasificados como sandage da categoría 2. O proxecto contempla a circulación diaria de alrededor de 13 camións polas vías locais dos municipios colindantes, caso de Arteixo. Estímase un consumo anual de 1,5 millóns de litros de auga, extraídos do principal regato que alimenta o río Anllóns. Xeraría máis de 30.000 toneladas anuais de fluentes líquidos e preto de 20.000 toneladas de dixestato sólido sen un tratamento específico claramente definido. As instalacións situaríanse a menos de 300 metros de núcleos de poboación, con un impacto significativo en términos de ruídos, cheiros e afección á convivencia. O proxecto prevé a creación dun máximo de 10 empregos directos, polo que o retorno económico e social para a zoa resulta claramente insuficiente en relación co impacto previsto. A todo isto encádese a inexistencia na actualidade dunha normativa específica en Galicia que regule de maneira a integrar a implantación e funcionamento das
plantas de biogás, así como o tratamento e destino do dixestato producido. Esta situación xera unha evidente inseguridade xurídica e ambiental para as administracións e para as comunidades afectadas. Así mesmo, a veciñanza de Laracha e da contorna, nomeadamente Arteixo, manifestou públicamente a súa preocupación polos posibles efectos do proxecto sobre os recursos hídricos, a calidade de aire e saúde pública, a desvalorización das propiedades e a eventual proliferación doutras macroinfraestructuras semellantes na zoa. Por estes motivos, propónse ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Manifestar a oposición desta corporación ao proxecto de planta de biogás promovido pola empresa Aratel no lugar de Vistalegre, parroquia de Soandres, no concello de Laracha, na súa configuración actual polas graves afeccións ambientais, paisaxísticas, hídricas e sociais que presenta. Instar a Xunta de Galicia a non declarar este proxecto como iniciativa empresarial prioritaria nin aplicarlle ninguna figura de aceleración administrativa, mentre subsistan dúbidas fundadas sobre a súa localización, o seu impacto ambiental e o modelo de xestión que sustenta. Instar a Xunta de Galicia a elaboración urxente dunha normativa específica que regula a implantación e funcionamento das plantas de biogás en Galicia, en línea co establecido noutras comunidades autónomas, e a estudiar, mentres esta normativa non entra en vigor, as posibilidades legais para suspender cautelarmente a tramitación administrativa deste tipo de proxectos. Cuarto, mostrar o apoio desta corporación á veciñanza de Laracha e rexeitar o compromiso municipal coa defensa do territorio rural, dos recursos naturais e da calidade da vida das persoas que viven e traballan nel. E quinto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galicia, ao Parlamento de Galicia, ao Concello de Laracha e ás asociacións veciñais afectadas polo proxecto. Punto séptimo, moción do Grupo Municipal non adscrito para a adopción de medidas en relación coa ocupación ilegal do dominio público municipal na travesía de Arteixo e a reclamación das cantidades e responsabilidades que legalmente procedan. Moción para a adopción de medidas en relación coa ocupación ilegal do dominio público municipal na travesía de Arteixo e a reclamación das cantidades e responsabilidades que legalmente procedan. Constando indicios gráficos da presenza xa en outubro de 2012 dunha instalación tipo caseta destinada ao desenvolvemento dunha actividade de carácter inmobiliario situada no ámbito da parcela con referencia catastral 97445222 NH 3994N na travesía de Arteixo e resultando da documentación municipal consultada a inexistencia do precito título habilitante para o exercicio da actividade desenvolvida, así como a formalización da cesión ao Concello dos terreos destinados a viais con data 16 de decembro de 2013, dita instalación permaneceu, cando menos, desde ese momento e de maneira claramente acreditada mediante imaxes históricas accesibles, ocupando dominio público municipal sen contar con ningún título habilitante para tal ocupación. Tal circunstancia foi ademais recoñecida públicamente en sesión plenaria. Os feitos descritos supoñen unha ocupación continuada e ilegal do dominio público municipal co conseguinte aproveitamento privativo dun ben de titularidade pública sen a correspondente autorización administrativa nin o aboamento das cantidades legalmente exixibles. Ademais do evidente prexuízo económico que esta situación puido ocasionar ás arcas municipais, prodúcese un claro agravio comparativo respecto daqueles particulares, autónomos e empresas que si cumpren coas súas obrigas legais e tributarias cando pretenden ocupar dominio público municipal ou desenvolver actividades económicas sometidas a control administrativo. O Concello, como administración titular dos bens de dominio público municipal, ten a obriga de velar pola súa protección, defensa, conservación e correcta xestión, así como de exercitar as potestades administrativas, tributarias e sancionadoras que lle correspondan en defensa do interese xeral, garantindo unha actuación administrativa eficaz, dilixente e plenamente acorde cos principios de legalidade e boa administración. Quedan expostos os fundamentos xurídicos polos que se deben rexer para a tramitación do expediente. Por todo o exposto, proponse o Pleno da Corporación a adopción das seguintes acordos.
Primeiro, instar a Alcaldía a Presidencia como órgano competente a que no prazo máximo de 15 días naturais dite resolución expresa ordenando a incoación do correspondente expediente administrativo para determinar o período efectivo durante o que se produciu a ocupación ilegal do dominio público municipal, así como a persoa física ou xurídica responsable aos efectos da exixencia das correspondentes obrigas tributarias, administrativas e sancionadoras, incorporando ao expediente os antecedentes e documentacións necesarios para a tramitación das actuacións que legalmente procedan. Segundo, instar ao Goberno municipal competente a que no prazo máximo de 15 días naturais, desde a incoación do expediente, proceda á práctica das actuacións necesarias para a liquidación das tasas, prezos públicos ou demais cantidades que legalmente procedan, derivadas da ocupación ilegal do dominio público municipal. Terceiro, instar ao Goberno competente a que no mesmo prazo valore se proceda acorde á incoación dos correspondentes procedementos sancionadores ou administrativos que legalmente resulten procedentes polos feitos descritos. Cuarto, instar aos servicios técnicos, económicos e xurídicos municipais no ámbito das súas respectivas competencias a emisión dos informes necesarios para a correcta determinación do eventual prexuízo económico causado ás arcas municipais. Quinto, instar a Alcaldía a Presidencia a que impulse de oficio con carácter prioritario a tramitación efectiva dos expedientes anteriores. Sexto, instar a Alcaldía a Presidencia a que no marco dos expedientes que se incoen e a que a vista dos feitos que resulten acreditados se soliciten aos servicios municipais competentes os informes xurídicos e económicos oportunos para valorar a eventual existencia de responsabilidades administrativas, patrimoniais ou contables, derivadas da falta de actuación municipal ante a ocupación irregular do dominio público no caso de que proceda conforme a normativa vixente. E sétimo, dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión ordinaria que se celebre unha vez transcorridos os prazos sinalados das actuacións efectivamente realizadas en execución dos presentes acordos. Moitas gracias. Lo vuelvo a reiterar, y se ha permitido lo que es la lectura de la moción. El RON dice que la lectura de introducción de la moción son 3 minutos, igual que lo mismo de los plazos de los ruegos a las mociones. A nosotros se nos acaba de recriminar que en este caso se introduce una modificación para aprobar una ordenanza. Yo lo que pido es que, oiga, si vamos todos por el libro, vayamos todos. Bueno, hay veces que se quedan cortos esos 3 minutos, igual debíamos... Pero fue lo acordado en el RON. Sí, igual debíamos valorar, facer unha variación entre el tempo da intervención primeira, que son 5 minutos, e esta, polo menos para quen expresa a moción. Bueno, o digo como suxestión, non? Bueno, esta é unha moción que non debería ser necesaria, pois se pide que se cumpra a legalidade. Por suposto que debe cumplirse, non agardamos outra cousa do goberno municipal, que a cumpra. Diego, ven un momento. Sí, podo seguir? Sí. Outra cousa traería consecuencias incluso legais. Sí, sigue funcionando, pero... Bueno, por favor. Vale, bueno, pues non repetir o que dicen, que decía que esta é unha moción que non debía ser necesaria, pois que o que pide é que se cumpra a legalidade, supoñamos que o goberno municipal a vai a cumprir, que no caso que non o fixera, pois teria consecuencias mesmo legais. E que, por suposto, vamos a votar a favor. Si, como quedou demostrado, estamos nun uso privativo dun ben público, como parece ser, todos os bens públicos deben defenderse. Tamén deben aboarse, como dice a propia moción, as correspondentes tasas por ese aproveitamento e debe aplicarse a Ordenanza Fiscal 25 e a non fiscal a número 18. E
se deben dar as obrigas tributarias correspondentes a estes feitos. Pero, bueno, isto é o que ten que cumprirse. E aplicar tamén os procedimentos sancionadores que correspondan, levantando os expedientes precisos. Por suposto, tamén hai que valorar as responsabilidades administrativas, patrimoniais e contables derivadas de todos estes feitos. E, por último, por suposto, a corporación debe ser informada, toda a corporación debe ser informada dos pasos dados nos momentos precisos de cada uno desto que demanda a moción, que, insisto, que é cumprir a legalidade e non se espera outra cousa que faga o Goberno Municipal. Gracias. Sí, simplemente quería tamén iniciar, porque non é certo que ao ser unha moción institucional, pois a lectura fai o secretario, pero vendo que houve xente que madrugou afectados polo tema da planta de biogás no Concello da Laracha, pois simplemente agradecerlles a súa presencia e mostrarlles o apoio de todos e de todas para que esta barbaridade que queren facer no noso entorno, porque ao final estades nun ámbito no cual compartimos 3 municipios, pois que non se leva a cabo e que esperemos, ademais, que o Grupo de Goberno faga presión efectiva sobre a Xunta de Galicia, que parece que está dando os pasos para facilitala. Por lo tanto, quería transmitirlles eso, xa que non tuvemos ocasión. E logo, con respecto a esta moción, estou de acordo co que di o BNG, isto é un escrito que probablemente houbera que registrar no registro para solicitar que se siga co trámite ordinario para que se levan a cabo as actuacións oportunas. Por eso, na comisión lle preguntaba ao Concelleiro de Urbanismo se isto está seguindo o seu trámite ordinario, tanto para repoñer a legalidade como para establecer todas aquelas cuestións, incluso se hai que cobrarlle algo a este promotor, o cual nos parecería estupendo. Nos, evidentemente, estamos de acordo en que se leven a cabo todas as actuacións necesarias para que se cumpla a legalidade neste e en todos os temas. Por tanto, eu creo que non ten moito máis recorrido todo isto. O que sí temos algo de dúbidas, e creo que isto é unha cuestión que debemos plantexarlo, se isto, como dice a moción, é de carácter prioritario unha vez que o problema gordo está solucionado. Me refiro, nós cando teníamos isto fai xa ano e pico, tamén ese tirón de orellas que non tuve a ocasión de darlle o Grupo de Goberno no pleno mes pasado que non puden asistir, nós cando presentamos isto no ano 2025 pedíamos na boa vontade un rogo pedíndolle por vía dos veciños que hai unha caseta que está invadindo a acera e, polo tanto, se podía solucionar, e eu dixen, ademais, personalmente, se podía solucionar simplemente dicindo ao promotor, retira eso e cerra ben a finca, porque era o que tiña que facer. Curiosamente, o ten que facer polas malas un ano despois, porque vostedes teñen unha tendencia a non ler nin tan sequera moitos rogos que contestan aquí dicindo que os van a facer, logo non os levan a cabo. Logo falaremos desto máis adiante. Por lo tanto, unha vez que está solucionado o importante, para min, o máis importante con relación a este promotor, que era retirar a caseta ou haberla desplazado cara atrás e cerrar esa finca que quedou con un desnivel na parte de atrás e que podría ser perigosa para os nenos, esa parte era máis importante. Ora é prioritario a incoación deste expediente? Non, para min é prioritario que se paguen as becas comedor. Iso é o prioritario. O prioritario é que se lle dé plaza a unha residencia a un anciano, que se faga o plan xeral con prioridade. O tema de prioridade neste tema, pois eu creo que terá que seguir o seu curso administrativo e será atendido, por suposto, cando lle toque, non por encima de outros temas que creo que son de moita máis importancia. Eso sí, volvería a pedirlle ao alcalde que bote un ollo tamén a ese rogo, porque falábamos de outras cuestións de carácter de mobilidade nese entorno que tamén son especiais e que son importantes con relación á ponte que acaba chegando ao paseo fluvial que non tiña barandilla e con relación a aparcamentos. Me refiro, había unha serie de cuestións que nos plantexaban os propios veciños que eran interesantes para favorecer a seguridade viaria de moitos pequenos e maiores que viven nesa zona. Todos sabemos a zona de expansión que é eso, e cando fomos por ali cos veciños nos explicaron cuestións que se podrían mellorar no ánimo de colaborar. Eles falaban de que esa organización onde está a ferretería Clifer non está regulado se pode pasar co coche, se non se pode pasar. Creo que é algo que se debía regular, porque a veces os nenos están xogando ali coa súa bicicleta, co seu triciclo. Volvo a repetir, algunha plaza de aparcamento que impida a visibilidade, algún paso de cebra, algunha barandilla sobre a ponte. Eu creo que esas son cuestións que se debían atender. E se houberan atendido a tempo non chegaríamos a isto, que, ora volvo a repetir, eu creo que isto xa é un exceso,
E o que pedimos é que se cumpla a legalidade e que o promotor o que teña que pagar que o pague, que cumpre a legalidade e que se leven a cabo as medidas oportunas dentro dos plazos que sexan obxectivos e normais, porque volvo a repetir, para min é máis prioritario agora que se tire unha casa que está no medio dun camiño que non deixa pasar unha ambulancia, que, por exemplo, eu presentei un escrito con relación a eso, e sei que o Ayuntamento está actuando, que agora que se dé prioridade a un tema que evidentemente é administrativo e que nos parece ben que se leva a cabo, pero, bueno, nos plazos pertinentes que deberan, pois, ser os normais. Bos días de novo. A ver, isto non é unha moción, isto sencillamente podía ser un rogo ou o que dixeron os outros portavoces dos grupos políticos, que é un escrito que hai que meter no Ayuntamento para seguimento dun expediente. Está aberto o expediente 2026 I002 número 3 de disciplina urbanística que se está tramitando respecto a esa caseta que a día de hoxe xa está retirada. Pero o que máis sorprende de todo isto é a miopía que houbo desde o ano 2019 hasta o ano 2026 que se ve. O sea, parece que veñen as eleccións, ábrense nos os ollos, porque non podemos olvidar de que a persona que presenta esta moción é candidata a ser concejala neste concello desde o ano 2019. Desde o ano 2019 supoño que conoce Arteixo, non lle podo exigir antes, pero desde o ano 2019 supoño que conoce Arteixo, conoce esa realidade, e que precisamente no ano 2026 haxa esa persecución hacia unhas mesmas persoas e uns feitos que realmente son pouco relevantes, porque a instalación dunha caseta hai que pensar que é unha persona que é un elemento que estaba ocupando 14 metros cuadrados de un suelo público, que hai coches abandonados que ocupan máis, e durante máis tempo, non? Que, a ver, que non quero dicir que haxa que perdonar nada a nadie, ni moito menos, porque isto non é cuestión de decisións políticas, son cuestións administrativas, e as cuestións administrativas resolvense por outra vía, non a do pleno, porque aquí vense a discutir cuestións de interés general, non cuestións de interés particular de enquinas personales de uns contra outros ou de outros contra uns. Isto sencillamente hai que tramitar o expediente de disciplina urbanística aberto, finalizalo, da resolución del deduciránse e resolverase o que se teña que resolver. Por outra banda, tamén pareceme que hai un exceso de legalidade cando mirando para Arteixo, cando en ayuntamentos como en Fisterra hai concelleiros que teñen expedientes de reposición de legalidade urbanística abertos. Bueno, non cheguei tarde. O que está é pasada a competencia do Concello. Espero que a... A ver, hombre, tranquilidade. Noelia, tes o teu turno de intervención. Aí podes decir o que queiras ou non se está insultando nem faltando a nadie. Por favor, e vostede está no público. Está votando en público. Ten a súa representación, está ostentada por a súa irmán, e que sexa a súa irmán quen defenda o que ten que defender, e vámonos, en este caso, a actuación a seguir o pleno. Está vostede no público. Ten que ter vostede respeto a esta administración. O volvo a decir, non lle dixo ningunha educación. Por favor. De verdad, que xa sabemos o que queredes. Xa sabemos o que queredes. Xa o sabemos. O concelleiro dixo que hai un expediente de disciplina urbanística en Fisterra por unhas obras ilegais. Punto. Non ten nada que ver. Xa que non pode... Martín. Mira, hermano, hermana. Con esto orquestado todo para, en este caso, pues oye, no preocuparse de los temas de Arteixo y en este caso, pues, como decía, y ahí tiene toda la razón Martín,
Estamos hablando, por favor, de verdad, tenga el respeto institucional. Esto no es Finisterre. Esto no es Finisterre. Aquí el debate lo hacen los concejales. Y usted tiene la representación, porque usted fue en las listas de alternativa dos veciños, ahora se cambiou, foi nas listas de alternativa dos veciños, e a representación a ten a súa irmán, que é Noelia. E Noelia ten agora o seu turno de intervención. Xa sei que ten a ansia de ser concelleiro, ten a ansia. Ten a día de hoxe, en este caso, a concelleira é Noelia. Alberto, continúa. No mesmo eido da legalidade, hai que recordar e ter memoria de que a Alternativa dos Veciños iniciou a súa campaña electoral cunha festa ilegal en Chamín. Ilegal completamente, sin ningún tipo de autorización. Sin ningún tipo de autorización. El pueblo ha decidido en el año 2023 que la mayoría, el 60% de los vecinos del Concello de Arteixo, votaron para que gobernara el Partido Popular. Y el Partido Popular va a gobernar hasta las próximas elecciones y dependiendo de los resultados de las próximas elecciones, pues estaremos nosotros o estará otro grupo. Esperemos que no estén ustedes, Dios mío, porque va a ser terrible. Martín, terás que lidiarte con eles. Noelia? No, bueno. Sese a outros, vale. Noelia? Perdón. Sí, acabaches, Alberto. Noelia, podes intervir. Interventi, por favor. Se queres darlle o turno de intervención ao teu irmán, tamén o podes compartir. Noelia huérfano. Para min, si é prioritario que se devolva ás arcas públicas o que se roubou. É unha prioridade que ten o noso grupo. Si para os outros non son prioridades, teñen o meu respeto, pero para nós si é unha prioridade que se devolva o que se roubou. No va. Si supostamente hai un expediente aberto, eu non teño constancia deso. E se no suposto caso de que si o houbera, permíteme que dude da vosa palabra. A mí non me vale un expediente sin prazos, sin límites, por ser de quen é. O noso grupo o que quere é que devolva os cartos que estivo ventilando durante moitos anos e que non son os vosos cartos, son os de todos os veciños e veciñas de Arteixo. Me dá igual que me chamen cansina, eu estou aquí para facer o meu traballo, e o meu traballo é fiscalizar o voso. Levo traballando hai moitos anos e ti, concelleiro de urbanismo, o sabes, por eso che molesto tanto. Non hai que perdonar nada a nadie, os veciños e veciñas son todos iguais, pero vos perdonades os que a vos teñen en conta. Fala da túa vida personal, que creo que bastante tes con ela. Non nombres temas persoais, e se en Fisterra, por referirte ao caso que te referiches, había algún expediente aberto, confírmoche que está cerrado. E sabes para que se abriu ese expediente? Foi outra artimaña cochina dos vosos partidos e dos dirixentes que ten Sí, así de claro. Estou no meu turno de palabra. Ti non estabas no teu. Si el padre acaba de hacer unha moción non estabas no teu. Non estabas no teu. Si, perdonade todo. Tenéis que perdonar, pero de verdad. Es todo lo que veo. Sí, perdonade. Estos 15 años que llevo aquí en el gobierno es que me parece inaudito aquí que esté diciendo que unha artimaña cochina no PP. Sí, unha artimaña cochina. Seu pai acaba de apoyar unha moción de censura dándolle ao goberno Eu non dixen que ese expediente o abrira o PP, dixen de dirixentes corruptos e cochinos, como vos.
Sí, sí. Ese expediente A ver, está como é? resolto Como e é? resolviuno Noelia, a APLU como é? dicindo que Como non é? había Como é? ningunhas Como é? construcións ilegales. Noelia, como é o tema? Espero que Como os é o vosos tema? concelleiros Sí. de goberno Pero podan parece- dicir os mismo Sí. das obras O ilegales que teñen por todo o municipio. Nada. Espero que a APLU tamén Esto xa é, vigile esas xa é cousas. todo... Sí, Como pode todo. ser, como pode Sí, ser que todo antes eso, se todo, referira que todo. o concelleiro lle insulta e a que nos acaba de chamar? Cochinos. Corruptos, cochinos... O que e tal. sodes. Sí. O que sodes. En Finisterre vos coñecen... O todos, que sodes. No, hombre, ¿qué es lo que quieren? Chema, es lo que quieren, de verdad, es lo que quieren. No, a ver, no les importa Arteixo. Estamos hablando de una caseta de, en este caso, que ya está retirada y que son 14 metros. Estamos falando dunha caseta e vostede acabou falando de temas persoais. Temas persoais. E aludindo a miña familia. Lo único que les Aluda a súa, que abondo es ten con ela. las redes Abondo sociales, ten, sí, las mentiras, sí. O que che los fastidia a ti. insultos. A mí no, ¿eh? A ti, No, moito, no. moito. No. Sabes o que Mire, che fastidia a ti? Mire, Ter yo que admitir a desde- ti que mentichedes e Falei- roubachedes. falei- Ese é o que che fastidia a ti. falei E os que outro tes día- na volta. Falei outro día co o seu anterior líder espiritual. Sí, vaya por Gelo. Dios. E de verdade. O teu maestro. O meu maestro é Gelo. O teu maestro. Gelo, terrible o que di de vostede. Vaya por Dios. Falei con un señor, que é un señor, e eu digo aquí Sí, públicamente, sí. públicamente, que foi o anterior candidato da Alternativa dos Veciños, Sí, Antonio bueno, hombre. Patiño. Un señor que lle dá Un a señor que, vostedes que mil un voltas. señor que vos E de manipulachedes o verdade, vos e de verdade, Antoxo. e de verdade, Verdad, que contentos e de verdade, estabades con el. E de verdade, o que falou Sí. ese señor de vostedes Sí. é terrible. Verdad, E que sí. cheguen Bueno, vostedes hombre. aquí, aquí insultando, como era, cochinos, ¿no? Sí. Guapos e bicos, cando vostedes son os máis honestos do mundo. Pois Eso sí, sí, pois facemos sí. unha moción de censura. Ese é o que vos facemos fastidia a vos. unha moción de Sí. censura en Finisterre. Para en quitar a unha corrupta do goberno. Sí. Mire. É corrupto, alcaldesa, mira, é corrupto para vostedes é corrupto, alcaldesa da Alternativa dos Veciños de Fisterra. Era o corrupta. Moción de censura e dándolle ao goberno PP. Debe ser corrupto tamén Gelo, porque claro, vamos a quitarnos do partido Sí, de Gelo. bastante. É tamén corrupto o señor Antonio Patiño, un señor, Dios mío, Un señor como ti, un más señor o menos, Sí, de home, pies sí. a cabeza. Qué bien te venía ese señor, ¿verdad? Que manipulabas. No me manipulas a mí, non. Si yo manipulaba. Sí, No. sí. ¿Qué me decía Gelo? Me decía, Carlos, sabes o que pasou? Que claro, o pai dos que te salía en Arteixo quería ser el alcalde. Queres que che diga, queres que entre eu en temas personales e che diga o que facía o teu pai cando nos facíamos actos públicos, que non quero faltar a nadie que non está presente. Meu pai morreu. Queres que che A ver, diga, por eso rematade mismo non me esto, quero si non poñer ao nos teu dan nivel. tamén, sí. Non me quero poñer ao teu É nivel. unha pena, pero morreu. Non me quero poñer ao teu nivel. Queres que che diga o que facía teu Como pai? non se acabe Queres que esto- cho diga? A mí podemos Queres dicir que o cho queira. diga? Meu pai Pois falleceu. ten cuidado a que Meu pai nombras e non falleceu. nombres a meu pai, que Meu ti pai co meu pai non lle falleceu. chegas nin a suela dos Mo zapatos. pai, Nin a mire, suela dos mire, zapatos lle chegas mire. ti a meu pai. Meu pai... Traballando toda a meu vida pai- legalmente, non como a ti. Meu pai, receso, por Sí. desgracia, E que descanse en paz, que eu o respeto, Vale. Non como a ti. Non como a ti. Segundo, no. Continuamos. Vamos al segundo turno de intervención. Martín, te toca a ti el segundo turno de intervención porque no está. Vamos al segundo turno de intervención. No, queda la primera parte. Ahora va a venir la segunda seguramente. Pero esto lo sabíamos que iba a pasar. Lo teníamos clarísimo. Y de verdad, que el Concello de Arteixo, en su pleno municipal, tenga y siga reiteradamente... por Bueno, un tema acabamos de una xa o caseta- que? No. Xa está ben, non está vostede no seu turno de palabra. Tiene usted la E intervención. interrumpido. Tiene usted la intervención, Raúl. Bueno, con respecto a esta moción, é sincero, compren a Alegre e punto, non? O que queremos ahora falar é do anterior punto que, como decía Martín, non tuvemos oportunidade de intervir por ser unha moción institucional e agradecer a presencia da plataforma contra a planta de biogás e tamén agradecer o apoio de todos os partidos por apoiar a nosa moción presentada polo BNG
que felizmente se convertiu institucional porque eso lle dá moita máis forza a esta planta que agardemos que siga o proceso que todos queremos. E nada máis. Pido, por favor, que non se repitan este espectáculo tan lamentable. Sí, é unha cousa rápida. Cando eu me refiro a facer as cousas con criterio da legalidade, me refiro a este tipo de cuestións. Os papeles que veñan como teñen que vir, os turnos que teñen que ter como teñen que vir, o público non pode intervir. Estas cousas hai que manter unha serie de cuestións para que logo, pero que se fagan sempre. E así nos adaptamos a un sistema de debate lóxico. O teu tempo, o meu tempo, ti me contestas, eu digo, eu falo. A veces nos poñemos un pouco máis quentes, outro menos, pero é un debate no cual pois un saca lora, non saca lora, toma máis tal, pode facer unha broma ou cosas serias. O que sí quería deixar claro é que nós estamos a favor de que se leve a cabo todo o expediente no cual pois se investigue o que sucedeu e se leve a cabo e teña ao final pois unhas decisións que se é que ten que pagar este señor que paga o que tiña que pagar, se ten unha multa que teña a multa que tiña que ter, pero vou repetir, o prioritario era retirar a caseta de aí que era que molestaba os veciños. E volvo a repetir, eu teña aquí ahora adiante o rogo que presentáramos en abril do ano 2025. Falaba da caseta, falaba do peche desa parcela, pero falaba de máis cuestións dentro desa urbanización, non só na parte de diante, sino tamén co que ten que ver na parte de atrás co paseo fluvial, a ponte que hai, a barandilla, uns aparcamentos, como está regulado o tráfico nesa urbanización. Creo que sería moi interesante para os veciños, que isto sí que é o importante, como se solucionan estes temas e que non quedaran no olvido, porque traigo hoxe un rogo precisamente deso. Non pode ser que nós presentemos un rogo pedindo, por favor, que se retiren unhas pintadas que poñen puto PSOE e putos moros, e un ano despois casi non se borraran cando vostedes dixeron sí, vamos a ir con premura. Me refiro, por favor, non contesten só aquí, logo tomen acción. Se presentamos un rogo, unha pregunta, e lles pedimos algo, home, e dicen vostedes, ten vostede toda a razón, porque aquel día o alcalde dixo, sí, ten toda a razón, eso hai que retirarlo e tal. Pois, no camiño da fragua, eu saio a pasear todos os días por ali, e me teño que contar putos moros, puto PSOE, nunhas marquesinas, dende fai moito tempo que trouxen aquí o pleno. Cumplan o que dicen. E volvo a repetir, e tomen nota, porque os rogos ao final non deixan de ser cuestións máis grandes ou máis pequenas, pero que afectan a veciñanza. Se hai un bache ali, se un alumno funciona, se non se levou a auga non sei que sitio, e creo que non están fora de ningún rango como para poder atendelos. Por iso digo, a parte prioritaria está atendida, o resto que siga. Por iso digo que o carácter prioritario do Departamento de Urbanismo ou de disciplina urbanística eu creo que ten cuestións seguramente moito máis importantes que este tema, que se atendan todas, pero baixo, evidentemente, o orde de atención que ten que seguir o tal, non lle vamos a poñer os políticos, nin o pode poñer o goberno, nin tampouco o resto da corporación. Plenamente de acordo con Martín, porque realmente dixo o fundamental deste tema. O expediente estáse tramitando, vai se continuar tramitando, o que non ten sentido é apoiar unha moción que vai en contra da normativa, falando de plazos inexistentes, buscando unha prioridade que non está xustificada, o que si hai que tramitala, e non só habrá que cobrar a ocupación do dominio, senón que é posible que sea un feito sancionable. Aí non é unha cuestión puramente de informes técnicos e jurídicos e dunha investigación sobre uns feitos, e a resolución que se emita será basada en esos informes técnicos e jurídicos para poder resolver. Tanto a nivel sancionador como a nivel de tasa da ocupación que se fai indebida deses espacios. Pero para que a xente teña un pouquiño a magnitudo que son 14 metros, que a tasa 25 di que costa 1,77 euros mes cada metro cuadrado. Entón, estamos falando de 14 metros cuadrados, non é máis que multiplicar. Entón, estamos falando dunha cantidad que, hombre, isto non é dilapidar as arcas públicas. Realmente é un ingreso que non se pode perdonar, sin lugar a duda. Se resulta do expediente administrativo aberto ao respeto, que din que hai que cobrar eso e a totalidade, os meses que haxa que cobrar e como se hai que cobrar. Con recargo, sin recargo, como sea. Pero isto non é motivo de unha moción, porque non estamos falando nada de interés general, non estamos falando nada de que afecte a veciñanza de Arteixo, é sencillamente un expediente entre
os moitos expedientes que hai en Arteixo de disciplina urbanística. E así se ten que tratar, por iso nos vamos a votar en contra, porque non ten sentido elevar a este grado de importancia un feito contra todo o resto do urbanismo e da disciplina urbanística que se está practicando aquí. Nos pedimos con esta moción que a creemos moi acorde a este tema que se cumpran os prazos e que sí que é verdade que neste concello prioridade non é roubar. Eso sí que xa nos quedou claro que non é unha prioridade para este concello. Nos dan igual os metros da caseta. O que se trata é do que se fai neste concello e do que se permite. E a verdade é que hai que ter a cara moi dura como tedes vós para mentir, roubar descaradamente e seguir sentados onde estades. Gracias. O volvo a decir, vostede entrou en política no 2019. A caseta estaba no 2019. E vostede presenta un escrito o 24 de abril do 2026 solicitando a retirada da caseta. E se retira o 25. Dios, que ladrón somos. Dios mío, é que é terrible. É que debemos ser os máis malos que máis mal. Pero, Noelia, por favor, de verdad, por favor, de verdad, yo ya sé que, oye, esto no gusta, pero lo vuelvo a decir no sabemos qué casualidad hubo o qué pasó, pero ahora en el 2026, la caseta, y lo vuelvo a decir, y sí que comparto en este caso, y le doy toda la razón a Martín, lo importante de la travesía es hacer lo que es el proyecto de la renovación integral y humanización de la travesía, que es la fase 3 nuestra. Los vecinos de la travesía no están preocupados porque, en este caso, ya está retirada una caseta. Lo que están preocupados y están viendo cómo va evolucionando la obra de la fase 1 de la travesía, en donde está el cruce que faltaba, y lo que quieren, desean, lo que les preocupa es que se haga esa fase 3. Eso es lo más importante, no la ocupación de 14 metros de una caseta que ya está retirada. No es, eso le preocupará a usted, pero no a los vecinos. Y luego, lo vuelvo a decir, no es ninguna moción. La moción que usted presenta no cumple la ley. Es increíble, de verdad, que ponga usted que en un plazo de 15 días naturales, ese plazo de días 15 naturales no existe en la normativa ni en la legislación. Es que no existe. Y sobre todo, para que quede claro, lo que ha hecho el Concello, ha abierto un expediente de disciplina urbanística, se está tramitando el informe jurídico y técnico, que viene así estipulado en reglamento de la Ley de Suelo de Galicia. En el momento que se le tramite, se le va a dar traslado en este caso, al interesado para que también presente sus alegaciones. Se va a tramitar el expediente sancionador. Desde rentas, bla, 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 de verdad, Sí. A ver, sigo diciéndolo. Se van a solicitar todo. Es que el procedimiento no lo marcan ustedes, el procedimiento lo marca la normativa. A ustedes no les importa la normativa. Nosotros nos importa la normativa y que sean los técnicos municipales quienes tienen que, en este caso, ejecutar. Se va a instar, en este caso, de un oficio de rentas para, solicitando la información al Departamento de Urbanismo para incoar, cobrar lo que sea necesario. Y luego, es increíble que alguien que quiere ostentar un cargo público diga que relativo ao carácter prioritario dos expedientes solicitados, compre sinalar, no hay carácter prioritario en los expedientes de disciplina urbanística, no hay. Se tienen que tramitar, en este caso, mediante orden, registro y incoacción. Puede haber alguna causa de excepcionalidad, que la pueda haber, una causa de gravedad, de urgencia, de derribo, de demolición, pero, Dios mío, es instar que en 15 días naturales hacer esto, es que no tiene sentido. Y sí que quisiera también aprovechar, como hizo en este caso mi compañero Raúl y el compañero Martín, y están ustedes aquí presentes, trasladarle el apoyo de la Corporación Municipal del Concello de Arteixo, sobre todo para que no se lleve a cabo el proyecto de la planta de biogás. Nosotros creemos que hay
no solo el apoyo unánime de la corporación, sino que estuvimos el otro día reunidos con el alcalde de Laracha, que rechaza de pleno que se ejecute esa actuación, el alcalde de Carballo, el alcalde de Cerceda y Culleredo. Sabemos también que el alcalde de Carballo está en contra de esta planta de biogás. ¿Qué queremos decir y transmitir de aquí? Esto no es un tema de réditos políticos. Todos los miembros de la corporación de Arteixo, todos de distintos colores, todos los miembros de la corporación de Laracha, de Cerceda, de Culleredo, de Carballo, están en contra de esta planta. Nosotros, a título ya más específico del Concello de Arteixo, el día 21 de mayo, es, en este caso, Carlos Calvelo, como alcalde del Concello de Arteixo, presentó las alegaciones en contra de la planta de biogás. Sobre todo, con puntos muy concretos, compartidos, y en este caso debatidos y trabajados también con los técnicos de Laracha, también en este caso con los Cerceda, Culleredo, y donde nosotros tenemos claro que falta la documentación sometida a información pública. Lo voy a resumir para no leerla entera, ¿vale? Hai un erro na cualificación e tratamento dos residuos, eso está claro. Hai unha falta de planificación urbanística. Hai un cumprimento da normativa urbanística para a implantación de que é esta planta de biogás. Hai tamén unha incidencia moi grave na paisaxe. Hai tamén a inadecuación do vertido de produtos resultantes do proceso, a emisión non controlada de lores incompatibles coa población, hai unha afección ao tráfico, sobre todo unha afección porque vai haber máis tráfico pesado, hai unha incompatibilidade por distancias con outras explotacións, hai tamén risco de incendios incompatibles, hai tamén unha incompatibilidade coa protección do patrimonio cultural e hai tamén unha incompatibilidade coa infraestructura eléctrica. Creo que estas as alegacións, as que presentan vostedes, a que presenta tamén o Concello de Laracha, teñen base suficiente para que este proxecto non se poida facer. Teñen base suficiente para que este proxecto non se poida facer. Vostedes, os están no Concello de Arteixo. A implantación da planta de biogás está no Concello de Laracha. Nós sí que compartimos a opinión que ten o alcalde de Laracha rechazando esta planta. Pero máis importante, isto non é un xogo de rendimento político. Todos os partidos están en contra de que se faga esta planta de biogás. Non pode ser que un se queran poñer o mérito ou non o mérito porque todo o mundo rechaza a implantación desa planta de biogás. Procedemos, perdonade, volvemos, nos ahora vamos a votar o que a moción, este barullo que tivemos aquí, vamos a votar eso, vale? Isto é habitual. Procedemos a votación, votos a favor, en contra, perdón, abstencións, en contra. Vale. Que vos parece se facemos un receso? Sí? ¿Continuamos el pleno? Es igual. Punto oitavo. Moción do Grupo Municipal Socialista proponindo un novo sistema de becas educativas no Concello de Arteixo. Sí, vou ler a exposición. Dende o Grupo Socialista levamos anos reclamando un cambio no sistema de becas educativas do noso Concello cun goberno incapaz de mellorar a axilidade na xestión de ditas axudas e de introducir novas liñas como as propostas polo noso partido na campaña electoral do ano 23 para a aprendizaxe de idiomas no exterior. O Concello de Arteixo dispón de 3 liñas, unha de comedores, outra de adquisición de libros e material didáctico e outra de transporte.
Atopámonos preto de finalización do curso 25-26 e o Concello acaba aínda de publicar o 21 de abril de 2026 a listaxe definitiva das concesións de becas do curso do ano pasado, do 24-25. E publicaron a convocatoria para o curso a piques de finalizar en febreiro deste ano e con data límite de solicitude 3 de marzo de 2026. Ano tras ano sucede o mesmo. No primeiro trimestre de ano, concellos como Vigo ou A Coruña publican as bases e a convocatoria do curso que vai comenzar no mes de setembro, pero en Arteixo se publican as bases e a convocatoria do curso a piques de rematar e, polo tanto, deixan as familias en capacidade para decidir se poden ou non apuntar os seus fillos aos comedores escolares ao non saber se van a recibir as axudas e non ter en moitos casos capacidade económica para adiantar os cartos. As preguntas da cidadanía son por que os concellos da Coruña e Vigo publican as liñas de axuda un ano antes de que se publiquen en Arteixo? Se os concellos da Coruña e Vigo poden ter resoltas as concesións das axudas para o principio de curso, por que en Concello de Arteixo o fai cando este está a punto de rematar? Evidentemente, hai unha falla absoluta de capacidade de xestión na parte política do goberno do Partido Popular que están a pagar as familias dos alumnos dos centros educativos de Arteixo, que podíamos observar esta mesma semana nunha comunicación dunha AMPA dun centro público do noso Concello que decía literalmente: nota informativa da AMPA, estimadas familias, la empresa a que sexa nos comunica que el Concello ha retrasado la aprobación definitiva de las becas comedoras hasta principios de junio. Al ser el AMPA el responsable del servicio, os informamos de cómo afecta esto. Devoluciones congeladas, no se pueden abonar los importes a las familias hasta que el Concello publique la lista oficial, cierre de curso, el retraso bloquea la contabilidad de este año y complica la planificación del próximo curso. Aclaramos que esta situación es ajena al AMPA y a la empresa que gestiona el comedor, se lleva reclamando información desde enero sin éxito. Lamentamos profundamente el prejuicio económico que este retraso de la administración os pueda causar e os mantendremos informados. Esta é a comunicación. Dentro do Grupo Municipal creemos que xa é o momento de que o Grupo de Goberno poña atención ás deficiencias do sistema e se adapte para que as familias non sufran a incapacidade dos seus gobernantes. Ademais, deberán de estudar a posibilidade de ampliar as liñas de axuda para fomentar tamén o estudio de idiomas no estranxeiro, tal como fan outros concellos cunha nova liña de axudas en concorrencia competitiva para estancias no estranxeiro de estudiantes de idiomas de lingua estranxeira que no Concello de Vigo, por exemplo, para estudiantes da Escola Oficial de Idiomas e no de Coruña para estudiantes de primeiro e segundo bachillerato. Por lo tanto, pedimos cambiar o sistema de axudas escolares do Concello de Arteixo para que estas sexan publicadas a principios de ano do que comeza o curso e concederas definitivamente ao inicio do curso escolar e estudiar a implantación desta nova liña de axudas para estancias no estranxeiro de estudiantes de idiomas de lingua estranxeira. Nada máis. Bueno, nós estamos totalmente a favor desta moción, é algo que xa se trouxo aquí por parte de todos os grupos e que manifestaba as mesmas inquedanzas e tamén a problemática que están a supoñer estas becas educativas no noso Concello. Dende o noso grupo sempre propuxemos outro xeito de xestionar ditas liñas de axuda, pero a día de hoxe aínda non entendemos por que o equipo de goberno se empeña en leválas a cabo deste xeito que o fai. Dende o noso grupo entendemos, e así o manifestamos en múltiples ocasións, que tantas becas comedor, becas para adquisición de libros ou material didáctico e as becas transporte se utilizan para financiar total ou parcialmente o costo do servicio ou material para o cal che é concedida. A ditas becas optan as persoas que cumpren uns requisitos exixidos, entendendo perfectamente que se unha persoa ten dereito a ela é porque a necesita. En este caso, se a necesita e lla conceden, o normal sería que a perciba no prazo adecuado para non ter que buscar alternativas económicas para facer fronte a uns pagos os cales non lle é posible. Repito, as axudas, como o seu nome indican, son para aquelas persoas que as precisan e, polo tanto, deben recibilas cando realmente as precisan, non a toro pasado e causando moitos problemas tanto ás familias como aos nenos e nenas que son beneficiarias destas becas. De nada serve recibir, por exemplo, unha beca comedor no mes de febreiro se xa rematou o curso e xa tiveron que as familias buscarse a vida para facer fronte a uns pagos os cales era evidente que non podían asumir. Nós non poñemos en dúbida que neste Concello se dean esas becas. O que cuestionamos é a súa mala xestión e os prexuicios que lle causan a numerosas familias ano tras ano. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable, esperando que o equipo de goberno replantee dunha vez por todas cambiar o sistema de axudas escolares.
Por suposto, tamén apostamos por novas liñas de axudas relacionadas ca mellora educativa dos nosos nenos e nenas, mozos e mozas, que sexan relacionadas co idioma ou calquera outra que mellore a súa formación académica. Nada máis, gracias. Sí. Ben, pois, no mesmo sentido, imos votar afirmativamente. Eu non sei se, evidentemente, isto responde, porque é recurrente. Cada ano, cada vez que saen as resolucións sobre o tema das becas ou das subvencións, é recurrente que isto denota que ou hai unha falta de interés por parte do goberno en solucionar todos os problemas que hai, ou é negligencia pura e dura sobre este tema, non? Agora mesmo, a moción que trae o Grupo Municipal do PSOE é sobre as becas educativas e pide un novo sistema. Cando hai unha negligencia, unha falta de interés, pois non sei se é que é necesario un cambio de sistema ou simplemente que o goberno local se poña as pilas e axilice todos estes trámites no seu debido tempo, non? Un cambio de rumbo no pagamento de becas e subvencións é o que se precisaría. Por tanto, entendemos que toda esta falta de interés do goberno local en que a xente teña os cartos no seu debido tempo, bueno, xa hai un par de meses que nos tamén coa moción das subvencións de concurrencia competitiva pedíamos que se axilizaran prazos de resolución e pagamento. Neste caso das becas, tamén. E é necesario un cambio de rumbo neste momento, porque, como dixen ao principio, é recurrente, porque antes salí o ano, levan 15 anos vostedes gobernando e este sigue tendo o mesmo problema, o tema de becas e subvencións, siguen tendo os mesmos problemas. Por tanto, póñanse as pilas e axilicen todos os trámites. O goberno local está para axudar e facilitar, para iso é o goberno local municipal, para facilitar e axudar a xentes do seu concello e non para poñer a trancos e pagar tarde, mal e arrastro. Sí, bueno, boas de novo. En este caso, falta de interese non, porque estamos destinando máis de 3,5 millóns de euros no Departamento de Educación para os nosos nenos e nenas e as familias. Por lo tanto, falta de interés ningún. En canto a esta moción, que é fácil traer aquí o cambio de sistema, eu aquí lles diría, estou totalmente de acordo, en que hai que axilizar a resolución da convocatoria, pero non o cambio de modalidade. Entendo que non é o que traen vostedes aquí. E se non terían que traer, que cambio lles gustaría aplicar ou que viran que fora máis áxil. Dende logo que temos que ser máis áxiles na resolución das axudas, admitimos que ten que ser así e temos o compromiso de que sexa así. En canto á moción que trae o Partido Socialista de que fala de que o 21 de abril deste mesmo ano se publicaron as listaxes da concesión, efectivamente é así, está publicado na páxina web, pero isto non quere dicir que as familias non cobraran a subvención, porque as familias a recibiron en xaneiro do ano 2025. É dicir, en xaneiro do ano 2025 as familias xa tiñan descontadas as axudas. É un trámite que está recollido nas bases, hai que facer publicacións, demoraríase o que é a publicación en sí, pero, como digo, as familias as levan disfrutando dende xaneiro do 2025. Entón, para non confundir. E logo tamén recordar que este cambio de modalidade prodúxose no ano 2020, que en este caso, en vez de aboarlle directamente ás familias a subvención, o que facemos é aboarlle ás empresas xestoras das axudas de comedor para que as familias non se vexan afectadas. Por tanto, as familias máis vulnerables das que poidamos ter son beneficiadas desde o primeiro momento e non teñen que asumir e pagar o custo.
Hai informes que acreditan que esas familias teñen a bonificación 100% e xa non se lle cobra. De feito, é un traballo tan minucioso que casi é personalizado. Eso por outra parte. Por tanto, aínda así vamos a axilizar, recordarlles que no ano pasado concedemos 248 axudas, houve 248 persoas beneficiarias, é dicir que o 100% das axudas foron 120 persoas que tuveron o 100% da axuda, 19 foron o 80%, 18 o 60%, o 77 o 50% e 14 o 30%. Pero aparte de todo isto, dicirse que temos unhas subvencións que están destinadas ás AMPAs, que son as xestoras do comedor, excepto nun centro educativo que é xestionado pola Xunta. Cada AMPA, a AMPA do Ponte dos Brozos, recibe 10.200 euros para a xestión do comedor. A AMPA Novo Artreixo, outros 10.200. A AMPA Gaivota, de Meicendo, 8.250. A AMPA de Barrio Novo e a AMPA de Loureiro, 3.500 euros. Un total de 35.000 euros. Temos a disposición anual de 263.650 euros destinados para este tipo de axuda. E o Goberno que levamos dende o ano 2011 temos unha inversión de máis de 3,5 millóns de euros desto. Por tanto, falta de interese non a hai. En canto ás axudas que poñen vostedes... Bueno, sigo no seguinte turno, disculpade. Sí, eu creo que lendo a moción queda claro o que me refiro co cambio de sistema e creo que a proposición é clara. Volvo a repetir, se o 6 de abril do ano 2026 Vigo publica a liña de subvencións do curso 26-27, por que nos temos que publicar as do ano anterior? Se en Vigo, polo menos o que leo aquí, o 16 de setembro de 2025, é dicir, o principio de curso, xa se publican a concesión de 4.579 becas de comedor para ese ano, porque aquí temos que ir un ano máis tarde. Ese é o cambio de sistema. O cambio de sistema é avanzar e publicar a liña de axudas no ano que se vai a convocar, ao principio non no ano anterior, senón, evidentemente, quen pode facer os cálculos para poder decidir se unha persoa manda ou non o seu fillo ao comedor. Porque, volvo a repetir, eu vivino. Unha persoa que chega de fora un ano determinado ten 4 fillos e ven a traballar un ano aquí a Arteixo. Me dice, non sei se pedir a liña tal, porque senón non me vai chegar 4 fillos, son moitos cartos para pagar todo, non sei que, non sei canto. Unha persoa, evidentemente, con un salario non excesivamente alto, pero tampouco pobre, non era unha persoa que estuvera con un risga ni nada parecido. E de repente leva 3 meses e como non sabe se lle van a dar, se non sabe se lle van tal e cual, decide sacar os seus fillos que vou asegurar na casa, que na casa máis ou menos un pode facer unha comida axeitada con menos cartos. Eso que nós queremos intentar cambiar dende fai, xa non sei cantos anos vai que solicitamos isto, pero seguro que xa fai máis de 8 anos que nós levamos pedindo este troco, que vostedes decían que era imposible, que vostedes logo decían que era só porque tiña que ser por unha axuda social, e non é así, porque vou repetir, está aquí o mecanismo de Vigo, chamen ali aos técnicos, que estas cosas supoño que lles poderán informar, está establecido, incluso tamén os criterios dos cartos que teñen que ganar. Por exemplo, en Vigo, unha familia de 4 persoas de unidade familiar ten que ter como máximo 22.500 euros de tal. Bueno, non é unha persoa pobre, evidentemente, pero tampouco é unha persoa que chegue con moitos cartos ao final de mes. Por lo tanto, necesita esa axuda para que os seus fillos podan comer unha comida, pois eu creo que axeitada e que este, ademais, baixo unha serie de requisitos alimentarios correctos. Esa é a liña de axudas. Para nós, isto sí que é unha prioridade. Por iso o traemos tanto a este Concello hasta que vostedes teñan a decisión de cambiálo. E o vamos a seguir traendo, non dubiden. E se gobernamos intentaremos aplicarlo, evidentemente, como fan outros concellos, porque se Vigo pode e Coruña pode, por que nós non vamos a poder? E se non podemos, é a explicación que teñen que dar vostedes. Que pasa no Departamento de Educación para que isto non poda ser así? Estamos colapsados? Temos persoal suficiente? Está ben dirixida esa concellería? É unha cuestión que temos que tamén... Por iso me refería antes ao tema das prioridades. Nós sabemos que o Concello ten un número de traballadores determinado. Pois, para nós, este é un tema prioritario. Prioritario. Por qué? Porque indica que moitas familias poden mandar os seus fillos a comer unha comida axeitada durante todo o curso. Tema prioritario.
unha fochanca diante da casa, pois pode ser máis prioritario, menos, pero o coche podes apartarte e seguir caminando. Isto non. E, por tanto, para nós é un tema que levamos pedindo, xa digo, non sei se será a 7ª vez que traemos unha moción e a 10ª que traemos unha iniciativa. E o seguiremos traendo. Por qué? Porque sabemos que se pode cambiar, porque hai outros concellos no noso ámbito que o fan de outro xeito e que conceden as subvencións cando empezan o curso. Non as conceden cando termina o curso, co que está pasando aquí. Se acaban de aprobar, se van a curso pasado. Eso creo que é entendible e, aparte, non o estamos inventando nós, pero se é un comunicado dun AMPA, que pasa que, claro, nós, evidentemente, dentro dos nosos, hai xente que ten usuarios nesa AMPA, a AMPA que dice eso, devoluciones congeladas, cierre de curso, bloqueamos la contabilidade e la planificación, eso o pon a AMPA, non é o Partido Socialista, unha AMPA. Entonces, nós, evidentemente, que estamos moi de acordo de todas as liñas de axuda a xente para poder ter acceso aos comedores, aos libros, ao material escolar. E, por certo, por eso introducimos, porque nós levamos en campaña electoral, unha posible nova liña que sexa para axudar a aqueles que fan o esforzo de ir a aprender idiomas no estranxeiro, tamén nos parecería oportuno, porque o fan moitos concellos e creo que basándonos tanto sexa para estudiantes de bacharelato como sexa para estudiantes da Escola Oficial de Idiomas, que aquí temos un departamento, pois tamén sería importante. Por qué? Porque eu creo que iso é ahondar no beneficio daqueles que fan un esforzo por ter unha educación tamén excelente. Creo que dentro do Concello se pode facer un esforzo tamén dentro da nosa medida para poder implantar sistemas como este. Nada máis. Bueno, simplemente dicir que referente a este tema creo que está claro que hai un problema evidente, é o mesmo cada ano. Queda moi bonito dicir que hai becas, que as hai, pero despois chegan tarde, mal e arrastro. O cambio de sistema que pide a portavoz do Partido Popular, evidentemente, é cambiar os prazos para que cheguen as becas pois cando teñen que chegar, para non ter que esperar por algo que para moitas familias pois é algo básico e necesario. Non fai falta estar en exclusión social para ter unha beca, a cal se opta por dereito que tes a ela, según as condicións que cumpla cada familia. Pouco máis que añadir. Esperemos que sea un problema que hai que se resolva o antes posible, porque prexudica a moitas familias e, como dixen, a nenos e a nenas, e mozos e mozas. Nós nos alegraríamos de que isto se solventara o antes posible. Nada máis. Gracias. Sí. A ver, comenta a concelleira do Partido Popular que non é falta de interés. Pois, cando isto leva sucedendo anos e anos, porque é recurrente, e todos trouxemos aquí en algún momento o tema das becas comedor, a verdade é que cando sigue habendo o mesmo problema é que non hai unha falta de interés en solucionar o problema. Porque, como dixo o portavoz do PSOE, a verdade é que onde está o problema? Pois hai que atallar onde están as causas para que non se den as circunstancias de que se entreguen os pagamentos no seu debido momento. Por tanto, se non se vai ás causas, non se pode solucionar o problema. E entón, pois, aí hai falta de interés. Porque se non se vai, é que non hai interés ningún en ir. Entón, non hai interés ningún en que isto se solucione. Bueno, pois, hasta que lle afecte a alguén, e nada máis. Entón, eu imos votar a favor desta moción porque entendemos que hai que darlle un cambio de rumbo a este sistema de pagamentos. Ben, falta de interese, Xurxo, o di vostede. Eu digo que temos a disposición máis de 3,5 millóns de euros a disposición dos nosos alumnos e veciños, e a problemática, en este caso, soamente é a comida dos nosos nenos e nenas de Arteixo, creo que estamos equivocados.
porque as familias temos unha responsabilidade tamén de cara aos menores e non son só as becas de comedor, da parte da cantidade de 263.000 euros que destinamos, senón son os máis de 180.000 euros que destinamos de axudas de emerxencia social que van destinadas tamén para familias, para a súa comida ou para a súa vivenda ou para a súa alimentación ou para a súa vestimenta ou para o que sexa preciso. Entonces o que non vou a permitir aquí é que queiran politizar este tipo de axudas. Igualmente que as AMPAs. As AMPAs teñen que facer o seu traballo e quen financia o comedor é o Concello de Arteixo, non son as AMPAs. O Concello de Arteixo é o que financia o comedor dos nosos nenos e nenas, tanto as familias como algún monitorado e a xestión que leva a cabo a AMPA. E por iso non vou a entrar en iso, porque cada un temos que facer o noso traballo. E eu asumo como responsable do Departamento de Educación, e estou totalmente de acordo, e por iso esta moción vai ir a favor de que temos que agilizar os trámites. Pero non só é a comida dos nosos nenos e non a queiran politizar. Vostedes, quero lle recordar aquí, as actividades extraescolares, todo, as 264.000 euros que destinamos a actividades extraescolares. Os Concilia que pusemos en marcha para os nosos nenos e nenas que son totalmente gratuitos. Por iso que non hai ningunha falta de interese. A conciliación dos nosos nenos e nenas. Actividades totalmente gratuitas que poden estar toda a tarde no balneario no Meicén de Concilia. Todas as actividades Pero, bueno, dende logo, asumo a parte que me toca de agilizar trámites. E, en este caso, anuncio aquí para tranquilizar as familias que o que son as axudas de material escolar xa están publicadas con todos os requerimentos. Si non é hoxe, en estes días que estaban para hoxe publicarse, as de comedor, os requerimentos, entón, en estes días van a saler concedidas as deste curso escolar que todavía está vicente e estamos en plazo de resolución. E tamén as de mobilidade. E queda públicamente aquí co compromiso que en canto salan publicadas as deste ano, o curso 26-27 vai a salir tamén agora en xuño. Vamos a anunciar todas as subvencións escolares agora no mes de xuño. As axudas de beca comedor para que as familias a poidan solicitar xa e teñan en setembro a resolución. Tamén as de material van a salir publicadas, aínda que as de material non as poden solicitar hasta o mes de setembro, porque é cando fan a compra e é cando poden justificar a subvención. E tamén as de mobilidade que teñen que ser a partir de setembro e outubro, porque é cando o alumnado sabe a onde vai a ir, a que universidade vai a ir, a que centro formativo vai a ir, e desa maneira poida justificar e solicitar a subvención. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable. En este caso, eu, Martín, diría que non sería o cambio de modalidade por si confunde, sino agilizar os prazos de concesión das axudas, se vos parece ben. Un cambio de sistema, me refiro. Se vostedes publican no ano, volvo a repetir, acabo de dicirlo vostedes van a pagar as do curso pasado. Ahora mismo van a ir a pagar... A deste curso que está vicente que o non cambio de rematou. sistema que decimos é, se hai outros concellos que poden sacar as líneas de axudas, vou a repetir, no mes de abril, para o ano, para o curso que vai empezar en setembro, aquí tamén podemos, incluso material escolar. Vigo saca xa. Ten que haber un sistema. Señora Ramos, e logo existe unha cuestión que é fácil, porque non é unha cuestión de colores políticos. Eu estou seguro que se vostede chama ao departamento oportuno do Concello de Vigo para dicir, oye, como facedes isto para que tal e cual, Vigo dá 70 euros e o Concello de Arteixo dá 90. Si ese é un exemplo... Estou falando eu. Tamén hai outras liñas de axudas que aquí non temos. Pero me refiro que hai sistemas, e nós levamos pedindo moitos anos que se faga un sistema así, que se publiquen con tempo para que a persoa oportuna sepa no mes de setembro, outubro, e tal, que se vai recibir a beca ou non. É fácil. E vostedes hasta ahora non o fixeron. Dice vostede que o van a cambiar, que o van a facer. Perfecto, pero levan dicindo 10 anos, Isto que me dice ahora mismo aquí, levan 10 anos dicindo, sí, o ano que ven, o que non é. Fágano. E logo, evidentemente, que non contestou nada, estudien a posibilidade de implementar esa nova liña de axudas para aqueles rapaces que van a estudiar idiomas no estranxeiro, que tamén é un tema interesante e que ademais se podría ir pouco a pouco indagando no tema e poder tamén axudar a esa excelencia que poden ter tamén os alumnos de Arteixo, porque, vou repetir, hai concellos no noso ámbito que tamén o teñen e tamén é moi interesante. De todas formas, simplemente agradecer o voto a favor e esperar que non só se vote a favor, sino que se cumpla na práctica.
praxis, porque, volvo a repetir o de sempre, mocións aprobadas, moitas, logos contestados dicindo que sí, moitos, realidades menos. Inés, te cedo mi turno de intervención, ¿quieres? Vale, gracias, sí. No, simplemente por aclarar que no es un tema de partidos ni de colores y simplemente ponen de ejemplo a el Concello da Coruña gobernado por el Partido Socialista y el Concello de Vigo gobernado por el Partido Socialista, cuando el Concello de Arteixo gobernado por el Partido Popular, los límites de ingresos son de 7.200 euros anuales de la renta per cápita para esta subvención que usted menciona y el Concello de Vigo son 5.630,40 euros. Cuando da una subvención de 70 euros y el Concello de Arteixo da 90 y además limita el mes de diciembre y de abril, no sé por qué motivos, a 40 euros en vez de 90. Por tanto, non me interrumpa usted, que tampouco yo le he interrumpido. Por lo tanto, o compromiso... Espera. Sigue en tu turno de intervención. Bien. Por lo tanto, desde aquí, transmitir a las familias... eso si no, no me permite. Entonces, no vamos a confundir a las familias, no vamos a poner al Concello de Vigo idílico cuando está teniendo subvenciones menores que el Concello de Arteixo y, por lo tanto, desde aquí, darle tranquilizar a las familias del Concello de Arteixo que se van a sacar en este mes de junio las subvenciones, tanto las de comedor como las de movilidad, como las de transporte, o sea, las de comedor, estudio, perdón, las de comedor, las de material y libros y las de movilidad en el mes de junio, ¿vale? Y desde aquí seguiremos trabajando para mejorar el bienestar de las familias de Arteixo. Gracias. Queda 1 minuto y medio de intervención. Sobre todo destacar que el Concello de Arteixo, desde que está gobernando el Partido Popular, 3,5 millones en becas a los estudiantes y los alumnos del Concello de Arteixo. Becas. No hay ningún concello de nuestro tamaño, nuestra proximidad, que ayude tanto a las familias y tanto a, en este caso, los alumnos del Concello de Arteixo. Las becas de Vigo y las becas de Coruña a las que usted se está refiriendo son cuantías menores a lo que en este caso está aprobando el Concello de Arteixo. Y recordarles y reiterarles, cuando gobernaban ustedes no había absolutamente ningún tipo de beca, ni ningún tipo de ayuda. Cuando gobernaban ustedes, yo creo que la cuestión de la excelencia, de estudiar idiomas, que nosotros estamos de acuerdo y que, bueno, por eso también se va a votar a favor de la moción, también se podía proponer un sistema de ayudas para que los alumnos estudiaran en el extranjero. No, pues cuando gobernaban ustedes, eso no era su preocupación. En este caso, como el Concello de Arteixo ayuda a las familias con 3,5 millones en becas, pues bueno, pues la crítica, que también, en este caso, efectivamente, hay que agilizar lo que son los plazos, porque en este caso sí que también es importante y necesario para las familias, pero la crítica principalmente va por atacar, en este caso, a la gran esfuerzo económico que está haciendo este Concello para ayudar con becas a sus alumnos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto 9 da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista rexeitando a implantación do denominado criterio de prioridade nacional. Ben, paso a ler a exposición de motivos. Nas últimas semanas adquiriu unha notable presenza no debate público o concepto de prioridade nacional, especialmente a raíz dos acordos de goberno suscritos entre o Partido Popular e Vox en distintas comunidades autónomas como Extremadura e Aragón. Este termo, que Vox anunciou que debería ser incluído en todos os pactos de goberno que firme co Partido Popular, situouse no centro da discusión política polo seu potencial conflito con principios de igualdade, cohesión social e co propio marco constitucional e autonómico. A denominada prioridade nacional, xurdida no seo das organizacións da ultradereita francesa durante a segunda metade do século XX, presentouse habitualmente como un criterio de preferencia no acceso a determinados servicios, prestacións ou dereitos en favor de persoas con nacionalidade española,
fronte ás estranxeiras. Neste sentido, distintos responsables políticos de Vox aclararon que a través deste acordo os gobernos regionais teñen a obriga de establecer unha cláusula transversal que condicione o acceso da poboación inmigrante a calquer tipo de axudas sociales e de servicios públicos ou prestacións asistenciais, formulando en todo momento a necesidade de priorizar os nacionais en contextos de recursos limitados. Porén, esta non é a única interpretación que se realizou sobre este principio e mentras Jorge Azcón ou María Guardiola non chegaron a aclarar de forma explícita como vai influir este principio no deseño de leis e políticas públicas, outros dirixentes como Alberto Núñez Feijóo ou Miquel Tellado trataron de mitigar o seu alcance circunscribindo os criterios do arraigamento, contribución ou tempo de residencia. En todo caso, un dos posicionamentos máis favorables do Partido Popular con respecto a este principio foi expresado por Alfonso Rueda, que tras un Consello de Xunta aclarou que lle parecía unha medida de absoluto sentido común e que consideraba que aquelas persoas que levaban tempo cotizando tiñan dereito preferente no acceso aos servicios públicos e ás prestacións sociales. Convén lembrar que o ordenamento xurídico español, en consonancia cos principios constitucionais e cos compromisos internacionais asumidos por España, establece un marco claro en materia de dereitos das persoas estranxeiras. A Constitución española consagra o principio de igualdade e proíbe calquer discriminación por razón de nacemento, raza, sexo, religión, opinión ou calquer outra condición ou circunstancia persoal ou social. Asimismo, a normativa vixente en materia de estranxería recoñece ás persoas inmigrantes unha serie de dereitos fundamentais, especialmente en ámbitos como a educación, a sanidade ou os servicios sociais básicos, cuxa garantía non pode quedar supeditada a criterios de nacionalidade. En canto ao marco competencial, a Constitución atribúe ao Estado a competencia exclusiva en materia de nacionalidade, estranxería e dereito de asilo, o que inclúe a regulación das condicións de entrada, permanencia e dereitos das persoas estranxeiras en España. Pola súa banda, as entidades locais, nos termos previstos na legislación de réxime local, exercen competencias en ámbitos como servicios sociais e promoción integral social, así como a xestión de servicios de proximidade dirixidos á cidadanía. Vou a ler os acordos porque acabasmo o tempo. Pedimos acordos a esta corporación, rexeitar a implantación do denominado criterio de prioridade nacional en Galicia, así como calquer medida que supoña discriminación directa ou indirecta por razón de nacemento, orixe, raza, nacionalidade ou calquer outra condición ou circunstancia personal ou social no servicio de aos servicios públicos e ás prestacións sociais, condenar calquer política pública, principio ideolóxico ou acordo de goberno que criminalice ou estigmatice as persoas inmigrantes, garantir no exercicio das súas competencias que o acceso aos servicios públicos e prestacións sociais no Concello de Arteixo se rexa polos principios de igualdade e non discriminación e universalidade, evitando a introdución de criterios baseados na nacionalidade que poidan vulnerar dereitos fundamentais, e reforzar a condición de Administración Xeral do Estado coa Xunta de Galicia e cos axentes sociais para asegurar o cumprimento da normativa vixente en materia de estranxería e o respeto ao marco competencial, evitando a adopción de medidas que poidan xerar desigualdade territorial. Bueno, nós queremos deixar algo absolutamente claro desde o primeiro momento. Estamos totalmente en contra de calquera discriminación por razón de nacionalidade, orixe, raza ou religión. Arteixo é un municipio multicultural formado por persoas de múltiples nacionalidades que conviven, traballan e forman parte do día a día do noso pobo. E faltaría máis que non se defenderan os dereitos humanos, a igualdade e a dignidade de todas as persoas, aquí e en calquera parte do país e do mundo, porque os dereitos humanos non poden depender do lugar onde unha persoa nace, da súa cultura, da súa lingua ou da súa situación económica. Teñen que respetarse sempre en todas partes. De feito, nós non precisamos que ninguén nos dea lección sobre dereitos humanos, igualdade, convivencia ou paz. Son principios que defendemos dende sempre e que forman parte incluso dos propios estatutos do noso partido Alternativa en Xebre. Por iso, nós imos votar a favor desta moción. Pero dito isto, tamén queremos dicir que non estamos de acordo con que os plenos municipais se convertan continuamente nun escenario de debates estatais, ideolóxicos e partidistas, que nada teñen que ver cos problemas reais dos veciños e veciñas. E isto non vai só por esta moción concreta.
vai polo Partido Socialista, polo Partido Popular e por prácticamente todos eses grandes partidos que teñen representación estatal ou autonómica e que pleno tras pleno traen aos concellos mocións xenéricas enviadas desde Madrid, desde Santiago ou desde as direccións dos seus partidos para repetilas exactamente igual en todos os concellos onde teñen representación. Ao final chegan aquí, len a moción, votan e listo, e así continuamente. Mentras tanto, os veciños e veciñas de Arteixo continúan tendo problemas reais. Beirarrúas desfeitas, estradas en mal estado, problemas de accesibilidade, abandono de espacios públicos, falta de mantemento, inseguridade viaria e moitas outras cuestións que afectan directamente ao día a día da cidadanía. E no caso concreto de Arteixo, os veciños e veciñas continúan tendo un goberno municipal que demasiadas veces parece máis preocupado por defender os intereses duns poucos que os intereses xerais do conxunto da veciñanza. Porque aquí hai empresarios e determinados poderes que todos sabemos perfectamente que son e que levan anos tendo unha enorme influencia sobre a vida política e urbanística do municipio. E mentras nós estamos aquí debatendo durante media hora, 45 minutos ou incluso unha hora sobre mocións ideolóxicas e guerras políticas estatais, eles continúan campando as súas anchas. E probablemente para o goberno municipal isto incluso sexa cómodo, porque mentras o pleno está entretenido nestes debates estatais e partidistas non se fala do verdadeiramente importante, dos problemas reais do municipio, da situación urbanística, do estado das infraestruturas, da falta de transparencia ou de determinadas decisións políticas que afectan directamente aos veciños e veciñas. E así remata pasando de sempre. Saímos do pleno despois de horas debatendo mocións que nada teñen que ver coas competencias municipais, mentras os problemas reais continúan sin solucionarse. E, sinceramente, isto acabase convertendo nun auténtico insulto para os veciños, porque os concellos non poden funcionar como sucursais do Congreso dos Diputados, nin como escenarios permanentes de propaganda política. E despois os demais grupos e concelleiros temos que pasar horas e horas lendo este tipo de mocións xenéricas, ideolóxicas e partidistas para preparar intervencións e responder a debates que nin son competencia municipal nin solucionan absolutamente ningún problema real da cidadanía. E todo isto mentras os problemas importantes seguen sen resolverse. Sinceramente, resulta bastante difícil escoitar leccións de igualdade, legalidade ou ética política precisamente dos grandes partidos que levan décadas protagonizando escándalos constantes de corrupción. Porque neste país, desgraciadamente, dáselle unha patada a unha pedra e aparecen centos de casos de corrupción, prevaricación, malversación, enchufismo e utilización partidista das institucións, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista. E despois tamén están estes partidos que se presentan como grandes defensores da legalidade, da transparencia e da rexeneración democrática, pero que cando chega o momento de manter o sillón, os privilexios ou os pactos políticos moitas veces calan absolutamente ante determinadas prácticas. Ao final, demasiadas veces, a legalidade, a honradez, a transparencia e incluso a defensa de determinados principios parece defenderse só cando interesa políticamente. E iso non vale. A legalidade, a honradez, a transparencia, os dereitos humanos e a igualdade teñen que defenderse sempre, sen excepcións, sen importar quen goberne ou donde sucedan as cousas. Hai que defendelos aquí, nos concellos, pero tamén en calquera institución, territorio ou lugar donde se vulneren ou onde alguén pretenda mirar para outro lado por interese político. Contra todos e contra todos, sen medias tintas, sen mirar para outro lado segundo quen goberne, sen utilizar as institucións públicas como ferramenta de propaganda, mentras os problemas reais da cidadanía continúan sen resolverse. Nos votamos hoxe a favor dos dereitos humanos, da convivencia e da igualdade, pero tamén reivindicamos unha política seria, honrada e centrada nos problemas reais dos veciños e veciñas. Gracias. De ajustarse un poco al tiempo. Joder, lo que hay que escuchar aquí. Bueno, volven as historias estatais que non son alleas, aínda que isto que estamos a falar agora mesmo non é partidista, senón que é de humanidade, e aquí hai que facer unha distinción clara. Isto nos afecta a todos en canto é unha cuestión humanitaria, pero o que digo, son outras liortas que non afectan a Arteixo e o que hai que facer é centrarse en Arteixo. E Arteixo destaca por unha maioría, un maior índice
de poboación estranxeira da comarca e dos maiores de Galicia. O sea, temos veciños de, creo que son 77 nacionalidades distintas, que se di pronto, 77. A poboación nosa, pois, é moi heteroxénea, na que destaca a presencia histórica de marroquís. Hai 500 dos 5.000 que hai en Galicia están aquí, en Arteixo, seguidos de portugueses, romanos e persoas de América Latina, aparte de outros, porque estos 77 xa vai un treito. En definitiva, que somos un crisol de culturas, de interculturalidade, e iso nos dá un valor, unha riqueza, ter todas estas culturas aquí, aproveitándonos de... Bueno, e temos algún problema con isto? Pois que eu saiba, non. O sea, sei, me consta que os membros do PP da corporación, desta corporación, non comulgan con iso de prioridade nacional. O sea, que é unha cousa de Vox, que lle impone no Estado o PP, pero que o PP de aquí xamais faría distincións entre uns e outros. Quero pensar que a ninguén lle garía un dereito por ser de fora. O sea, non sei que votará en esta moción o PP, pero sei que no seu corazón, dentro de si mesmos, sinten eles que somos todos iguais, non? Creo que o teño claro, en dereitos e obrigas. Por suposto, imos a votar a favor desta moción, pois non podemos sentir máis que repulsa por iso da, abro comillas, prioridade nacional, pecho comillas, porque ademais onde establecemos esa prioridade? En nacer en territorio estatal, en nacer en territorio galego, en que os pais nazcan en ambos os dous casos en eses dous territorios, en ser o no venideiro, porque aí podemos chegar, en fin, que os que falan tanto da Constitución e de cumplila a apliquen de verdade, porque a Constitución dice que todos somos iguais, efectivamente, e é un principio fundamental da Constitución. Aínda que, claro, todos somos iguais menos os monarcas e os eméritos, que eso sería outro debate. Gracias. Sí, ben, en este caso o noso sentimento, Raúl, vas encamiñado, porque o noso voto vai a ser favorable, pero un pouco porque o que estades a comentar vostedes. O sea, realmente nos aquí no Concello de Arteixo, que somos un concello de interculturalidade, que estamos a recibir familias constantemente, por poñer un dato que falamos fai un pouco de tema de alumnado, de centros educativos e demais, podo dicir que en algún dos centros educativos levamos máis de 50 alumnos que chegaron aos nosos centros no que vai de curso e sin finalizar, e cada semana seguimos a recibir 2 alumnos, 3 alumnos, dependendo, por tanto, hai moita mobilidade e, dende logo, temos que manifestar o compromiso cos principios constitucionais que impidan calquer discriminación por razón de nacemento, de orixe, de nacionalidade ou calquer outra circunstancia persoal ou social. Non, dende logo, a democracia madura, pois en este caso, ten que ter esa capacidade de incorporar pois estas persoas que veñen, que aportan, que teñen o seu compromiso, realmente un tema que realmente sexa unha cuestión de contribución e tamén de compromiso, que realmente é do que se trata. E aquí, dentro do Departamento tamén de Servicios Sociais, o gran esforzo que estamos a facer e que durante estes meses que finaliza ahora en xuño, que é todo o tema de legalización de todas as persoas que estamos a recibir e todo o traballo que está a facer o equipo técnico de todos os informes de vulnerabilidade que temos que levar a cabo. Bueno, gracias polo anuncio do voto favorable. Contestar de que, polo que mencionou algunha concelleira, que as entidades locales na legislación de réximen local exercen competencias en ámbitos como servicios sociais e a promoción da integración social, así como na xestión de servicios de proximidade dirixidos á cidadanía, sempre dentro do respeto á legislación básica estatal e aos principios constitucionales. Isto é así, o decía claramente Inés agora, que en Arteixo temos e tamén o Raúl, creo,
mencionaban que en Arteixo temos un número de poboación estranxeira bastante importante que acude a estes servicios sociais e que se lles está atendendo correctamente. O que quero dicir que é unha pena que algún representante público descoñezca ou queira dicir aquí que isto non compete ao ámbito local, cando sí compete, polo que vostede mesma acaba de reconocer, Inés, que teñen que atender a persoas estranxeiras que chegan ao noso Concello. Por tanto, sí que compete, claro que compete que se lles atenda correctamente e non se lles discrimine por razón de nacionalidade. É unha cousa moi importante porque compete a vida de persoas, veciñas e veciños nosos que son de outra nacionalidade. Eso para min é moi importante, para este grupo é moi importante. É moito máis importante eso que unha caseta achegada na beira rúa que xa está retirada e que non lle afecta a vida prácticamente persoal de nadie. Está ben, estaba mal, agora xa se fixo o trámite e punto pelota. Pero para nós é moi importante a vida das persoas e, polo tanto, é moi importante que na rúa, con este tema de nombre prioridade nacional, estáse a discriminar entre veciños, a poñer, a señalar a moitos estranxeiros, a dicir popularmente entre veciños, porque eu mesmo o escoito na rúa, aquí en Arteixo, no meu traballo, que resulta que non podemos acceder os españoles á seguridade social, á sanidade, a servicios sociales, porque veñen esta xente de fora a quitarnos os nosos dereitos. E, por tanto, é moi importante esa discriminación hacia o de fora. É triste que Rueda destas palabras, porque os galegos e as galegas fomos estranxeiros en moitos países e non recibimos este trato de prioridade nacional. Eu mesma, persoalmente, fun emigrante durante moitos anos, eu e a miña familia, e sempre se nos acolliu como persoas humanas, non como estranxeiros con unha denominación de españoles sí, italianos sí, africanos non, etcétera, etcétera, etcétera. É moi triste oír certas cousas. A discriminación por raza é negar a asistencia sanitaria ou a praza de escola a un neno que os pais todavía non teñen a forma de acreditar con os seus documentos en regla de que teñen que ser tratados correctamente. Eso non é unha discriminación, é xenofobia contra a xente de fora, é inhumanidade. O PP, lamentablemente, está pasando de criticar a ultradereita con estas cousas a ser o seu pagafantas do seu discurso de odio. Guardiola dicía na súa primeira investidura que non quería formar parte dun goberno, non quería meter no seu goberno a quen negaba a violencia de xénero e agora mete no seu goberno a quen a nega e a quen tamén quere discriminar a población inmigrante. Que sería de nós sin esta población? Que sería de nós? Porque moitos traballos non se levarían a cabo. A prioridade nacional non ten cabida no marco xurídico da Unión Europea. Supón un paso atrás, leva a Europa a un terreno peligroso. Non nos olvidemos do pasado, que é moi importante non esquecelo. Non vayamos á deriva e non cheguemos a ter que repetilo. Non olvidemos que Hitler culpaba inmigrantes. Avivaba o medo entre veciños contra os estranxeiros. Creaba enemigos entre os veciños. Ensalzaba unha raza aria. Non o olvidemos. Isto levou a Europa ao abismo. Esperemos non ter que repetir estas historias. Por eso pedimos ao Partido Popular que non firme estas barbaridades coa ultradereita para simplemente ter un goberno en calquer comunidade deste país ou próximamente, posiblemente, no goberno do Estado. Pedimos que haxa sentido común, humanidade e cordura e non que se tiren nos brazos da ultradereita a cambio dun goberno aceptando estas auténticas barbaridades. Gracias polo voto en favor. Bueno, decir que o responsable público ou concelleira non adscrita neste caso coñece moi ben as competencias. O que dudo é se o Partido Socialista as coñece, porque se as coñecera, dudo moito que se deran os escándalos públicos que se están dando.
O máis triste, como decía a portavoz do Partido Socialista, para min é que o PP meta no goberno a quen discrimina. Para min, a verdad, sí que é triste. Pero tamén é triste que o Partido Socialista meta no seu goberno a dirixentes públicos que rouban todos os días. Porque se deixaran de roubar, habería os mellores servicios. Volvo a aclarar que o noso partido está totalmente en contra de calquera discriminación por razón de nacionalidade, orixe, raza ou relixión. Arteixo, como dixen, é un municipio multicultural formado por persoas de múltiples nacionalidades que conviven, traballan e forman parte do día a día do noso pobo, o cal contan con todo respeto e o saben, porque eu cada día me relaciono con esas persoas independientemente de quen sexan. Nada máis, gracias. Sí. Bueno, insisto en que, pois me refería cos sectores estatais, que aquí non hai problema ningún a respecto desto. Ningún de nós ten ese discurso e o allá, o pido por favor que sigamos así durante todo este tempo, porque como insistía ao principio, isto non é un concepto partidista de un e outro, isto é humanidade. Pola miña educación cristiana, traio unha palabra que ven moi a conto neste caso, que é caridade cristiana. Ninguén que se poda chamar cristiano ou católico pode opinar de distinto xeito que o que estamos opinando. E todos teremos dereitos e teremos obrigas, todos. Todos. Dereitos, os que xa sabemos, todos aqueles servicios aos que podemos acceder, porque para eso pagamos. Temos unhas obrigas de pagar e outras de cumprir. Cumprir a lei, non delinquir, etc. Dereitos e obrigas para todos. E insisto en esa caridade cristiana, porque, bueno, hai xente que mellor non pode pagar determinadas cousas, hai xente que necesita axuda, cando nos vemos alguén pola rúa ou por algún lado conocemos unha situación de alguén que está en precario, todos os nosos sentimentos está a axudarlle, poñer todo a nosa man para que pase ese trago, non? E logo tamén comentar que toda esa xente de 77 nacionalidades, esa grande cantidad de xente que veu de fora, que son venideiros, eu tamén son venideiro, non? De Lugo, neste caso, non? Contribuyen con unha riqueza enorme, e non só cultural, sino tamén monetaria, non? Do seu traballo aquí, de contribuir a que Arteixo cada vez sexa un municipio con máis habitantes, que se precisan, non? Tendo en conta a diminución da natalidade en Galicia, con esa riqueza cultural, con esa riqueza monetaria do seu traballo e esforzo para que Arteixo sexa cada día máis importante. Esa contribución hai que agradecerlla, hai que estar, non estar con eles, senón estemos todos juntos e todos accedamos a eses dereitos que temos que contribuir e tamén compramos as obrigas todos que temos. Bueno, creo que se me pasou un tempo, non sei se puso... Non, decía que vin que estaba a cero, cando mirei, entón acabei. Sí, bueno, pues un poco de lo que estabais hablando, efectivamente, los recursos públicos efectivamente no son ilimitados, eso sí que está sobre la mesa y es un debate. Y no queremos traer aquí lo que mencionabais, un debate que hay a nivel nacional con Vox, que aquí no tenemos representación, ni mucho menos, pero sí dejar claro que esos recursos públicos que no son limitados, ¿no? Y que realmente no es una cuestión de origen, sino que realmente es una cuestión también pues, de contribución y de compromiso, ¿no? Tanto la responsabilidad como la humanidad pues, van de la mano. Lo que no se puede permitir tampoco es que sea un sistema coladero,
¿vale? Lo que sí hay que regularizar bien este tipo de entradas al país, en este caso, y siempre mediante decisiones individuales y que estén motivadas y con garantías, ¿no? Que al final es lo que exige la Constitución, tanto el derecho europeo y también el sentido común. Al final tenemos que ser humanitarios, europeos, liberales, reformistas, o sea, realmente hay que estar a la altura de esa democracia madura, pero siempre tiene que tener cierto criterio. Por tanto, nuestro voto va a ser a favor y, en este caso, manifestando el compromiso siempre con los principios de constitucional y que impidan cualquier discriminación, por supuesto, de raza, de nacimiento, de origen, nacionalidad o cualquier otra circunstancia personal o social. Ben, simplemente incidir que é certo que hoxe non sucede en Galicia, en Arteixo en concreto, non? Pero non quita que hai unhas declaracións do presidente da Xunta que nos leva a ter un certo temor si un día, nun futuro próximo, por exemplo, entra no Parlamento de Galicia o grupo de ultradereita Vox e somete a algo parecido a este tema ao Partido Popular de Galicia. Evidentemente, poderemos pensar, eso vai ser imposible, ou non é previsible, ou non é... Na vida pasan cousas que un non prevé e pasan de forma inmediata. Nunca pensamos de ter unha pandemia e xa vivimos. Por lo tanto, nos creemos que isto é algo moi importante en todo, non só a nivel nacional, sino tamén aquí en Arteixo, porque, ademais, reiteramos, hai unha poboación estranxeira e, polo tanto, é importante que sepa que dende esta corporación non temos ese sentimento de prioridade nacional, de discriminalos, sino de axudalos, de integralos, de convivir con eles e de que eles teñan dereitos para poder traballar con garantías, para poder acceder a todos os servicios públicos como todos os demais sin discriminación algunha. É moi importante que esa voz populi na rúa se poida frenar e somos os representantes públicos os que temos unha obligación de transmitir esa mensaxe de bulos que existen, de que non son certos, de que non veñen aquí a quitarnos o noso, de que non quedamos sin sanidade porque eles cheguen, de que non quedamos sin poder acceder a servicios sociales, a todos os servicios que nos poidan axudar os nacionales, porque eles cheguen, eso non é certo, e, polo tanto, a nos obliga de traer esta moción aquí e de falar deste tema aquí, porque o que se está a vivir na rúa pois é realmente un sentimento de xenofobia contra a xente estranxeira. E é importante que esa xente estranxeira teña papéis, este regularizada, traballe, pague os seus impuestos, teña as súas cotizacións e teña os seus dereitos. Nada máis, gracias. Bueno, me voy a permitir una licencia, una pequeña licencia, y es empezar mi intervención con unas palabras de la película de Blade Runner, ¿no? Y decir que en estos 15 años que llevo de alcalde he visto cosas que vosotros no creeríais, ¿no? Naves de ataque en llamas más allá de Orión, he visto rayos C brillar en la oscuridad cerca de la puerta de Tannhäuser. Es que lo digo, yo no seré yo quien defienda al Partido Socialista. Yo no lo voy a defender, ¿no? Pero, hombre, escuchar aquí la crítica que hace, en este caso, la concejala no adscrita por la presentación del Partido Socialista de esta moción, de verdad, yo quedo totalmente anonadado. Creo y entiendo que va a hacer el mismo discurso cuando el Bloque Nacionalista Galego presente la moción de la flotilla. Creo que tiene que ser lo mismo.
Entiendo por qué, claro, la flotilla no es de ámbito competencial, no se hace perder el tiempo aquí a los vecinos, lo que presenta en este caso el Partido Socialista hace perder el tiempo a los vecinos de Arteixo, no se centra en los puntos importantes y tal. Claro, hemos vivido en la primera moción aquí que se ha presentado que, oye, ha sido un debate totalmente gratificante y beneficioso para los vecinos de Arteixo. Ha sido, bueno, yo creo que lo más impresionante y lo que realmente más necesitan los vecinos. Y siendo, en este caso, la moción que presenta el Partido Socialista en un ayuntamiento como Arteixo, que yo creo que, oye, está aquí bien planteada. Y que además es un debate que está ahí, que por parte del Partido Popular de Arteixo rechaza completamente establecer cualquier criterio de prioridad nacional. Lo rechaza. Y además que creo que la moción, en este caso, abarca y la desarrollas bien, porque el ámbito competencial de lo que es el Concello de Arteixo, dentro del ámbito social, otra cosa es que es verdad que las competencias en servicios sociales ojalá no fueran tan sobrecargadas por los concellos, pero bueno, pero está correctamente presentada. Y de verdad, yo no soy quien os vaya a defender, pero está enfocada dentro de un ámbito donde sí que hay mucha preocupación por los vecinos. Y ojalá que esa preocupación y esos debates que pueda haber no sirvan para dividir. Que el problema más grave que puede tener una sociedad como es el Concello de Arteixo es que se provoque con esta división, siendo un Concello de Arteixo receptor de mucha gente de fuera, en el ámbito de la provincia, mucha gente de la Costa da Morte, de distintos sitios, en el ámbito también de los distintos colectivos de emigrantes y está incorporándose mucha gente. Y luego, pues hay gente que se está incorporando de Venezuela, de Cuba, de Colombia, que tienen la nacionalidad española, que son... No, pero muchos también tienen. Entonces, ojo, y por eso volvemos a decir, creemos que la moción está bien presentada y vamos a proceder a la votación. ¿Votos a favor? Punto 10 do orde do día. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para dotar de equipamento e persoal preciso a instalación de rayos X no Centro de Saúde de Arteixo. Bueno, a situación da atención sanitaria pública en Arteixo é, a día de hoxe, claramente insuficiente e insusta para unha poboación que supera xa os 34.000 habitantes, unha das que máis medra na comarca metropolitana. Este incremento demográfico non foi acompañado do reforzo necesario dos recursos sanitarios, provocando unha sobrecarga evidente na atención primaria e un deterioro progresivo da calidade asistencial. O Centro de Saúde de Arteixo dispón dunha instalación de rayos X inscrita no Rexistro de Instalacións con fins de diagnóstico médico da Xunta de Galicia e que non está operativo por falta de vontade política da Xunta dos Sergas, que non dotaron nin do equipamento actualizado nin do personal técnico necesario. Esta situación é absolutamente inaceptable, xa que supón manter infrautilizados recursos públicos mentras a veciñanza sofre as consecuencias. É preciso, pois, dotar esta instalación de sala polmada para o seu funcionamento operativo do personal e o equipamento precisos. Na práctica, esta carencia obriga as persoas usuarias a desplazarse a centros hospitalarios como o CHUAC para probas básicas de radiodiagnóstico. Isto tradúcese en tempos de espera que poden superar as varias semanas para probas non urxentes, así como os desplazamentos innecesarios, custos engadidos e unha sobrecarga evitable dos recursos hospitalarios. Estamos ante un exemplo claro de abandono da sanidade pública por parte da Xunta que castiga especialmente concellos como Arteixo con alta densidade de poboación e unha actividade industrial laboral intensa, onde a necesidade de diagnósticos rápidos e eficaces aínda maior. Non se trata de unha emenda nova nin improvisada, é unha reivindicación histórica de veciñanza e do personal sanitario que continúa sen resposta mentras se deteriora o servicio público. De feito, o BNG vende presentar no Parlamento de Galicia preguntas para resposta oral e escrita, así como unha proposición non de lei para o seu debate na Comisión Quinta
para que se abra operativamente esta sala de radioloxía no PAD de Arteixo, ademais de abrir en horario de tarde os centros de saúde de Vilarrodís e Meicende e de pedir a valoración do Goberno galego sobre a situación sanitaria de Arteixo. Por estes motivos, se proponen os seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade a dotar de maneira inmediata o Centro de Saúde de Arteixo do equipamento técnico necesario para a posta en funcionamento real e efectiva desa sala plomada. 2. Existir a contratación e asignación estable de persoal cualificado que garanta a prestación continuada do servicio. 3. Demandar que o servicio de radiodiagnóstico forme parte da carteira ordinaria de prestacións do Centro de Saúde de Arteixo, evitando así desplazamentos innecesarios da veciñanza. 4. Reclamar un plan de reforzo específico de atención primaria en Arteixo acorde coa súa realidade demográfica e asistencial. E 5. E último, dar traslado esta moción á Consellería de Sanidade, aos Sergas e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza, existindo unha resposta inmediata. Gracias. Bueno, evidentemente, como a moción indica, non é algo novo nin improvisado. É unha reivindicación histórica da veciñanza e tamén do noso grupo. Non é unha moción que manifeste un capricho, senón unha necesidade urxente para o noso municipio, que a día de hoxe é vergonzoso non contar con ela. Hai esa sala no Centro de Saúde de Arteixo, totalmente inutilizada, e tamén hai outras opcións para ubicala, como pudo ser no seu día o Centro de Saúde de Vilarrodís ou podería ser a día de hoxe cunha modificación para poder habilitar dita sala. A moción fala do abandono por parte da Xunta no noso concello a nivel sanitario. Non lle falta razón, aínda que a Xunta de Galicia non só abandonou o noso concello, senón que abandonou a sanidade pública de maneira literal. Para min tamén é un abandono por parte do goberno local, do noso municipio, que ca excusa de que non é competencia súa, o cal é verdade, escúdase para non trasladar e loitar con quen si ten as competencias que neste caso son os seus compañeiros da Xunta de Galicia. Pouco ou nada importa a sanidade, unha sanidade pública de calidade. O Partido Popular está máis atento en cubrir as necesidades da sanidade privada que de dotar de medios e persoal a pública. Triste realidade, pero é a que atravesa un dos piais fundamentais do estado de benestar. Por suposto, apoiamos esta moción, unha vez máis, e manifestamos, ao igual que o Bloque Nacionalista Galego, a necesidade e urxencia de instalar unha sala de radioloxía, de radiodiagnóstico, ou habilitar a existente e dotala de medios e persoal cualificado. Moitas gracias. Sí, gracias. Evidentemente, todo que sexan melloras para o sistema sanitario en xeral e tamén, evidentemente, moito máis en Arteixo, pois o noso grupo xa anuncia que vai a votar a favor, sen dúbida de ningún tipo. De todas formas, sí me gustaría deixar encima da mesa unha serie de reflexións que creo que son oportunas, porque creo que o debate é sano, igual que antes se debatía sobre un tema que para nós é importante, que é a dignidade da xente, sexa onde nazca, que é o tema de cales son as prioridades tamén con respecto ao aspecto sanitario. Me refiro que haxa a posibilidade de establecer unha sala de rayos X en Arteixo, tendo en conta que a infraestructura actual fai que teñamos unha sala plomada, certo. Estaría ben? Pois sí, así non nos teríamos que desplazar a Ula ou Ventorrillo ou a aquel lugar onde nos manden facer unha placa. De todos os xeitos, creo que inicialmente, con relación aos problemas que ten a sanidade pública, se os analizamos máis o dedillo e lle poñemos prioridade ao que realmente ten máis importancia, creo que inicialmente o que habería que exixirlle xa a Xunta de Galicia, e creo que é o inicio de todo, é unha mellor atención primaria. A que me refiro? Calquera de vós pode escoller o vosso teléfono, entrar na aplicación dos Sergas e pedir unha cita para o vosso médico de cabeceira. E probablemente vos pasaría como me pasou a min últimamente, porque, mira, fíjate que era un tema que non era prioritario, quería coller as pastillas para deixar de fumar. Pois estuve mes e pico para que me deran unha cita de atención primaria. Mes e pico. E agora, se volvo a entrar para pedir cita, me dice que a primeira data que teño é o 16 ou 17 de xuño. Me refiro, cal é o prioritario? A atención primaria.
Por que? Porque é o primeiro sitio onde nos vai atender un médico para darnos a primeira instrucción, a primeira diagnosia, aquela persoa que nos sigue, que nos leva a nosa evolución día a día para saber como estamos sanitariamente. Por lo tanto, creo que inicialmente, antes que ter salas de rayos X, porque ao final te torces un pé e vas a facer unha, incluso te leva, se fai falta unha ambulancia, te leva ao CHAC, e está ben que teña Arteixo, o principal é que houbera unha boa atención primaria porque non a hai, porque non hai médicos suficientes. É porque tamén o Centro Sanitario de Arteixo non ten capacidade ahora mismo de ter máis espacios, que os médicos piden máis espacios para ter máis posibilidade de médicos. Pero se seguimos a mesma línea, Arteixo ten un servicio de psicoloxía, e ten un servicio de fisioterapia, e ten un servicio de odontoloxía. E sabedes que pasa cando un vai a pedir vez para o seu fillo para que lle faga unha revisión de odontoloxía? Decirlle que este ano xa está cerrada o cupo e a ver se abren o ano que ven e ten sorte de coller plaza. Entonces, o mesmo pasa en fisioterapia, que non teñen suficientes medios para poder atender a xente, xa non quero falar de psicoloxía. Por lo tanto, eu digo, primeiro, o esencial era intentar ter coberto o que realmente necesitamos inicialmente, que é a atención primaria, que por eso non sempre poñemos o foco aí. O máis importante do mundo é ter unha gran atención primaria. Segundo, aquelas cousas que temos, que xa temos, fisioterapia, odontoloxía, psicoloxía, e que sexan atendidas, que non o son. E despois, evidentemente, se pode caer unha sala, utilizar a sala plomada para facer radiografías, nos parece oportuno e sensato. Ahora, dentro de aqueles que teñen que preocuparse, en isto se debatía moito no Parlamento, de ter uns plans, unha planificación, non só para ter moitos médicos, sino para telos ben xestionados. Me refiro, os problemas da sanidade galega non só veñen pola falta de efectivos, sino pola pouca coordinación e falla de xestión que ten a Xunta de Galicia dende fai moitos anos dos Sergas, que é como poder ter plans precisamente para que todos os usuarios teñan establecidos todos os seus servicios independentemente de onde estén. Me refiro, o máis importante é eso, atención primaria, pediatras, a partir de aí os servicios que teñen, e se pode ir crecendo nun rango kilométrico aceitado, os servicios creo que iso é o correcto. É lógico, por exemplo, que Carballo faga radiografías, porque atende unha zona determinada, como Bergantiños, e Costa da Morte, ou parte da Costa da Morte, outra xa está en C. Hai que buscar como planificar eso. Por lo tanto, nos parece moi ben e vamos a votar a favor. O Gallalle fagan caso ao BNG, establezcan un servicio de rayos no noso concello, pero creo que o esencial e o que debería de estar continuamente o grupo de goberno transmitindo da Xunta de Galicia é, por favor, máis atención primaria, máis médicos de cabecera, máis pediatras e xente nas especialidades para poder ter un servicio de odontoloxía, psicoloxía, fisioterapia ou aquelas cuestións que tengamos ali. Tamén, evidentemente, unha cousa que saca na moción que é moi interesante, que abran os centros de saúde, por exemplo, de Meicende, que é histórico polas tardes, porque, evidentemente, unha poboación traballadora ten máis dificultades para ir pola mañá ao médico. Ben, pois nada, alargouse, exprimiu Martín o seu tempo todo e en este caso sí que estamos de acordo, por suposto, nesa mellor atención primaria que comentaba vostede, Martín, estamos plenamente de acordo ante todo iso, sempre todo isto é mellorable, pero cando na moción que presenta o BNG fala da instalación de raios X, pois o que se refire na moción, iso corresponde á dotación funcional básica da consulta de odontoloxía do Centro de Saúde de Arteixo. Está operativa, é dicir, que non é un servicio de radiodiagnóstico xeral para a poboación que alguén, é dicir, que ninguén se esqueceu de poñer en marcha ese servizo, nin ese aparato, sino que realmente é un equipo de radiográfico dental da unidade de saúde bucodental que se está a utilizar. Polo tanto, o BNG o descoñece o que está a denunciar e o resto de compañeros tamén o está manipulando deliberadamente para xerar esa alarma social. E logo tamén, cando sinalan que a veciñanza ten que desplazarse ao CHUAC para probas básicas de radiodiagnóstico,
tampouco é correcto, porque realmente o servizo de radiodiagnóstico de referencia para o servicio de atención primaria de Arteixo é o Centro de Especialidades do Ventorrillo, que está a 10,2 kilómetros do centro de Arteixo, a 7,3 kilómetros do centro tamén de saúde de Vilarrodís, está a 3,1 kilómetros do consultorio de Meicende, non? Estamos a falar duns minutos de desplazamento con acceso a un servicio de diagnóstico por imaxe especializado, pois adaptado a estes requerimentos de asistencia que é a práctica médica actual existente, non? Aínda así, como todo é mellorable, adiantolle novamente que o noso voto vai a ser favorable, porque todo o que poidamos incrementar no noso concello, todas as ventaxas e facilidades que lle podamos dar aos nosos veciños, sempre a vamos a apoiar, non? Pero, dende logo, o compromiso da Xunta de Galicia no Concello de Arteixo, no sistema sanitario, pois temos 3 centros de saúde, como xa mencionamos, e nos últimos anos recibiron equipamento, como poden ser ecógrafos, desfibriladores, dermatoscopios, neveras de vacunas de gran capacidade, sistemas MESI, equipos de gasometría, tensiómetros digitais, tonómetros en contacto e incluso o servizo de fisioterapia, como mencionaba tamén Martín, o que é a unidade de saúde mental que dispoñemos aquí tamén dende sempre e dende que se abreu, vamos, ese centro de saúde. E logo as reformas que tamén estivo asumindo a Xunta de Galicia nos centros de saúde, non? En total fixo un investimento de máis de 94.000 euros en infraestructuras e de 216.000 euros en equipamento. Polo tanto, cando Benega fala de abandono, tampouco podemos dicir que é un abandono, quizáis lles dé un poquinho de alerxia cando falamos de datos do Partido Popular, cando fala de saúde ou cando fala de sanidade. Pero a Xunta de Galicia investiu máis de 90 millóns de euros en equipamento e tecnoloxía para atención primaria nos últimos 4 anos en Galicia, non? Neste 2026 destinará preto de 12 millóns de euros a centros de saúde, primando medidas como que a eficiencia enerxética e tamén a climatización. Ese ano 2026 o orzamento da atención primaria é maior da historia da comunidade, con un incremento de 4,75%. Isto ascende ata 1.747 millóns de euros e representa 300 millóns máis do que destinaba o bipartito cando gobernaban vostedes, o BNG e o Partido Socialista na atención primaria. Por tanto, entendemos que non é tanto un abandono, sino que realmente a sanidade pública sempre require mellorar e sempre vai a requerir maior dotación e, por eso, o noso voto vai a ser favorable para seguir mellorando as condicións de vida dos nosos veciños e veciñas. Gracias. Bueno, a ver se non me deixo nada no tinteiro. Primeiro, lembrarlle a voceira do PP. A sala plomada do centro que está no Centro de Saúde de Arteixo consta no registro oficial da Xunta con referencia XK/C1515. Non sei a que conto ven a hora de non sei que vou comentar. Bueno, primeiro. Segundo, un exercicio de lembranza, porque non fai moito, en xaneiro deste ano en concreto presentamos unha moción con respecto á sanidade e á atención primaria, non sei se se acordan, porque non sei se a intención é desvirtuar esta moción ou que, aquí estamos a falar do que hai que falar, e deso xa falamos previamente en xaneiro deste ano, que o PSOE votou a favor, e o PP votou en contra. En contra, quero recordar. Non quero recordar, acabo de mirar, e efectivamente o PP votou en contra. Entonces, xa presentamos en xaneiro esa moción con respecto á atención primaria e agora toca esta de os rayos X. E probablemente presentemos outra con respecto á situación dos centros de saúde de Meicende e Vilarrodís que pechan por las tardes, que sería necesario, en este caso, o Concello o que ten que reclamar a Xunta que pola tarde tamén se atenda, porque é que esta sala plomada se fixo nos anos 90. Nos anos 90, canta poboación tiña Arteixo? Creo que dos anos 90 a 2026 a poboación de Arteixo creceu, non creceu linealmente, sino que creceu exponencialmente.
e non só a poboación de Arteixo, sino a poboación de toda a área metropolitana da Coruña, a propia Coruña e todos os concellos limítrofes, o que se ven a chamar área metropolitana, que ten que compartir eses servicios e que está, independentemente da distancia, colapsando o CHOAC. Xa que temos esa sala pomada, XG/C1515, pois reclamemos que se utiliza. Bueno, decía que se fixo nos anos 90 e era precisa, entonces se entendía que era precisa, moito máis vai a ser preciso o de ahora, non? Insisto que, ademais, a sanidade, polas súas características, é un servicio de proximidade. Ademais, por envellecemento da poboación, a poboación que máis o necesita é a que máis dificultades ten en mobilidade, que máis dificultades ten de desplazarse. E, se está a varios kilómetros, como acaba de decir, é un muro insalvable, cando ás veces é moi difícil ou moi complicado chegar hasta ali en medios de transporte público. Por lo tanto, se temos as características de proximidade do servicio e temos aquí a posibilidade de que a xente de Arteixo, que medrou espectacularmente, exponencialmente, como decía, en estos anos, pois aproveitemos esa capacidade que temos, esa sala pomada, e que a xente de Arteixo poda ir a facer ali os seus radiodiagnósticos, que non só redundará en esa necesidade da nosa xente maior que ten dificultades para desplazarse para que o teña aquí e poda ir, sino que fará un servicio complementario, que é desatascar o que está pasando no XOAC, que hai que esperar días, non, meses, en ser atendidos, non? Entonces, a xente será non só aquí de Arteixo, sino de toda a comarca metropolitana, o vai agradecer. Entonces, penso que, bueno, dar as gracias por o voto positivo de toda a corporación e esperemos que a Xunta atenda esta demanda e que en Arteixo podemos ter ese servicio, que é bastante imprescindible, sobre todo para a xente que máis o necesita. Non me estendo máis, gracias. Bueno, rapidamente, porque creo que xa expuxen todo o referente a esta moción, dicir que haxa ou non sala no Centro de Saúde de Arteixo ou a houbo no seu día e agora utilízase para outra especialidade, é evidente igualmente que ca población que ten o noso concello é necesario o servicio de radioloxía, como moi ben explicaba o compañeiro do Bloque Nacionalista. Sí que é verdade que a atención primaria ten carencias, evidentemente que as ten, pero, bueno, como tamén dixo Raúl, hubo unha moción, ou varias, non só por parte deles, referente á atención primaria, que nadie di que non se teñan que resolver, nin que se teñan que ter en conta, pero, bueno, aquí estáse falando dunha especialidade en concreto, do servicio de radioloxía, e que, bueno, creo que xa é hora de que este servicio chegue ao noso concello independientemente da distancia que hai ao Ventorrillo, teñas que ir ao XOAC ou que sea, non? Creo que é unha molestia para moitos veciños, é un gasto para moitos outros que non teñen medios de mobilidade. Entonces, bueno, nós creemos que é algo necesario, así o manifestábamos no noso programa, truxémolo aquí en moitas ocasións e, evidentemente, pois unha vez máis vamos a apoiar esta moción sin máis. Gracias. Sí, volvo a repetir que nos votaremos a favor, pero tamén volvo a repetir o que creo que sí que é importante, porque coa miña idade xa non estou a veces para non deixar claras as cousas, me refiro. Un si que ten un equipo de fútbol ten que ter unha pelota, e ten que ter unhas porterías, e unhas liñas pintadas, e un suelo, e todo eso. E pedir un marcador electrónico está moi ben, pero primeiro hai que ter pelota. E creo que o esencial e o problemático que existe ahora mesmo en Arteixo é a deficiencia na atención primaria. Porque todos o vivimos, volvo a repetir, collemos, se queredes, nos sentamos todos e miramos as citas nas nosas aplicacións móviles e a ver cantos teñen cita para a semana que ven no médico de atención primaria.
E para min iso é o esencial. E non só eso, senón que incluso a situación do Centro de Saúde de Arteixo agora, dito polos propios médicos, dice que ten que haber obras para dotar de máis espacios para poder ter os médicos mellor distribuídos e máis médicos. O dicen eles, os médicos, os profesionais. Por lo tanto, creo que o esencial, porque isto é un tema de prioridades e de organización. Entonces, primeiro outra pelota, que son os médicos de atención primaria. E logo, aquí en Arteixo, que xa temos algúns servicios, como decía antes, psicología, odontoloxía ou fisioterapia, pois, se xa os temos, que funcionen. Non que vayas a pedir unha cita para odontoloxía e te digan que xa está pechado o calendario do ano que ven. Eso pasa en Arteixo. Entonces, volvo a repetir, balón, pero porterías tamén. Sin porterías non podemos xogar. E despois, se temos todo eso, podemos pedir un marcador electrónico. Me parecería correcto tamén que houbera un marcador electrónico porque é máis cómodo xogar con el. É moito máis atractivo. Pero volvo a repetir que o esencial, por eso digo sempre, que creo que un tema de organización non é o máis importante ir a facer unha placa ou non o ventorrillo. O problema é non ter médico mañá se tes unha enfermedade importante. Nada máis. Sí, bueno, agradecer a Martín esas leccións pedagóxicas e de xestión, non? Que nos veñen moi ben, pero sí que tamén quero recordar que, como dicía anteriormente, no ano 2026 o orzamento de atención primaria é o maior da historia con un incremento de 4,75% máis dos anos anteriores. Que a sanidade hai que mellorala? Por suposto que sí, e por iso o noso voto vai a ser favorable. E Raúl, informándonos e solicitando os datos respecto da súa moción, nos informan que a instalación o que vostedes nos mencionan que corresponde á dotación funcional básica da consulta de odontoloxía do Centro de Saúde de Arteixo. É dicir, que non é un servicio de radiodiagnóstico xeral, é un equipo radiográfico dental da Unidade de Saúde Bucodental. Vale? Digo para aclarar ben estes termos porque é a información que se nos traslada. E logo, ademais, tampouco me olvido da votación que o Grupo Popular, o partido en Xaneiro, votamos en contra da súa moción, efectivamente, e o volveríamos a facer, porque sí que lles vou a recordar cales eran os puntos, que era apoiar a convocatoria da manifestación de SOS Sanidade Pública de Galicia en Compostela o 1 de febreiro do 2026 ás 12 dende Alameda. O segundo punto era transmitir á Xunta de Galicia o noso rexeitamento á súa política sanitaria e manifestar que a poboación galega nunca vai permitir que se destrúa e privatice. Por lo tanto, e o terceiro punto era solicitar á Xunta de Galicia que se dote de equipamento, que é o que trae de equipamento de persoal preciso para a instalación de raios X. Era un terceiro punto. Pero o que non estábamos de acordo, e hoxe tamén sería en contra, é de votar a favor dunha plataforma que está apoiada polos sindicatos e os partidos de esquerda, que o seu voceiro é Manuel Martín García, e que ademais falan de tanta política sanitaria e demais, e este persoase o que quería incluso era pechar os PACs. Cando estamos falando da defensa da sanidade e veñen aquí que queren mellorar, que queremos ter máis médicos, que se debe dar, e logo queren pechar os PACs dos centros de saúde. Por lo tanto, deixemos de utilizar a demagoxia. Gracias. Me tócame. Inés, falas de utilizar a demagoxia cando é que estás facendo. É que faltaba hoxe por mencionar esta palabra. Que é a túa teima. Además que é a túa teima habitual, pero bueno. E con respecto, no rexistro da Xunta consta salas para radiodiagnóstico, e ven esa sala. O sea que ahora se tergiversa, pues bueno, pero vamos, ven no rexistro da Xunta de salas de radiodiagnóstico, con esas palabras para diagnósticos médicos, ¿no? E logo tampouco entendo esa teima de falar de atención primaria. Bueno, eu recomendo o vocero do Partido Socialista que vai ao pleno de Xaneiro, lea o que votaron favorablemente en este mes sobre esta moción, onde dice exactamente os argumentos que acaba de decir. Entonces, non sei, teríamos que volver a presentar, en vez de esta de rayos X, teríamos que volver a presentar a moción de Xaneiro. Xa presentamos en Xaneiro, xa foi votada, todo o mundo quedou retratado. Ora presentamos outra, e probablemente presentemos outra máis. Tamén vai a decir que non, que hai que falar de atención primaria.
Vamos a presentar outra, probablemente, sobre os centros de saúde de Meicende e Vilarrodís para que abran pola tarde, porque os veciños daquela zona o merecen, non? Con respecto a esto, bueno, falar de pelotas e de marcadores electrónicos parece que bueno, non quero dicir nada, non? Solo que lean a moción de Xaneiro e a Inés que non nos aturda aquí con letras, que trae un papel e se lee e se está pasando o tempo de todo o que fixo a Xunta. Sí, que son moi bons, non me estendo máis. E gracias polo voto afirmativo a todos os grupos. Le tiene que quedar a todo el mundo claro, no va a ser el caso lo que van a decir, todos y todos los vecinos de Arteixo saben que esto es una competencia autonómica, ¿no? Porque esto pasa siempre. El bloque nacionalista, otros partidos, sanidad pública, pero oye, hay que reclamarla en la Xunta. Sí. Pero yo ya, lo que dices, ya sé por dónde va a ir los próximos meses, ¿no? Sobre todo porque, oye, y yo lo recuerdo, o tengo mala memoria, o a veces no soy capaz de explicarlo, efectivamente, el centro de salud de Arteixo creo que se construyó en el año 91-92, ¿no? Y la sala aplomada de radiología ya estaba en el 91-92. Y el Bloque y el PSOE gobernaron del 2005 al 2009 la Xunta. No sé, ¿no existía la sala aplomada ahí? 2005-2009, el Bloque Nacionalista y el Partido Socialista gobernaban la Xunta de Galicia. Tenían las competencias en sanidad, tenían la unidad de radiología, el espacio totalmente construido. Y no lo pusieron. Y de verdad, ¿algún vecino de Arteixo cree que si ustedes en algún momento gobiernan en la Xunta van a poner unidad de radiología aquí en Arteixo? ¿Lo creen? ¿Creen que les van a engañar? Porque, lo vuelvo a decir, es poner unidad de radiología en Arteixo significa poner unidad de radiología en Culleredo, poner unidad de radiología en Oleiros y poner unidad de radiología en Cambre. A ver quién gestiona eso. A ver quién lo gestiona. Porque realmente no es factible. Es la demagogia, o es decir, sí que, y perdonar que coincida con Martín, para mí el principal problema que tiene en este momento en Arteixo es la atención primaria, porque no hay médicos. Sí, vamos a votar que sí. Claro, ahora, dentro de lo que es la competencia municipal, recuerdo, competencia municipal que lo ha hecho este concello, ha reformado la planta semisótano, planta baja del Centro de Salud de Meicende, la ha hecho y la ha pagado esa ampliación el Concello de Arteixo y gracias a esa actuación hay un médico más y una sala más de análisis y ha pagado lo que es la reforma íntegra de lo que es la ampliación de los espacios de urgencias del PAC de aquí a Arteixo. Entonces, cuando ustedes hablan de la ampliación del centro de salud de Arteixo, por supuesto que hay que estudiarla, pero les recuerdo, el centro de salud de Villarrodrís está todavía con mucho espacio que se puede aprovechar. El centro de salud de Villarrodrís es un centro de salud que se inauguró en el año 2016, que no está ocupado al 100%. Habrá en algún momento que, lo vuelvo a decir, estudiar y optimizar lo que tenemos. Querer plantear... Sí, ya acabó. Pero si os pasasteis vosotros ya solo en la lectura. 30 segundos, ya acabó ahora. Es querer plantear que el centro de salud de Meicende y que el centro de salud abra por las tardes de Villarrodrís y que el centro de salud habla también o refuerce la atención por las tardes en Arteixo, significa pues probablemente meter como 10,
15 profesionales más que no sé dónde van a salir. Y eso significaría también que, en todo caso, habría que abrir los centros de salud de Oleiros por la tarde, tienen también algunas celdas, Culleredo, Cambre, porque lo vuelvo a recordar, y a veces parece como si hablar del área metropolitana es solo cuando nos coincidiera. La atención sanitaria del área metropolitana también se tiene que trabajar en conjunto. Porque si ponemos, no podemos en este caso, sobre todo cuando no hay estos recursos, querer que todos los ayuntamientos tengan todas las especialidades y que tengan toda la radiología, porque es irreal. Y es más, aunque ustedes lo planteen, es imposible que ustedes lo puedan cumplir. Vamos a proceder a la votación. ¿Votos a favor? Punto 11º. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para condenar o asalto ilegal de Israel á flotilla humanitaria Global South. No sé si esto es de competencia municipal. Entendemos que... Cada un pode opinar o que crea conveniente. Ya. Ben, estou no podo. Ben, vou comezar polos acordos, aínda que, bueno, o paso do tempo implica o punto número 2, pois xa casi queda obsoleto, pero vou incidir nos outros tres. O punto primeiro dos acordos de condenar enérxicamente o acto de piratería internacional ilegal cometido por Israel contra a flotilla humanitaria Global Sumud Flotilla o pasado 18 de maio e transmite a súa máis rotunda solidaridade coas persoas secuestradas, coas súas familias e, en particular, coas activistas galegas integradas nesta flotilla, así como co resto de tripulacións en risco de ser interceptadas porque hai máis flotillas nesta mesma situación a punto de. O punto número 3 decía instar ao goberno español, ao goberno galego e ás institucións europeas a adaptar unha resposta contundente fronte á impunidade de Israel activando medidas políticas e diplomáticas que inclúan a ruptura de relacións, a suspensión do acordo da Asociación Unión Europea con ou Estados Unidos, Israel, e a denuncia da cúpula do goberno sionista perante a Corte Penal Internacional polo xenocidio, a ocupación de Palestina e os ataques a misións humanitarias. Por último, dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno Español, Presidencia da Xunta de Galiza, Ministerio de Asuntos Exteriores, a Unión Europea e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza e do Congreso dos Diputados, así como as entidades representativas da Galiza Global Sumud Flotilla. E estes puntos de acordo veñen a colación dunha exposición de motivos que di que o pasado 18 de maio o Estado de Israel perpetrou un novo acto de piratería internacional ilegal contra esta flotilla, unha embarcación humanitaria que foi interceptada en augas de libre navegación situadas dentro da zona SAR, Search and Rescue, de Chipre, cando se dirixía á faixa de Gaza. Esta interceptación resulta totalmente contraria aos tratados internacionais. Calquera ataque destas características constitúe un crime de guerra e un ataque directo contra a soberanía do Estado do pabillón dos barcos, vulnerando de xeito flagrante o dereito marítimo internacional, a liberdade de navegación no alto mar e a Convención das Nacións Unidas sobre o Dereito do Mar. O asalto e secuestro das persoas activistas a bordo inclúe a 7 galegas e galegos, integrantes desta flotilla. Trátase dun secuestro ilegal en augas internacionais, polo que as persoas retidas deben ser liberadas de maneira urxente e inmediata. Ante esta nova agresión do Estado sionista, as institucións públicas e o municipalismo non poden ficar en silencio nin seguir permitindo a impunidade coa que actúa Israel. Vouche facer flipar outra vez, como dixestes antes, claro. En fin,
Nos queremos deixar claro desde o primeiro momento que condenamos calquera ataque contra misións humanitarias, contra civís ou contra persoas que participen en accións de carácter humanitario e solidario. E, por suposto, defendemos o respeto aos dereitos humanos, a vida, a paz e o dereito internacional en calquera lugar do mundo. Ninguén debería sufrir violencia, persecución, fame ou morte por razón dun conflito político ou militar. E faltaría máis que desde esta corporación non se defenderan principios tan básicos como a dignidade humana, a convivencia e o respeto polos dereitos fundamentais. Por iso, nós imos votar a favor desta moción. Dito isto, sigo mantendo a miña coherencia expresando a miña opinión, solo faltaría, e volvo a manifestar que creemos que os plenos municipais deben manter sempre o equilibrio entre o posicionamento institucional ante cuestións humanitarias graves e a atención aos problemas e competencias propias dos concellos. Nós pensamos que os veciños e veciñas de Arteixo tamén esperan desta corporación solucións aos problemas reais do municipio, uns plenos con unha política centrada no día a día da cidadanía. Dito isto, nos votamos hoxe a favor da paz, dos dereitos humanos e da dignidade das persoas, principios que deben defenderse sempre e en calquera parte do mundo. Gracias. Ben, anunciar, dende logo, o noso voto a favor desta moción, non pode ser de outra maneira, aínda que nos seus puntos de acordo solicitan ao Goberno de Estado que utilice mecanismos de urxencia, diplomática, etc. Eu creo que a posición do Goberno do Estado é ben clara e creo que, ademais, está costando ao Goberno do Estado lle está costando un señalamento sobre a súa posición en contra dunha guerra, de un xenocidio contra os palestinos e contra a supremacía de un pobo como é o pobo xudío, o sionista, porque non podemos meter a todos os xudíos no mesmo saco. Non todos pensan igual e non todos actuarían da mesma maneira que están a facer agora o goberno de Israel. É lamentable e triste que o mundo este indo a un abismo que está indo, con unhas guerras terribles, con un holocausto, vamos a decirlo así, que ese pobo sufrira un holocausto non fai tantos anos en Europa e que agora sexan eles mesmos quen o están cometendo contra palestinos, contra libaneses, contra moitísimas persoas, a vejación a que someteron a xente que só quería chegar ao lugar para axudar, para transportar víveres e axuda para a xente que está sufrindo esa vejación, ese xenocidio, pois esas imágenes que supoño que todos veríamos na televisión dun ministro israelí chamando terroristas a xente que o único que levaba era axuda humanitaria, a forma en que os trataron, a vejación a que os someteron, todo eso creo que todos os que estamos aquí estamos no mesmo sentimento, non? Creo que é inevitable que todas as persoas de ben, e aquí estamos persoas de ben, poidamos estar de acordo con semejantes barbaries, non? É certo que Israel non está só, non nos olvidemos que hai xente importante e países importantes como Estados Unidos con un goberno dirixido por Trump que o están apoiando e que no seu propio país están facendo cousas terribles tamén, como encarcelando a inmigrantes, separando pais de fillos, etc. Creo que non fai falta que eu mencione moito máis aquí porque todos o conocemos, todos o vemos a diario, na prensa. É terrible o que estamos a vivir. E tamén é terrible que parece que a Unión Europea, pois non estou totalmente de acordo co que di a moción, non pon todos os medios que debería poñer e parece que está a virar a cabeza cara a outro lado e non lle interesa ver a realidade de Israel, do que está a facer Israel non agora mesmo e o que están facendo outros países. Por tanto, pouco máis que dicir. Creo que esta moción, igual que outras, pero esta é importante traela aquí
e a todos os plenos de todos os concellos de todo o país. E non só deste país, de todos os países. Por qué? Porque a xente ten que saber, a través de nós, dos representantes públicos, que fomos elixidos democráticamente por eles e, por tanto, os representamos, e ten que saber, a través de nós, a nosa posición. Si nós estamos a favor ou en contra destas guerras, destes xenocidios, deste holocausto que se está a levar nesta parte do mundo e en outras partes do mundo. Si estamos a favor do mensaxe que está impoñendo a ultradereita de odio contra persoas como a nós, contra seres humanos como a nós, que hoxe lle toca a esta parte do mundo e noutro momento, nun futuro, non sabemos se nos pode tocar a nós. Non o sabemos. Está claro que hai uns poderes económicos moi grandes con uns intereses moi importantes de manexar o mundo, de manexalo para obter máis riqueza aínda da que teñen. Poderes políticos que queren seguir determinando a vida da xente da pé e que lles importamos moi pouco, que somos nada máis que muñecos nas súas mans, que lles dá igual que nos maten, que destruan as nosas cidades, que fagan o que queiran con nós. Por lo tanto, esta moción debe de estar aquí e debe de estar en todos os plenos de todos os concellos. Nada máis. Sí, cando falamos de competencias, é certo que sí, que nos queda un pouco lesos esta situación, pero, dende logo, manifestamos a nosa preocupación pola situación producida tras a interceptación desta flotilla, non? Con destino a Gaza, na que viaxan, entre outros, tamén varios galegos, non? Entón, ante estes feitos, sí que consideramos prioritario garantir en todo momento a seguridade, o que é a integridade física, os dereitos das persoas embarcadas e así como facilitar a necesaria asistencia consular e diplomática aos cidadáns afectados. E do mesmo xeito tamén queremos expresar a importancia de que todas as actuacións relacionadas con esta situación se desenvolvan con absoluto respeto ao dereito internacional, aos dereitos humanitarios e aos principios de protección das persoas civís que deben prevalecer en contextos de especial tensión e complexidade internacional. E xa para finalizar, que non me vou estender máis, reiteramos a necesidade de seguir promovendo o diálogo, a cooperación internacional e as solucións pacíficas como ferramentas imprescindibles para avanzar cara á estabilidade, a protección da poboación civil e o cumprimento dos principios recollidos no marco do dereito internacional. Ben, só desde outubro do ano 23, Israel asesinou de xeito directo a 70.000 persoas. 70.000 persoas. Vamos a decir que son 2 veces o Concello de Arteixo. A parte das que está deixando morrer de fame ou por falta de asistencia sanitaria. O día 15 de maio conmemorouse o Día da Nakba, que no ano 48 se comezou a conmemorar. No ano 48 vai facer casi 100 anos, ainda quedan 21 ou 22, e que lembra o inicio do desprazamento masivo e forzoso da poboación palestina. Isto é concluinte. Pero aparte de todo isto, é que Israel vai da man dos Estados Unidos, que Israel está aí grazas en parte a Gran Bretaña, que ten moitísima culpa. Pero aparte de todo isto, desde o ano 25, xa o ano pasado, que se fixo o alto o fogo ou a tregua, como lle chamemos, Israel seguiu bombardeando a poboación palestina a pesar do cesamento do fogo. Bloqueou e restrinxiu a axuda humanitaria,
como este é un exemplo, porque a verdade é que isto non se entende. Bloquear a restricción e restringir a axuda humanitaria cando estás nun alto fogo é que o que queres é eliminar esa poboación. Por tanto, é un xenocidio. Non só vai aí a cuestión. Ataques contra persoal sanitario e humanitario. Destrucción de edificios civís e infraestructuras. Bueno, mortes de civís en ataques selectivos, incluso en campamentos. E evidentemente, abusos, detencións, como poden ser estas, o día a día da poboación palestina hoxe en día. Pero eu quería tamén facer unha reflexión. Se hai unha tregua, un alto ao fogo, como é que Israel vai a augas internacionais de libre navegación a pola flotilla que vai entregar alimentos e medicinas á poboación palestina? Por qué? Entonces, de que vale o alto ao fogo? Están a mercede do que digan no goberno sionista, porque non se lle pode chamar xudeu. En Israel hai moita xente que está en contra deste goberno sionista de Netanyahu. E entón, bueno, pois é así, non? Desde o alto ao fogo, casi van 1000 persoas palestinas mortas, basicamente desde outubro do ano 25. Pero quero rematar esta primeira intervención dicindo que o Concello de Arteixo non pode quedar á marxe do que sucede fora do Concello de Arteixo, como, por exemplo, este caso. Temas galegos, españois, europeus ou mundiais non son alleos a Arteixo. En Arteixo vive xente palestina. Arteixo está no mundo e lle afecta directa ou máis directamente ou menos, máis indirectamente, lle afecta o que sucede no mundo. E quero rematar con xa que o señor alcalde aludiu a Blade Runner antes, pois eu vou rematar con un poema de Bertolt Brecht, famoso, ademais, que di que primeiro levaron aos xudeus, vaya cuestión, pero como eu non era xudeu non me importou. Despois levaron aos comunistas, pero como non era comunista tampouco me importou. Logo levaron aos obreiros, pero como tampouco era obreiro tampouco me importou. Máis tarde levaron aos intelectuais, pero como non era intelectual tampouco me importou. Despois seguiron cos curas, pero como non era cura tampouco me importou. Pero agora veñen por min. Pero é demasiado tarde. Non deixemos que estas cousas que suceden no mundo cheguen demasiado tarde. No sé yo si sería el poema más acertado, pero bueno. Noelia. Sí, rapidamente. Eu, a verdad, escoitar certas cousas, non sei se son vaciles ou que son, a verdad é que me fai pensar que o mellor a que estou flipando sou eu ou vivo nun mundo paralelo, a verdad que sí. Eu creo que os nosos veciños e veciñas primeiramente nos coñecen un pouquiño e se pensan que estamos a favor das guerras, do terrorismo, etc., a verdad que malimos. Sí que estamos sempre dicindo que hai competencias que se nos escapan por falta de ter esa competencia. De que estamos a falar? Eu non digo que isto non poida vir aquí. Digo que se deberían centrar o debate a problemas que podemos resolver desde a posición que temos. Defendemos, por suposto, como dixen antes, os dereitos humanos, a vida, a paz e o dereito internacional en calquera lugar do mundo, por suposto que o defendemos. E oxalá se acabaran, porque lamentablemente sempre a sofren quen menos o merece, por intereses que nada benefician os cidadáns. E a verdade que veña o Partido Popular a darme leccións a min na anterior moción, non nesta, cando son eles os que patan con vos, a verdade é que sí que creo que estou flipando.
Faltaría máis que desde esta corporación e desde o meu grupo non se defenderan principios básicos, como dixen, como é a dignidade humana, a convivencia e o respeto polos dereitos humanos. Por eso ratifico o meu voto que será a favor desta moción. Nada máis. Gracias. Sí, disculpar a miña compañera que ten que ir ao médico. Establecer un criterio que eu creo que... Eu non poño en dúbida que todos os que estamos aquí sentados teñamos o mesmo sentimento de que Israel está facendo as cousas dun xeito vomitivo. O que pasa é que é importante traer estas cousas a debatir aos plenos municipais, porque isto vai escalando e vai chegando outros ámbitos, e tamén os líderes dos partidos van vendo o que pensan tamén as súas bases, que é importante, os seus dirixentes institucionais e os seus concelleiros, para tamén tomar unhas medidas ou outras. Aquí todo o mundo non é igual. Ayuso acaba de premiar fai pouco a Israel, con Netanyahu ao fronte. Fai pouco, lle deu premios. Eu escoitei en moitas ocasións tamén como Ayuso se posiciona a favor do Estado de Israel, e o señor Aznar tamén, e son parte importante do Partido Popular. Non digo que os que están aí sentados pensen o mismo, pero seguramente dentro do Partido Popular, igual que o pensan Aznar, o pensan Ayuso, e os pensan outros, o señor Feijóo, que lle costa moito falar mal de Israel, dice, seguramente hai máis que o pensan. Isto non é aquí todos somos moi buenos, non, aquí hai unha realidade clara, establecida por criterios e comentarios e comportamentos. E o Partido Popular ten que explicar porque está continuamente sentado cerca do señor Donald Trump. Fai pouco se fixo público como o señor Feijóo, a señora Ayuso e a señora Abascal estaban reunidos na embajada americana. Que instruccións estaban recibindo? Por que o Partido Popular de señor Feijóo lle costa tanto falar mal do señor Trump? En que clave estamos? Se goberna o Partido Popular, vai a facer aquilo que quere o señor Trump? Porque xa sabemos que vai a facer, o gran responsable do que está pasando en Israel é o goberno americano de Donald Trump. Por lo tanto, creo que é bon que vostedes lle fan saber ao seu partido que moita xente no Partido Popular non está de acordo, porque eu creo que moita xente que dirixe o Partido Popular sí que está de acordo. Dicen que iba a ser moi breve e, claro, non vou a poñerme a falar agora aquí de Ayuso, de Trump, ou poderíamos falar, Martín, das instruccións que nos poida estar dando Zapatero estes días. Podemos entrar aí a ver que discurso e que diálogo nos pode dar vostede co señor Zapatero. Polo tanto, manifestamos, oxalá tiveramos competencias no Concello de Arteixo para poder axudar e tomar boas decisións para poder acabar con toda esta situación e, polo tanto, manifestamos, dende logo, reitero, a preocupación por a situación e, dende logo, promover o diálogo, a cooperación internacional e dar solucións pacíficas ante todo isto. Gracias. A ver, todos sabemos as amistades de Ayuso, incluso cos grandes empresarios israelíes que andan por aquí pola Península Ibérica, por España, etc. E a Aznar tamén, que crea o seu lobby Friends e non sei que máis, pero tamén con a axuda de israelíes, etc. Por tanto, quen defende, pois, eu non vou dicir que o PP todo defende evidentemente a Israel, pero que calan con respecto aos seus máximos dirixentes, sí, e iso é así. Eu non sei se esta moción aínda vai seguir adiante, se non, pero desde logo que se esta moción non sae adiante necesitamos unha reflexión moi profunda do que está a suceder. E a verdade é que levamos moitos mortos xa, porque o contamos desde o ano 23, porque é a maior catástrofe que sucede desde o ano 48, que xa digo que comezou todo os desplazamentos dos palestinos, non?
E é así. Necesitamos unha reflexión moi profunda e necesitamos saber onde estamos, porque isto é inconcebible que suceda en pleno século XXI. Bueno, yo no quiero entrar en debates de ámbito nacional, pero me lo pusieron en bandeja. Criticaban aquí que Ayuso premiaba a Israel, que no todos... Yo les tengo que recordar que hace no mucho tiempo Pedro Sánchez acaba de entregar el Sáhara a Marruecos. Por cierto, Martín, usted viajó a Argelia a cambio de refugiados saharauis defendiendo al pueblo saharaui. Ahora el paquete, el lacito es, oye, no sabemos por qué, creo que lo intuimos, Marruecos para el Sáhara para Marruecos. Oiga, Marruecos es el principal socio militar de Israel. Marruecos, principal socio militar de Israel. Y el desarrollo de la defensa del pueblo de Marruecos o de la nación de Marruecos va a fundamentarse en la tecnología de Israel. Eso no cuenta. Vamos a pedir por parte de la Comunidad Económica Europea que rompamos las relaciones con Israel, pero no nos acordamos de que Pedro Sánchez, donde dijo Dios, no se equivocó, cambió de opinión. Le tocó, ese día se levantó con un pie o con otro pie y cambió de opinión y entrega completamente todo lo que es el Sáhara. Bueno, vale. No, España no tiene nada, Juan. No, claro. Pregúntele a Argelia cuál es la opinión de Argelia, pregúntele al pueblo saharaui lo que piensa el pueblo saharaui. Yo no lo sé. Yo tampoco, pero claro, había que nombrar a Ayuso. Sí, había que ayudar a Ayuso, había que criticar a Ayuso. Bueno, pues de verdad, mírense en lo que tienen en casa. Yo de verdad, tampoco es nada fiable Pedro Sánchez, en este caso, apoyando a Marruecos la entrega del Sáhara y cuando lo vuelvo a reiterar, principal aliado del Magreb de Israel es Marruecos. Marruecos. Y luego, muchas veces, yo voy a repasar desde el 2019 las mociones que trajo Alternativa a dos Veciños aquí al Pleno. A ver si hay alguna moción generalista. Bueno, del 19 no, que tampoco duró mucho, que Patiño se fue. Pero desde el 23 vamos a repasar si, en este caso, Alternativa a dos Veciños presentó algún tipo de moción, cuando estaban ustedes en Alternativa a dos Veciños, si presentó algún tipo de moción generalista, porque creo que alguna sí que se presentó. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción? Punto 12º. Moción do Grupo Municipal de non adscritos para demandar o arranxo urxente e o reasfaltado integral da estrada AC 552 ao seu paso polo municipio de Arteixo. Moción para demandar o arranxo urxente e o reasfaltado integral da estrada AC 552 ao seu paso polo municipio de Arteixo. A estrada autonómica AC 552 ao seu paso polo municipio de Arteixo presenta un estado de deterioro generalizado en distintos tramos en ambos os sentidos de circulación, tanto en dirección a Coruña como en dirección a Arteixo, cunha situación especialmente grave na zona de Vilarrodís, onde o firme se atopa prácticamente desfeito, con numerosas fochancas, desprendementos de material asfáltico e zonas moi degradadas. Esta situación provoca molestias continuas ás persoas usuarias da vía, danos materiais nos vehículos que circulan por ela e, sobre todo, supón un risco evidente para a seguridade viaria, podendo derivar en accidentes ou situacións de perigo, especialmente para motocicletas e vehículos de dúas rodas.
A AC 552 constitúe unha das principais vías de comunicación que atravesan o municipio, soportando diariamente un elevado volumen de tráfico, polo que resulta imprescindible garantir unhas condicións axeitadas de conservación, seguridade e funcionalidade. Non resulta admisible que unha infraestrutura viaria destas características continúe presentando un estado de deterioro tan acusado, obrigando a veciñanza e as persoas usuarias da vía a circular en condicións deficientes e potencialmente perigosas. O Concello de Arteixo, como administración máis próxima á cidadanía e en defensa dos intereses xerais da veciñanza, debe reclamar de maneira firme á administración competente a adopción das medidas necesarias para resolver esta situación. Por todo o exposto, proponse o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestruturas da Xunta de Galicia e a Axencia Galega de Infraestruturas a proceder de maneira inmediata á reparación dos tramos deteriorados da estrada AC 552 ao seu paso polo municipio de Arteixo. Segundo, instar a execución dun plan integral de reparación e resfaltado completo da estrada AC 552 ao seu paso polo tramo municipal de Arteixo, ante o evidente estado de deterioro generalizado que presenta a vía. E terceiro, dar traslado do presente acordo á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestruturas da Xunta de Galicia e a Axencia Galega de Infraestruturas para o seu coñecemento e efectos oportunos. Moitas gracias. Ben, pois atendendo a esta moción, para demandar este arranxo urxente e reasfaltado, bueno, pois da C552, entendemos que, bueno, non sei se ten a categoría de moción, porque a presentou Noelia como moción, pero, bueno, entendemos que si esta AC552 sí que necesita un amaño e, por tanto, pois tampouco vemos máis alá de que se inste para que se amañe a Consellería de Vivenda, bueno, a Axencia Galega de Infraestruturas, pois acceda a amañalo e acceda a decentala. Non son moitos coches, moitos vehículos que pasan por esa estrada todos os días e evidentemente ten que desgastarse no seu asfaltado, non? E, por tanto, nós creemos que hai que atendela e para que, bueno, pois eses coches, pois eses vehículos volvan a pasar por un asfalto decente. Nada máis. Bueno, o noso voto vai ser a favor, claro. Sí, fai 3 meses, se non recordo mal, no pleno ordinario do mes de febreiro, este grupo presentaba unha iniciativa falando precisamente de certo mal estado no cual se atopaban as vías do noso concello, tanto as que teñan que ver a nivel local, coas que teña que ver co nivel da Diputación, coas que teñan que ter que ver co nivel autonómico e tamén do Estado, non? Falábamos aquí e facíamos un debate sobre a necesidade, despois dunha época de chuvias fastidiadas, este ano tuvemos unha época de chuvias longa e que produxo bastantes problemas en case todas as estradas de Galicia e de moitos sitios, non? Porque xa vimos a pila de cuestións que pasaron incluso en todo o Estado por o tema das chuvias. É certo que aquí as infraestructuras estaban deterioradas, os firmes estaban en bastante mal estado, e recordo que nesa moción pedíamos precisamente que se fixese un análise integral de como estaba todas as estradas do noso concello, que aquelas que foran de titularidade municipal, que se reparasen, ainda que non estuveran dentro dos períodos establecidos nos planes de asfaltado, este tipo de cuestións, non? De feito, si me consta, por exemplo, que ahora mesmo se está reparando a travesía de Meicende, porque estaba moi mal estado. Outra cosa que debatíramos
a forma de facelo ou dos tempos en como se está facendo, pero si é certo que se falou de facer ese plan integral para, como decía, na parte local, iniciar os arranxos oportunos, evidentemente, con respecto a outras administracións, facerlle chegar, que é iso que pedíamos nós, que lle fixéramos chegar pois como estaban as estradas que son da súa competencia, pero que están dentro do noso municipio, para exixirlles que tomen acción e que tomaran acción e que, por lo tanto, pois levaran a cabo as accións pertinentes. Entre elas, falábamos claramente nesa moción, eu falei claramente da C552, que é certo que ten moitas deficiencias no seu firme, porque é unha das estradas probablemente que absorba o maior número de vehículos de todo o Concello, tanto esa como a C415. Por tanto, nada novo baixo o sol, eu creo que isto xa está pedido do mes de febreiro. Si me gustaría ver se está facendo ese seguimento, se lle enviou algo a Xunta de Galicia, algunha solicitude, algún requerimento de que puxesen especial énfasis, se teñen algunha contestación e cando van a proceder, pois polo menos a ter a 552 en bo estado. Porque, volvo a repetir, aquí neste Concello, nunha situación lamentable de mantemento da A6, certo? Unha temporada que a A6 carecía de un firme adecuado, moi perigoso, non só neste concello ou no entorno deste concello, ni nesta provincia, senón tamén noutras provincias. Tamén é certo que se estaba a espera de facer unha renovación integral de certos tramos, e aquí se pediu nombrar non persona non grata ao ministro. Eso se dixo aquí no seu día. Eu non vou ir a eso ni moito menos. O que sí me gustaría era que o Concello fixese ese traballo de requerir, no que non é competencia súa, de requerir os seus compañeiros, que non deixan de ser membros do Partido Popular, que poñan énfasis ahora mismo en reparar esa estrada que creo que está en mal estado, igual que o teñen que facer co resto, independentemente de quen goberne, sexa a Diputación ou sexa o Goberno do Estado, porque creemos que sobre todo no que ten que ver coa seguridade vial é esencial ter uns firmes axeitados e, por lo tanto, nos vamos a votar a favor desta moción. Ola, moi bons días a todos. No relativo á moción que nos ocupa, este grupo de goberno quere facer dúas consideracións. A primeira delas é que vimos reclamando xa dende fai tempo, sobre todo ao longo do inverno, a subsanación das fochancas habidas principalmente na zona de Vilarrodrís. Fochancas que sí foron reparadas, pero que non tiveron unha reparación efectiva porque quizáis polas condicións climatolóxicas pronto se volveu a repetir a circunstancia e hoxe en día realmente son unha realidade e necesitan dunha actuación urxente. Actuación que, por outra banda, estamos reclamando estes días e temos o compromiso por parte da AXI que vai a proceder a actuar nas próximas semanas e que solventará esta circunstancia. E a segunda consideración, digamos, é relativa a que, en paralelo a esta reclamación, establecemos un procedimento de demanda a AXI dunha, digamos, actuación integral da C552, dende a báscula hasta o núcleo de Arteixo, porque creemos que é moi necesaria. Esta actuación integral non a enfocamos ou non queremos que vaya só referida á reposición dos firmes que están en mal estado, senón creemos que hai outras cuestións a abordar, como pode ser a organización do tráfico, ou mellor en ubicacións concretas podíase facer un desdobramento dos carrís. Tamén é necesario mellorar a señalización horizontal e vertical da vía. É moi necesario tratar de aumentar todo o que se poida a seguridade e garantizar a seguridade peonil, principalmente nos pasos de peóns. E tamén nos parece moi interesante que se tomen medidas para mitigar o que é a contaminación acústica. O sea, é unha vía que se prolonga, que se estende ao largo de núcleos de población moi importantes, e hoxe en día hai certas, digamos, ferramentas técnicas que posibilitan isto, como pode ser a utilización de pantallas antirruido en ubicacións concretas e, sobre todo, a utilización de aglomerados fonoabsorbentes que mitigan moito o ruído que
que xeran os vehículos, sobre todo os vehículos o tráfico pesado cando circula pola vía. Froito desta demanda, a AXI xa está a traballar nun proxecto integral, o cal está moi avanzado, e serán obras que se prolongarán neste tramo que acabo de citar, un tramo de aproximadamente 11 kilómetros, e cuxa inversión superará o 1.000.000 de euros con creces. O sea, unha inversión moi importante para, poñer en valor esta vía e abordar esas cuestións de mantemento e de reposición necesarias. Dito todo isto, xa para rematar, habida conta do que expresei e tamén habida conta de que estamos de acordo no contido da moción presentada por Noelia, pois expresar que o noso sentido do voto vai a ser favorable tamén. Moitas gracias. Bueno, brevemente dicir que antes de traer esta moción, porque o facía referencia a isto Xurxo, trouxemos fai uns meses, non fai moito, un rogo que facía referencia ao mesmo, o cal non se tivo en conta ou, como decía Camaño, non resultou as medidas que se tomaron. E consideramos que a situación cada vez se agrava máis e supón un risco evidente para a seguridade viaria, de aí esta moción. Me imagino que nos próximos meses é verdad que se continuará poñendo asfaltando, e creemos que isto é unha prioridade polo que dixen antes, polo tipo de vía que é e polo volumen de tráfico elevado que soporta. Eu espero que esta moción sexa resolta, se xa se está tramitando ou levando a cabo algunha deses trámites que hai que levar, pois moito mellor, mellor que mellor. Agradezco os votos favorables e tamén nos alegramos que, aparte de amañar este asfalto, pois se teñan en conta facer outro tipo de melloras, pois que evidentemente vai a beneficiar en concreto a esta estrada e a outros tramos que concorren por ela. Nada máis, gracias. Nada, pola miña parte nada máis. Bueno, es proyecto de la AXI, más de 1.100.000 euros, renovación del asfaltado principalmente desde la Opel hacia la rotonda de Sabón, también algunas cuestiones sobre todo de impacto acústico y dentro de lo que es la carretera de titularidad autonómica se ve también lo que son las actuaciones que están también ahora o van a iniciar la senda de Arteixo en comunicación a Lañas, ¿no? Yo sí que quisiera pues que los vecinos de Arteixo pues se dieran cuenta de cómo está la carretera de Suevos, ¿no? La DP, la 503, yo creo que está en estado lamentable. Pero bueno, que se vean. Tampoco creas que está muy bien la avenida Pastoriza, la que vosotros presentasteis el otro día también, un ruego sobre un paso de cebra que tiene que pintar la Diputación, pero también tiene un montón de baches. La avenida Pastoriza, Lo de Barrañán ya no tiene nombre. La DP, la 506, pues bueno, no sé. No sé qué están esperando, a que un día haya un accidente, pero la situación es lamentable, lamentable. Armentón, la 507, sí que es verdad que el tramo desde Armentón a Anzobre, que es cuando se hizo, está bastante bien, pero bueno, hay que ver después cómo está el tramo de Anzobre a Anide, a la salida de Casasnova. Está lamentable también. Bueno, no tenemos nada que decir, porque también está en un estado lamentable la 505, que por cierto es la carretera que va de Chamín a Santalla. Tampoco no hay nada que decir que está en un estado perfectamente de conservación de la 508, que es la que va de As Barreiras ao Iglesario. Perfecto, está, bueno, mi madre, es que yo creo que es de lujo está, ¿no? Es la 510 de Uses Ahorro, bueno, porque la arregló el Concello, también habría que darle un repasito. La 512, que también es la de uso, que ahora es la que estamos haciendo ahí en el cruceo que faltaba, menos mal que la está arreglando el cruceo que faltaba o Concello. La de Loureda, yo creo que es la carretera
mejor conservada por parte de la Diputación en el Concello de Arteixo, perfecta. Además, que vienen después los ruegos, maleza, no hay ninguna maleza en la carretera de Loureda, ninguna, está perfectamente cortada, invade, baches por todos los lados, es una carretera extremadamente ancha. Sí que está bien relativamente la cachada, eso sí que es verdad, que está bien la cachada, cuando se hicieron las aceras. Habría que mirar también el estado de conservación de la carretera de Callón, que también hay puntos críticos lamentables, hay faltas de pasos de cebra. Oye, 14 carreteras. Ya no vamos a irnos mucho más para atrás. 2023, 2026, actuaciones de la Diputación en Arteixo, 0. Mejoras de las carreteras de Arteixo, todas estas que estamos diciendo, 0. Xunta de Galicia, AXI, ya tiene el proyecto y próximamente va a licitar lo que es la mejora de la C552 con una inversión de más de 1.100.000 euros. Habrá que traer mociones todos, entonces. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Non hai asuntos de urxencia. Dase conta a continuación dos decretos e bandos dictados por a Alcaldía, concretamente os decretos 1052 até o 1345 do 2026 e das actas correspondentes ás sesións da Xunta de Goberno Local celebradas os días 23 de abril e 7 de maio de 2026. A continuación, ruegos e preguntas. Bueno, sí que antes de empezar con los ruegos y preguntas, volvemos también a, sobre todo, lo de intervención de este pleno. Debemos también cumplir lo que es el RON. El RON. Todos. Noelia, es verdad que el otro día lo detectó Martín, al ser concejala de no adscritas, tienes derecho a presentar una moción, no 2, ¿vale? Lo dice el RON. Y luego, el tiempo o la anticipación de presentar las preguntas son 48 horas antes del pleno. Y el tiempo para lo que son las intervenciones para presentar los ruegos son 24 horas del pleno. Ajustémonos todos. Y luego el público no puede intervenir. ¿Vale? Ajustémonos todos. Si lo queremos hacer bien. Si no, oye, pues toca al final que cada uno libre albedrío. Pero vuelvo a reiterar, si vemos que esta situación pues va a continuar así, pues oye, pues al final tendremos que plantear la modificación otra vez del RON. Pregunta 1. Incumprimento das prescricións técnicas do contrato de servicio de desbroce na rede de vías municipais do Concello de Arteixo. Tal e como se pode comprobar en distintos puntos do municipio, a empresa adxudicataria do contrato correspondente ao servicio de desbroce na rede de vías municipais do Concello de Arteixo está incumprindo as prescricións técnicas que rexen dito contrato. En concreto, segundo establece o punto 3 do prego de prescricións técnicas, ademais da execución dos traballos de desbroce, a empresa debe proceder á recollida, carga e transporte dos produtos resultantes dos traballos realizados, así como a limpeza manual complementaria cando resulte necesario, pero a realidade observable en diferentes puntos do termo municipal evidencia que estes traballos non se están executando conforme as obrigas contractuais establecidas, permanecendo restos vexetais e residuos derivados do desbroce nas marxes e contornas das vías co conseguinte deterioro do entorno, molestias para a veciñanza e posibles problemas de mantemento e seguridade. Achégase unha imaxe correspondente ao lugar da Xesteira Armentón. Preguntamos, ten constancia o Goberno Municipal deste incumprimento das obrigas contractuais por parte da empresa adxudicataria do servicio de desbroce? Que mecanismos de control e supervisión está a exercer o Concello para garantir o correcto cumprimento das condicións establecidas neste contrato? Vai exixir o Goberno Municipal á empresa adxudicataria o cumprimento íntegro das obrigas recollidas no contrato e se procede a adoptar as medidas que corresponden ante este incumprimento? Segunda, control da conexión á rede municipal de saneamento das vivendas situadas na contorna da ría de Barrañán. A ría de Barrañán continúa figurando un ano máis como único punto do municipio de Arteixo
con prohibición permanente do baño debido á presenza de contaminación microbiolóxica, segundo os datos publicados por Augas de Baño de Galicia. Trátase dunha problemática histórica que se ven arrastrando desde fai décadas. Compre lembrar que, grazas ao traballo de denuncia e impulso realizado nos mesmos no seu momento, conseguiuse no seu momento poñer fin aos vertidos de augas fecais procedentes da rúa Pedra da Area, que durante anos estiveron afectando a contorna da ría, logrando que esas vivendas fosen finalmente conectadas á rede municipal de saneamento. Por outra banda, segundo manifestacións públicas realizadas polo propio goberno municipal, a orixe desta contaminación atribúese á infraestrutura de depuración situada en Chamín e xestionada por Edar de Bens. Non obstante, dado que na contorna inmediata da ría existen vivendas situadas en zonas próximas ao propio cauce, como ocorre ao longo da rúa Punta Alta, resulta necesario aclarar se o Concello ten plenamente verificada a correcta conexión destas edificacións á rede municipal de saneamento, descartando así a existencia doutros posibles focos contaminantes. Pode certificar o Goberno municipal que a totalidade das vivendas situadas ao longo da rúa Punta Alta e noutras zonas da contorna inmediata da ría de Barrañán se atopan debidamente conectadas á rede municipal de saneamento? Realizou o Concello inspeccións ou comprobacións específicas para verificar esta circunstancia e descartar a existencia dos vertidos irregulares procedentes destas vivendas? Mantén o Goberno municipal que a orixe da contaminación procede exclusivamente da infraestrutura de depuración situada en Chamín e xestionada polo Edar de Bens? Instalación e iluminación do novo aparcamento público Rúa Sinforiano López. Atendendo a queixas e demandas trasladadas por veciños e usuarios da zona, púxose de manifesto que o novo aparcamento público situado na Rúa Sinforiano López carece completamente de iluminación pública, circunstancia que xa ver evidentes problemas de visibilidade e pode derivar en problemas de seguridade, especialmente en horario nocturno. A inexistencia de iluminación nesta infraestrutura pública dificulta o seu uso en condicións adecuadas por parte de peóns, condutores e persoas usuarias do aparcamento, podendo incrementar o risco de posibles incidentes ou accidentes. Resulta difícil de entender que unha infraestrutura pública de nova creación fose posta en servizo sen dotala dun elemento tan básico e esencial como a iluminación pública, imprescindible para garantir a seguridade e o correcto uso do espazo. Rogamos que o Goberno municipal proceda a maior brevidade posible á instalación da iluminación pública necesaria no novo aparcamento de Sinforiano López. Situación das prazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida no lugar de Rañobre. No seu día esta cuestión xa foi trasladada ao Pleno Municipal poñendo de manifesto a necesidade de habilitar prazas de estacionamento reservadas para persoas con mobilidade reducida no lugar de Rañobre en Oseiro, ante a demanda veciñal existente, existindo incluso informe favorable do Servizo Municipal correspondente. Pero transcorrido todo este tempo a situación continúa sen resolverse, perpetuando unha carencia que afecta directamente a accesibilidade e a calidade de vida das persoas afectadas. Por que motivo continúa sen executarse unha actuación que xa contaba con informe favorable municipal? Existe previsión concreta para a habilitación definitiva destas prazas? Considera o Goberno municipal aceptable que unha necesidade vinculada á accesibilidade continúa sen atenderse tras todo ese tempo? Actuación urxente ante o deterioro do teito do auditorio do Centro Sociocultural de Meicende. Hai varios meses desta representación municipal puxose en coñecemento do Goberno municipal a situación do deterioro que presenta o teito do auditorio do Centro Sociocultural de Meicende, advertindo expresamente do posible risco que esta situación podía supoñer para as persoas usuarias deste espazo. Rogamos que o Goberno municipal actúe con carácter urxente para aliviar o estado do teito do auditorio Centro Sociocultural de Meicende e adoptar medidas necesarias para garantir seguridade das persoas usuarias e evitar posibles riscos. E o último, a actuación de mantemento en elementos da área recreativa dos Barreiros na parroquia de Monteagudo. Obsérvase un evidente deterioro en distintos tramos dos cerramentos de madeira con elementos deteriorados ou ausentes, presentando un estado de conservación deficiente. Así mesmo, o pequeno estanque presenta auga estancada e turbia, acumulación de residuos e unha evidente falta de mantemento, sen que se aprecie o funcionamento do sistema de circulación de auga. O correcto mantemento destes espazos públicos resulta fundamental para garantir a súa adecuada conservación e uso por parte da veciñanza. Rogamos que se proceda a maior brevidade posible a reparación e acondicionamento dos tramos señalados e a limpeza e posta en corrente funcionamento do pequeno estanque existente. Moitas gracias.
Sí, leo primeiro as 3 preguntas e logo Suso lerá os robos. Obras de Santalla. A Igrexa de Santalla é un dos bens patrimoniais, culturais e históricos máis importantes que ten o noso Concello. Sabemos que se van a executar, ou se están executando diversas actuacións ou traballos menores no entorno do Igresario de Santalla. Como pensaba o Goberno local, necesítanse permisos de patrimonio e tamén un seguimento arqueolóxico se se moven terras como é a renovación do pavimento. Por iso preguntamos: téñense os permisos requeridos por ditas obras? Hai control arqueolóxico nas obras do Igresario de Santalla? Existe proxecto de memoria de obra económica de ditas actividades? En caso afirmativo, gustaríanos acceder a unha copia. A segunda pregunta é sobre o proxecto Londra, no traxecto do río Balaños, o río Arteixo, que vai desde a Ponte da Farmacia ata a Ponte dos Brozos, observase que a terra de recheo incorporada no proxecto Londra foi desaparecendo. Ademais, na lagoa preto do centro cívico, notase unha alarmante falta de agua. O tempo, a rampa creada para a actuación dunha excavadora e unha vez rematada a actuación desta, quedou así sen recuperar o terreo a súa forma original. Por iso preguntamos a que son debidos estes problemas. Pensa o Goberno do Concello actuar sobre estas circunstancias cara a súa solución? A terceira pregunta é sobre a regularización viaria na zona das repúblicas. No proxecto de regularización viaria na República de Salvador, Rúa Nicaragua, Rúa República de Cuba, Rúa Honduras, Rúa Costa Rica e Rúa Cidade de Montevideo, bótase a faltar unha actuación sobre o resto das rúas da citada zona. O tempo existe un problema de seguridade viaria na Rúa Pedras na súa confluencia co Río Castellao, debido a que os vehículos que se incorporan esta última dende a Rúa Pedras, en vez de tomar a dirección obrigatoria cara a dereita, toman a dirección prohibida cara a esquerda, provocando un problema de seguridade viaria no que se repiten situacións peligrosas. Por iso preguntamos cual é o motivo de que non se actúe sobre o resto das rúas da zona das repúblicas neste proxecto de humanización e logo vai actuar o Concello para evitar o problema de seguridade viaria na confluencia da Rúa Pedras coa Rúa Castelao. Ben, sigo eu cos 3 robos. En agosto de 2013, unha noticia nos medios decía así: os traballos de mellora levados a cabo polo goberno local no bombeo do Rañal non deron os seus froitos. O concelleiro de Obras naquel momento asegurou en pleno ante unha pregunta do BNG que os constantes verquidos ocasionados polo deficiente funcionamento desa infraestructura é un dos problemas máis serios de Arteixo. O edil confía en que o traspaso da rede de saneamento da sociedade que xestiona a estación depuradora de augas residuais de Bens, unha cesión que explica realizarase a finais de setembro ou principios de outubro, supoña unha mellora no servizo. Non é de recibo que en 2026, isto era en 2013, aínda sexan recurrentes os verquidos ao río como o pasado o día 4 do mes de maio, sobre todo cando temos programas europeos con moitos cartos subvencionados para a mellora do río e do entorno. Por iso rogamos se nos diga cal é o problema e se apliquen as solucións que provocan ditos verquidos definitivamente. O seguinte é sobre a Ría de Barrañán. A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade da Xunta de Galiza fixo público o listado das zonas onde estarán prohibidas ao baño de forma permanente e nesa lista estaba por enésima vez a Ría de Barrañán. Xa o ano pasado, por estas datas, o BNG trouxe un requerimento e xa non é a primeira vez que se traía. Na Ría de Barrañán, referente costeiro do noso concello, está contaminada. Nun concello onde o goberno local fai alarde de bandeiras azuis na Ría de Barrañán, polo menos, hai que poñer unha bandeira negra. Non sabemos se hai máis puntos negros na nosa costa e por iso rogamos que dunha vez por todas se recoñeza a causa e se actúe para que a Xunta non lle quite as cores ao goberno local de Arteixo e todos podamos disfrutar do baño nese entorno. Por último, das humidades no edificio do balneario. No edificio do balneario, en concreto, na zona dedicada na planta baixa ou Concilia para nenos e nenas, estáse a detectar humidades no chan que provocan o levantamento do mesmo. E por iso rogamos que se actúe sobre este problema e se amañen axeitadamente estas deficiencias.
Sí, nós presentamos rogo 3 preguntas. O primeiro rogo é un tema que xa vou presentar por vía de escrito con relación á zona de aparcamento que existe na rúa Gregorio Hernández en Pastoriza, unha das perpendiculares á avenida de Pastoriza. Hai un sitio onde malamente pode aparcar un coche polo tema da anchura e están aparcando 3. Nos mandan fotos continuamente, casi todos os días desa situación e nós o que pedimos lle rogamos ao Concello é que elimine esa zona de aparcamento. Eu creo que é fácil de eliminar esa zona de aparcamento con algún tipo de infraestructura e en tal caso que se habilite aparcamento na avenida de Pastoriza, que nos fai pouco incluso presentamos unha iniciativa pedindo que aquela zona ou que se fixese o mismo que se fixo en Arteixo, que se alugase ou que se fixesen as actuacións oportunas para que aquilo fose dun xeito limpio. Con relación ao aparcamento de Sinforiano López, que foi tamén algo no que insistimos dende fai moitos anos, ao final se decidiu facelo, nós damos a noraboa porque se fixese, pero si é certo que puxemos unha énfase nunha determinada cuestión que se lle fixo chegar ao goberno en diversas ocasións. Unha era o problema que existía no terraplén que dá a entrada dende a última casa que está na avenida de Fisterra. Aquilo se enche de merda continuamente. Eu adxunto fotos para que se vexa o tema, o falei en diversas ocasións, en xunta de voceiros ou en conversacións co alcalde, de que ali se debería facer algo. É a entrada peonil óptima dende a avenida Fisterra. Podía establecerse por ali unha escaleira, algo para que pensar en algo para que o telo limpio ao mesmo tempo que fora a zona, non digo de coches, pero si a zona peonil, unha zona peonil para poder entrar. E logo, evidentemente, algo que xa pasou cando se fixeran as obras na Praza de Figueiroa, que cando se fan infraestructuras, que se pense tamén na iluminación. Facer un aparcamento público no cual os veciños, como me dixeron a min, teñen medo de deixar o coche pola noite, tanto polo coche como por poder eles acceder ou deixar acceder, mulleres maiores, dicen que aquilo está moi oscuro. Por lo tanto, o que pedimos é que tamén se dote de iluminación. Outro con relación á ordenanza de taxis. Isto se preguntou tamén na xunta de voceiros, se dice, porque nós levamos esperando moito tempo a ordenanza de ruídos, moito tempo a ordenanza de terrazas, moito máis incluso que esta, pero se dixo que primeiro iba a vir a ordenanza de taxis. O alcalde outro día dixo, bueno, estamos mirando as cuestións, hai que falar con tal. A día de onte non se falar ca asociación de taxistas. Eso que me comentaron. Por tanto, eu pido, por favor, que se fale ca asociación de taxistas e que se fale con grupos da oposición para buscar unha mellor regulación do taxi, tanto para os usuarios como tamén para os propios profesionais do servicio. Non se siga dilatando isto. Levamos co tema das terrazas anos e anos e anos. A ordenanza de ruido se iba a vir en novembro, señor Castro, estamos no mes de maio e seguimos esperando, dito por usted mismo. Non fagamos o mismo tamén cos taxis. E logo preguntas, unha con relación que eu decía antes, que me preocupa no sentido de que dá a sensación a veces que vostedes meten as cousas nun caixón e nin tan sequera as miran. Eu, evidentemente, igual non son para coller con tanto cariño como as que proporán os seus compañeros de grupo. Pero hai algo especialmente fastidiado que é salir á rúa e ver frases dibuixadas en algo público como fora moros, ou putos moros, ou puto PSOE. Isto trouxen fai meses, recordaredes todos, e se me dixo que esas marquesinas iban a ser limpiadas. No día de onte estaban exactamente igual. É certo que hai outras pintadas por encima, van pintando trapalladas. O único que fomentamos é que outro chegue e ponga puto PP, outro ponga... O sea, isto creo que se debía actuar, eu xa dixen aquel día, o alcalde dixo que sí, que por suposto, no Camiño da Fragua, no que conecta o Irsario de Pastoriza con Montillos. Todos sabemos, ali vai a xente a pasear, moitísima xente a pasear do entorno. E, por tanto, cumpran o que dicen aquí e límpiena. Con relación á limpieza de maleza e dos camiños, certamente nos comunican que se axilice todo o posible o tema da limpieza das pistas municipais, porque é certo que ahora mesmo teñen moitísima vegetación e, por lo tanto, un difícil tránsito. E tamén vexo últimamente que sabemos todos como está a lei antiincendios e que é obrigatorio por parte dos propietarios de fincas limpiar as súas pertenencias, e sabemos que hai concellos que o vimos nesta temporada como utilizan os seus medios que teñen para difundir, como lle advertín esta situación aos cidadáns para que as fincas estén limpas, non? E, por tanto, creo que o Concello, e por iso lle preguntamos por que non utilizan os medios que teñen a súa disposición para explicarlles aos veciños que teñen a obrigación de limpar esas fincas, e senón vai haber que entrar de outra maneira. Por tanto, eu creo que sería bon que vostedes fixeran algo, e logo tamén cando se ten previsto ter todas as pistas municipais rozadas, porque volvo a repetir que están nunha situación complicada. E logo con relación á axuda a domicilio,
non vamos a entrar aquí a debatir porque non veo o tema de que tarden un ano en tomar acción contra unha empresa que incumpría flagrantemente o contrato, pero si é certo que nos chegou que vostedes, dende o ano 91, o servicio de axuda a domicilio en Arteixo se dan das 7 da mañá hasta as 10 da noite. É certo que no último prego se estableceu de 8 a 10. Hai concellos que o fan de 8 a 10, outros de 7 e media a 10, outros de 7 a 10, independentemente, pois, cada un na súa zona, non? Pero é certo que aquí se fixo sempre de 7 a 10. E se fai de 7 a 10. É certo que debe haber alguna queixa a Xunta de Galicia, porque o prego pon de 8 a 10, e, polo tanto, vostedes están, intentando modificar eses horarios. Hai un prego que deben de estar redactando, supoño, para poñer en funcionamento, e nós lles pediríamos que mantiveran de 7 a 10. Por qué? Porque ten unha mellor fórmula para poder ubicar os servicios, porque xa temos un problema de persoal, porque xa temos un problema de atender a todos os usuarios, de que hai usuarios que van a centros de día que entran ás 8. Eu creo que ter esa flexibilidade, por lo tanto, permitir que sexa de 7 a 10, eu creo que é bon tanto para usuarios como para as traballadoras tamén que teñen as súas condicións laborais. E, por outro lado, tamén, para rematar, si teñen tamén previsto meter esas cuestións que ganaron por vía de litigios ou por negociación os traballadores e traballadoras de axuda a domicilio, metelas dentro do prego para que consten e así xa ter nos dous lotes esas condicións asentadas. Non máis e gracias. Contestar las preguntas, porque la verdad que hay contestaciones extensas, pero bien explicadas. Mira, en primer lugar, sobre el bombeo del Rañal, ante, en este caso, la intervención o la pregunta del Bloque Nacionalista Galego. Estos vertidos son alivios procedentes del bombeo del Rañal, en este caso, Lavar. Lavar del Rañal es un punto importante dentro de la red de saneamiento del Concello de Arteixo. Recoge todo el núcleo de Arteixo, impulsa hacia el bombeo de Sabón y después, posteriormente, desde ahí se impulsa a la Dar de Bens. El bombeo del Rañal recibe una gran cantidad de caudal, ya que la red de saneamiento que llega a él, muchas veces transportando tanto aguas fecales como pluviales, ¿no? Sobre todo cuando hay, con motivos de abundante pluviometría, se producen alivios desde la Ebar hacia el río Bolaños, puesto que el caudal recibido de la misma supera la capacidad de las bombas. Ahí sí que es verdad que están funcionando 4 bombas en secuencia 3-1, ¿no? Siempre hay una en reserva. El episodio del vertido detectado en el río de Arteixo en el mes de mayo tuvo su origen en una avería localizada en una de las impulsiones individuales de una de las 4 bombas existentes de la Bar en el Rañal. Concretamente, como consecuencia de una rotura de la soldadura del colector de impulsión de acero inoxidable asociado a una de las líneas de bombeo. ¿La bomba no falló? Sí, aquí es como consecuencia de una rotura en la soldadura del colector de impulsión de acero inoxidable asociado a una de las líneas de bombeo. Las bombas no fallaron. Esto es lo que, en este caso, los especialistas denominan la zona de calderería. Ya es fuera de las bombas funcionan fuera del ámbito de las bombas, ¿no? La naturaleza de la bolería obligó, en este caso, a hacer una actuación, una intervención correctiva de urgencia, sobre todo para recuperar la operatividad del bombeo en el menor tiempo posible y evitar un fallo de mayor alcance en la instalación. Mirad, para ejecutar dicha reparación resultaba técnicamente imprescindible intervenir sobre la conducción sin presión. Había que reducir lo que es la carga del agua de la tubería. Y la reconstrucción de la soldadura de un colector metálico, no siendo viable realizar todos estos trabajos con la tubería en carga. Debe tenerse en cuenta que la impulsión afectada corresponde a una conducción de 500 milímetros de diámetro, es una tubería potente, y varios kilómetros de longitud, ¿no? Por lo cual el vaciado no es tan inmediato, sino que es un proceso técnicamente lento para poder, en este caso, garantizar la intervención segura por parte de los operarios. Durante el vaciado, por supuesto, del contenido de la impulsión, tuvo que hacer alivios temporales al río, es inevitable cuando hay en este caso esta necesidad de actuación, y una vez finalizados los trabajos de reparación del colector dañado y restablecida la línea afectada, el bombeo volvió a entrar en funcionamiento con normalidad.
cesando inmediatamente lo que es el alivio de esta situación al río, ¿no? El régimen ordinario de impulsión hacia la red de saneamiento se recuperó y, por lo tanto, ese episodio puntual vinculado exclusivamente a estas actuaciones de emergencia y que sí que la normativa, tanto Aguas de Galicia, permite en casos, vamos a decir así, de averías o cuestiones puntuales, los alivios al río. Paralelamente, no se ha limitado la actuación a la reparación provisional de la avería, sino que se ha hecho un análisis técnico de las causas con apoyo técnico especializado, identificándose diversos factores que pueden, en este caso, favorecer este tipo de incidencias. Especialmente uno que es la acumulación de arenas y sólidos en el pozo de bombeo, así como fenómenos asociados a vibraciones hidráulicas y esfuerzos mecánicos sobre la línea de impulsión. Las recomendaciones emitidas incluyen la modificación de la configuración hidráulica del colector, refuerzo de operaciones de limpieza preventivas de las arenas y de los sólidos y actuaciones orientadas a mejorar la fiabilidad total del bombeo. En ese sentido, Sumarte ya tiene previsto avanzar en las actuaciones técnicas necesarias para minimizar el riesgo de repetición de incidencias similares, incorporando sobre todo mejoras en el funcionamiento hidráulico. No fallan las bombas, no es un fallo de bombas, que sí que sería un problema que más nos preocupaba, ¿no? Incorporando mejoras de funcionamiento hidráulico de las instalaciones y reforzando las tareas de prevención y mantenimiento. Por este momento, actualmente, se está a ejecutar una actuación de la mejora del bombeo. En estos días se está haciendo, ya vinieron hace unos días anteriores, tienen unas piezas que están preparando en el taller específicamente, que consisten en sustituir las impulsiones, realizar un nuevo sistema de anclaje y de soportación, se va a sustituir mucha valvulería, mejora del sistema de vaciado y ejecución de la estructura metálica de acceso a la propia valvulería. No, lo que determinamos no es un problema hidráulico de bombas, sino es un problema de calderería exterior, ¿no? Sí, claro, no. Cuando tienes allí una rotura, tienes que parar y tienes que aliviar, ¿no? Y a corto medio plazo, con los trabajos de Sumarte, tienen actualmente en proceso de contratación dentro del proyecto Arteixo Sumagua 2025, lo de la subvención del PERTE, digitalización del ciclo del agua. Se va a estudiar de forma global las actuaciones necesarias en la red de saneamiento para la mejora de la gestión pluvial y adecuación de este bombeo. Y los trabajos van a ser los siguientes: un plan de gestión de los sistemas de saneamiento de Arteixo, retirando el agua pluvial aportada a la red de saneamiento, que es elevada, y, muy importante, la digitalización de la instalación de la VAR de Rañal con caudalímetros y sistema de alerta temprana en los alivios. Es decir, tener el control en tiempo real cuando se produce alguna parada, alguna avería y que están vertiendo al río, ¿no? Vamos. Sí, hombre, sí que te puedo. Le preguntaré al autor. No, el autor es Carlos y Campana. No hay... En este caso no hay problema. Mira, voy a ir primero con la pregunta, comentar las dos a la vez, ¿no? Una es la pregunta de Noelia sobre el tema de la situación de la red municipal de saneamiento de la ría de Barrañán. Mira, sobre la primera pregunta, ¿se pode certificar o goberno municipal que a totalidade das vivendas situadas ao longo da Punta Alta en outras zonas de contorno inmediata da ría se atopan debidamente conectadas á rede? Se hizo hace unos días, hace muy pocos días, una comprobación por parte de los operarios de Sumarte y dicen, periódicamente se fan estas comprobacións revisando que as vivendas están conectadas á rede de saneamento ou teñen sistemas autónomos depurativos. E o que contestan é que non se teñen localizadas en este momento vivendas fora desta normativa. Na ría de Barrañán, sobre todo no comenzo do cruce do Perisel, hai 6 vivendas que dan xusto no marxe da ría. Desas 6, bueno, un pouco o que me trasladan, o que me din é que 3 teñen fosa séptica e 3 están conectadas ao saneamento. En principio, a revisión destes días non quere decir eles non detectaron ningún tipo de tubo extraño, alivio, nen nada. Hai que, sí, facer, vamos a decir, un estudio máis intensivo dentro das vivendas, sobre todo das fosas sépticas. E logo, a outra pregunta
Se realizou inspeccións ou comprobacións específicas para verificar circunstancias, sí, en canto se localizaron as incidencias, realizaronse as inspeccións das acometidas de saneamento para comprobar que se están realizadas conforme a normativa vixente. Sobre a pregunta se o Grupo de Goberno Municipal mantén que a orixe da contaminación procede exclusivamente da infraestructura depuradora situada en Chamín e xestionada pola Aidar de Bens, o funcionamento deficiente da Aidar, que está xestionada por a Aidar de Bens, non está xestionada polo Concello, está xestionada pola Aidar de Bens, que aporta un caudal fora de parámetros nunha maneira continuada, sendo no principio o principal responsable do estado da mala calidade da auga superficial. Non? Dentro da xestión municipal pode sinalar que a instalación da estación de bombeos de aguas residuais a Eibar de Barrañán, esta vara, ademais, está sustenta a un mantenimento periódico e a maiores, dentro do PERTE tamén de Arteixo Sumarte, tamén se van a instalar caudalímetros e sensores de alerta temprana entre os alivios de exceso de caudal ou parada de emerxencia das bombas. Nunca funcionou ben, É verdade que máis ou menos desde fai un ano e medio, tomou, vamos a decir así, a batuta en Malsa directamente. Entón, en Malsa sí que sabemos que fixo algunhas actuacións de mellora de todo o que o entorno da depuradora. Sobre a pregunta, sobre a outra pregunta feita ao rogo, feito polo Bloque Nacionalista sobre a Ría Barrañán, esta é máis complexa de contestar, pero sí que é verdade que é unha pregunta interesante e que queremos un pouco trasladar aquí son as respostas. O rogo é que unha vez que se recoñezca que a Xunta lle quite os cores polo tema da ría ou da contaminación na ría de Barrañán. Mira, a praia da ría de Barrañán é unha praia situada no borde occidental do areal de Barrañán. É dicir, é unha zona concreta, non é toda a praia de Barrañán. A chamada ría de Barrañán e o tramo de desembocadura do río Sisalde, augas abaixo, é onde está a depuradora, a Aidar de Sisalde, que é o que fai despois que esta chegue a tomar. A praia da ría de Barrañán, no punto de mostrase, é un punto ES11 tal, tampouco se le pode mandar, é o obxecto de analítica das augas para o baño por parte da Consellería de Sanidade ata o ano 2016. A Consellería de Sanidade ata o ano 2016, os últimos análisis da Consellería é no 2016. Ben, eu tamén me extrañei cando preguntei por este tema. Os anos precedentes se obtiveron valores moi altos dos indicadores de contaminación, eran valores altos, os anos anteriores, non? No ano 2016 se para e unido a que as instalacións da Aidar de Sisalde foron recepcionadas polo Concello no 2011 e aproximadamente, creo que foi no 12 ou no 13, se trasladou a encomenda e a xestión a Aidar de Bens. Claro, despois desta encomenda, claramente, hasta o ano 2016 do funcionamento da Aidar, non foi o máis adecuado. É dicir, 13, 14, 15, a Aidar non funcionaba ben. Os análisis da Xunta, neste caso de Sanidade, foron ata o ano 16. Entón, está claro que unha das hipóteses máis importantes é que estas augas da ría de Barrañán ven do vertido que se pode dar do problema da Aidar. Xunto á problemática das augas vertidas ao río por parte da Aidar, podemos falar tamén de outras posibilidades que tamén se dan no entorno. Unha, a actividade agrícola gandeira, eso é evidente que pode facerse, na marxen dereita dos humidais de Sisalde, e así tamén como augas residuais domésticas procedentes dos saneamentos de toda a ladeira do núcleo de Chamín. Non todas as casas do núcleo de Chamín están conectadas, entón aí sí que pode haber tamén unha das causas. Na Consellería de Sanidade, que é o que fai a Consellería de Sanidade? Cando unha zona de baño ten unha serie consecutiva, en este caso de valores altos, deixa de realizar os análisis. E sitúa, neste caso, que foi o que pasou, situou a categoría de a ría de Barrañán fora de programación. Isto significa que dende o ano 2016 a Consellería de Sanidade non toma mostras nin realiza analíticas no punto.
representativo da calidade da auga da Praia de Barrañán. En rigor, estar fora do programa non significa que na actualidade, 2026, haxa contaminación na praia. Non, o din claramente. Non quere decir que haxa contaminación na praia. Non, tampouco é desmentir o contrario. Non se pode decir agora se está ou non está contaminada, senón que tamén se mantén a cuantificación histórica mentre non haxa máis informacións positivas concluíntes de actuación e resultados que permitan reverter a cualificación. Soamente, que agora é o momento de sair da situación de fora de programa cando, en este caso, a Consellería estime que se fixeron distintas melloras de actuacións para mellorar a calidade de auga. Do 2016 se fixo o proceso da construción do colector de Pedra da Area, que creemos que sí que está funcionando de maneira moi importante e quitando moitos vertidos que podía haber aí na ría, e tamén se fixo ca intervención de Malsa nos últimos anos distintas actuacións na propia edar de Sisalde. Está mellorando a edar de Sisalde, está o colector de Pedra da Area e tamén o terceiro punto é o que moitas veces denominamos o bombeo do Quinito, que está tamén ali a Recoba, que se están facendo traballos de mantemento periódicos. É verdade que en épocas de inverno a actuación da marea a veces invade un pouco o que é ese colector, pero en períodos de inverno. Como decíamos, o bombeo do Quinito se fixeron melloras, que é un dos puntos importantes que tamén está incluído na actuación do PERTE de auga para incorporar caudalímetros e sensores que avisen dos alivios controlados. Nos próximos meses este bombeo va a tener distintos sensores que si vierte va así en este caso a aparecer. Pedra de Area es el colector en funcionamiento, la DAR de Barrañán con la mejora desde el regreso de Malsa a la gestión y la separación también de las pluviales y el saneamiento de la lagoa, de la zona de la lagoa hacia la ría de Barrañán, ¿no? Y además también sí que se ha constatado por datos que al realizar estas mejoras tiene que tener también una mejora evidente en lo que son los datos de la DAR de Barrañán. En todo caso, tamén se están tomando as medidas relativas ao núcleo de vivendas máis próximo. Periódicamente se van a facer comprobacións revisando que as vivendas están conectadas á rede de saneamento ou teñen sistemas autónomos, fosas sépticas ben, en bo estado. O que dicíamos anteriormente, respondendo tamén a Noelia, non se han localizado en este momento vivendas fora desta normativa e, para rematar, Sumarte vai facer unha campaña de analíticas na ría de Barrañán. Estos días se vai facer unha campaña de analíticas na ría de Barrañán para determinar o estado actual. E, no seu caso, se as analíticas ou incorporar as melloras, sobre todo na DAR de Barrañán, son positivas, vamos a instar a Xunta de Galicia a que volva de novo a meter a ría de Barrañán no seu plan de programación de controis, non? A praia de Barrañán, sí, a un punto de control de augas de baños. Isto é o primeiro paso de cara á recuperación integral da calidade da auga da praia de Barrañán e sumarse ás praias de calidade de auga, como din, que neste caso disfrutamos no entorno de Arteixo. Se os resultados das analíticas de Sumarte, cas actuacións dos últimos anos, eu creo que a última actuación de Malsa na depuradora foi de outubro-noviembre, se dan positivos, probablemente, no plan de control de vertidos ou de analíticas da Xunta, dará que é positivo. É verdade que o que dicíamos ao principio, nadie pode asegurar a día de hoxe nen que está contaminada, nen que non está contaminada. Vale. Perdonade pola extensión, pero sí que é unha resposta así algo complexa. Sobre tamén, hai unha das preguntas de Noelia de incumprimento das prescripcións técnicas do contrato de servizo de desbroce. Bueno, o contrato de rozas municipais se denomina Servicio de Xestión de Biomasa en la Red de Vías de Ayuntamiento de Arteixo, lote 1, zona oeste, e lote 2, zona este, ¿no?
Hay el contrato adjudicado, creo que es en 11 de noviembre, e hai tamén a petición dunha segunda prórroga que acabará o vindeiro 31 de decembro deste ano. Sobre o xeito de realización dos traballos o mantemento das fasas laterais dos vieiros municipais, especialmente no relativo ao control de exceso de vegetación, é unha tarefa fundamental tanto por razóns de seguridade viaria como pola prevención de incendios forestais. Esta actividade presenta diversas implicacións que compre entender especialmente no que se presenta a forma de execución da xestión. No apartado 3.1 dice que los trabajos de desbroce supondrán proceder a triturar la totalidad de la biomasa existente en la zona de actuación hasta el punto de que estos restos orgánicos pasen a formar parte del perfil orgánico del suelo. Y en caso contrario, los restos generados en los trabajos serán retirados al mismo tiempo que el resto de residuos encontrados o generados en el área de trabajo. Desde este apartado concluye que no siempre es obligado lo que es la retirada de los restos. Eso en aquellos casos en los que el material procedente de la roza no se pueda ser incorporado a lo que es este perfil orgánico. Tal como se indica en la pregunta también formulada por el Pleno de la Corporación, en ocasiones é preciso a proceder á realización de traballo manual de apoio á roza mecánica. Neste sentido, resulta facilmente comprensible que dito traballo manual será realizado con posterioridad ao mecánico. Bueno, en las fotos que manda Noelia es la empresa cortó por la mañana y sopló o limpió por la tarde o al día siguiente. No es ni ninguna dejadez, no es ni ningún incumplimiento de contrato, como comprenderán, con más de, creo que son 1080 kilómetros de vías municipales, con un procedimiento que se hace desde muchos años, pues va el tractor con medios mecánicos y, oye, pues tenemos la, vamos a decir así, la desgracia de que los operarios que son de este servicio van más despacio que el tractor. Pero no es ningún tipo de abandono. Es que es más, el propio jefe de servicio, el propio Luis, al día siguiente, pues si usted marca esta fotografía, pues al día siguiente él le trae la fotografía de cómo quedaron esos trabajos. Y esto es reiterado en todos los sitios. Bueno, es lo que dice el jefe de servicio, Levaba Díaz. Tal como se indica, lo que decimos, el traballo manual será realizado posteriormente ao mecánico, sendo posible, ademais, que o rendemento acadado polo traballo manual sexa menor que o realizado mecánicamente. E habrá cierto desfase entre os dous, sobre todo porque aquí, de verdad, limpiamos y desbrozamos 1000 y pico kilómetros. Y de verdad que muchas veces ya estamos cansados, el servicio está cansado y los operarios están cansados, porque si pasa el tractor por la mañana y paran a comer, no tenemos que recibir 30 llamadas de que, por favor, no sé quién lo incita o no incita, que por favor vengamos a limpiar, porque se va por la tarde habitualmente. Pero bueno, cada uno puede decir, publicar lo que quiera. El ejemplo que ha puesto la conselleira para ilustrar o asunto refírese ao camiño municipal identificado tal. No mesmo foron realizados os traballos da roza mecánica con data 11 de maio e os de limpieza manual na xornada seguinte. Xornadas tamén é un mentirán, Luis, é mentirán. E cachadas tamén é un mentirán, todos son mentiráns. Sí, home, sí. Que sí, que sí. Efectivamente, son tamén os mentiráns. Para Luis es el jefe de servicio y es el técnico municipal de medio ambiente y un profesional como la copa de un pino. Y nuestro compañero Cachadas es el capataz de limpieza y de jardinería y también gente competente. Que sí, sí, hombre, sí. A planificación dos traballos realizarase de xeito conxunto coa adxudicataria e comunícoche que esta orden relativa á rutina das quendas correspondentes, non? Está o que son os cuadros e os sectores, os lote 1 e lote 2, e sobre a prestación e control do servicio. O persoal do Servicio de Medio Ambiente é o encargado de realizar o control e seguimento da prestación do servicio. Neste caso, os traballos de campo os fai por parte o capataz adscrito ao servicio. Dito personal encárgase de comprobar efectivamente a correcta realización dos traballos, destacando a multitud de tarefas que a veces ten que contrastar, non?
é moi importante, é verdade que hai unha cantidad importante, xente que quere axudar, veciños que queren, neste caso, axudar, que chaman, non xente que quere destruir e que en moitas ocasións son, se hai algún tipo de incidencia, son os que chaman o Servicio Municipal de Medio Ambiente. No caso de detectarse unha prestación defectuosa ou incumprimento de contrato, se comunica inmediatamente á empresa adxudicataria e, bueno, se continúan reiteradas, se pode concluir que a prestación non foi realizada de maneira correcta e poderá concluirse un incumprimento parcial do defectuoso de parte do contrato. No momento actual de execución aos traballos correspondentes á primeira quenda do anualidade de 2026, aínda non resulta posible concluir que o adxudicatario incumplira. E resulta obvio que o Concello de Arteixo adoptará as medidas pertinentes no caso de que, unha vez concluídos os traballos, nesta primeira quenda, se comprobe que a empresa non cumple co contrato. O volvo a dicir, se está empezando dende o mes de maio, cando está programado o que son os desbroces. Non se poden desbrozar as 13 parroquias de golpe. Sabemos perfectamente que hai xa camiños que están moi estreitos, que sí que invade a maleza, pero as actuacións están programadas. E logo, para os veciños de Arteixo, por favor, que cando vayan pola carretera de Suevos miren como está desbrozada. Carretera da Diputación, que cando vayan pola carretera de Barrañán, que miren como está desbrozada. Carretera da Diputación, desbroza a Diputación. O Concello de Arteixo desbroza 2 ou 3 veces o ano as carreteras municipais. A Diputación, unha e se lle cadra. As carreteras de Uses, que vaya por Armentón e tamén vexa como está a carretera. Bueno, Chamín Santalla, que tamén vaya e que vea como está a maleza. A Barreira e Iglesario, tamén, como está a propia maleza. Uses Ahorro, Loureda, que vexa tamén como está a maleza de Orro, de que vai de Loureda a, en este caso, Ledoño. Tamén como está, só hai que mirar como está a carretera de Callón. Neste caso, sobre a pregunta que fai o portavoz do Partido Socialista sobre o deber de xestionar a biomasa nas parcelas localizadas nas faixas secundarias, pois dicirlle que por parte do Concello de Arteixo estás a atender todas e cada unha das competencias que lle atingen, con respecto ao sinalado no artículo da lei. O respecto do xeito de proceder é diante dun incumprimento das obrigas de xestión da biomasa en parcelas localizadas nas faixas secundarias por parte da propiedade do mesmo. Sinálase que o xeito de proceder, o cal non é o máis sinxelo, non é tan sinxelo cando se refire, sobre todo, na exposición realizada polo portavoz do Partido Socialista, estendéndose por un total de 6 páxinas do boletín oficial, polo que é facilmente comprensible que non se expliquen neste texto. O artigo 22 indica que o procedimento para a xestión da biomasa no ámbito das redes das faixas inclúe 11 apartados, así como o artigo 22 que ten os 8 apartados, os cales se vai desfiañando o xeito de proceder diante do incumprimento da obriga de xestionar a biomasa por parte das persoas responsables. Quen incumplen o deber de limpiar son os propietarios, non é o Concello, e hai que apelar á responsabilidade dos propietarios. Por outra banda, o número de parcelas incluídas nas faixas secundarias do Concello de Arteixo ascende a máis de 9.800 parcelas. 9.800 parcelas. Non quere decir, neste caso, que todo o mundo incumpla a súa obrigación de limpiar, non? Tal como está establecido o procedimento definido por lei, resulta imposible neste Concello, en todos os Concellos, realizar a inspección de 9.800 parcelas, imposible, e proceder a realizar despois os trámites. Desta maneira, principalmente o Concello se centra nas zonas de maior riesgo, o cal está tamén establecido así polo Plan de Prevención do Distrito. E así tamén como está atendendo as múltiples demandas, chamadas e escritos por parte dos veciños. O convenio de colaboración da Xunta ca empresa pública SEAGA, a solicitud
está acordada na Xunta de Goberno o 12 de marzo. Neste convenio establecense, para quedar claro, no caso de Arteixo, establece unha serie de accións prioritarias a realizar nas denominadas parrocas priorizadas. A determinación destas establecese un pouco na cuarta cláusula do texto do convenio con Arteixo. Cal é o problema? Que Arteixo non existen parroquias priorizadas en riesgo extremo, non existen. En este caso, o que sí que participa é na limpieza, creo que ata 11 kilómetros de vías en este caso municipais. A elaboración técnica de documentación necesaria para a aprobación da modificación do Plan Puntual de Prevención de Incendios, en particular para a labor necesaria para a determinación. Mira, a preparación técnica das comunicacións, conforme ao artigo 22 da lei, deben ser enviadas polos concellos ás persoas responsables, lembrándolle a súa obriga de xestión da biomasa e retirada de especies arbóreas, advertindo da execución subsidiaria con repercusión dos costes no caso en que non cumpran ditas obrigas e, se é o caso, o comiso das árbores. A elaboración técnica tamén do anuncio para ser publicado no DOGA e no BOE, con indicacións dos datos catastrais das parcelas que non se puidesen determinar a identidade das persoas. A elaboración técnica dos documentos en base dos actos administrativos. Elaboración técnica dos documentos de base para dar traslado a resolución de execución. Preparación dos documentos necesarios para proceder á venta de ditas especies arbóreas comisadas. Se entramos nunha parcela a facer a execución subsidiaria e non coñecemos o propietario, temos tamén que quede por escrito cal é o valor da venta desa madeira. É complexo, así que preparación de documentos necesarios para a venda de árbores, elaboración de documentos que permitan delimitar as actuacións de actuación prioritaria, nas parrocas, realización tamén material das actuacións no convenio de SEAGA ata un máximo de 12 kilómetros de vías municipais, temos 1084, e, bueno, sobre a execución da biomasa, ou tamén a pregunta que fai, neste caso, o portavoz de SE, do PSOE, sobre tamén os traballos de desbroce, os traballos de roza das vías municipais realízanse 3 veces anuais nas denominadas vías prioritarias e mínimo 2 veces nas non prioritarias. Somos o único concello que fai 3 e 2 desbroces. 3 e 2. Si que é verdade que os tempos hai que coordinalos ben, porque se nos poñemos a desbrozar en abril, en maio, en junio hai que volver a desbrozar. E non chegarían 2, nin 3. Habría que facer 4, 5 desbroces ao ano, que é materialmente imposible, non? E a planificación dos traballos se realiza de maneira conxunta co Departamento de Medio Ambiente e ca adxudicataria e nesa planificación inclúese a totalidade dos sectores que conforman cada un dos lotos de contrato e referíndose unhas datas do sebo de execución. Vale, e creo que termino tamén con el ruego del área recreativa dos Barreiros, de Noelia. Mirad, a área recreativa dos Barreiros en Monteagudo é unha zona que representa unha gran afluencia de persoas. Está sendo moi utilizada, ademais é un sitio que eu creo que merece a pena visitar, sobre todo os fins de semana e festivo. Ao longo destes últimos anos se procedeu a cambiar todo o mobiliario. Se cambiou os bancos, as mesas, picnic, se puseron tamén mesas accesibles, papeleiras, fontes, para mellorar sobre todo e facilitar o uso das persoas. Más ou menos desde el pasado mes de marzo tenemos planteado y se está valorando la creación de una nueva zona jardinada, un parque infantil, ¿no? El incremento de lo que es un parque infantil. En la zona donde se ubica el estanque. Para nosotros, la idea es prescindir del estanque y hacer una zona mucho más amplia de parque infantil. Entienden también los técnicos que el deterioro del estanque es muy evidente, sobre todo en la red de agua, que dificulta también que se arregle, ¿no? Pero ese estanquito allí creo que compensa utilizar este espacio para buscar una ampliación como 2, 3 veces más el entorno del parque infantil que hay allí. La idea es prescindir del estanque e instalar en su sitio un parque infantil más grande y sobre todo un parque infantil que también cubra más ratio de edad,
de 1 a 14 años. Y sobre el tema del cercado y del estado deficiente, muchas veces es producido por los golpes sufridos por los vehículos, en maniobras de aparcamiento que lo golpean, así como algún que otro acto vandálico, alguno hay, por lo que sí que estamos valorando es sustituir lo que es esa barandilla de este cercado de madeira por un cierre de perpiaño de granito que sirva de peche e sobre todo de separación e que ademais un pouco sirva como bancada. Madera, perpiaño de granito separado cierta distancia para evitar lo que es en este caso la entrada de los vehículos o de los coches. Esto con la autorización, en este caso, del órgano competente, Aguas de Galicia, no sé si Patrimonio Natural. En el caso de que no nos dejaran sustituirlo por perpiaño de granito, se volvería a recolocar lo que es un cierre de madera, sabiendo que probablemente golpes o actos vandálicos pues, se pueden dar, ¿vale? Y ahora que continúen, Camaño, empiezas tú con las que tú quieras ordenar, ¿vale? Bos días de novo. Empezos eso xa por dous rogos que, bueno, comparten un pouquiño a temática, que é o parking de Sinforiano López, o rogo de Noelia e o rogo de Martín. Entón, bueno, citar que na execución desas obras non hai falta de planificación, só que se decidiu primeira instancia pois, abordar a execución do parking por dúas consideracións. A primeira porque todos sabemos que se necesitaba, que era unha demanda e que era necesario afrontar esa obra canto antes, e a segunda porque estamos agora executando as obras da travesía e queríamos anticipar ese espazo para que cando estas obras afecten as zonas de aparcamento apegadas a Sinforiano López, pois que teñan espacios donde aparcar os coches, non? En segunda instancia, o tema da iluminación, como podedes ver ao longo destes días, estáse a abordar a través do contrato que temos de mantemento con unha empresa instaladora que presta o servicio de mantemento da instalación, porque consideramos que non só debemos abordar a iluminación do parking, senón que tamén a renovación do alumbrado na calle Sinforiano López. Existen uns báculos ornamentais con un globo que, digamos, presenta unha iluminación que non é, digamos, de todo satisfactoria para nós, e a marxe desto interrumpen un pouquiño pois, o que é a sección da acera, non? Ainda que a acera ten as dimensións reglamentarias, pois sempre ocupan eses 30 centímetros dentro da mesma e vamos a tratar de retiralos dese marxe para posicionar eses báculos de alumbrado á marxe oposta e, como consecuencia deso, mellorar o alumbrado público na zona e mellorar tamén a accesibilidade desas aceras. Complementando estas actuacións do alumbrado público, tamén vamos a acometer nas próximas semanas o que é a accesibilidade a ese parking e ao entorno. Viñan de estar posicionados os contenedores no medio da calle Sinforiano López, digamos na marxe dereita, baixando dende a travesía, habilitamos un espacio dentro dos terrenos cedidos, alquilados para o parking, e agora queremos pois establecer un paso de peóns que dé trazabilidade á acera que existe en Sinforiano López, ca plataforma onde se ubican os contedores e tamén, a súa vez, que dé acceso ao parking. Todo isto motivado para garantizar a accesibilidade e a seguridade tamén dos peóns nesa zona, non? Quédame un matiz que sí que teño en consideración, que é o apunte de Martín respecto da zona, digamos, do taluz pola parte da Avenida Fisterra, que sí que aí temos que facer algo para que, bueno, evidentemente esas terras houbo esa escorrentía fruto pois das choivas intensas que tuvemos a caídas nestes últimos tempos, pero non é excusa pois para abordar algún tipo de actuación, pensaremos cal, para tratar de mitigar eso e incluso se podemos pois garantizar un acceso desde ese espacio público ao propio parking, aínda que sea a través de escaleiras, non será o máis accesible, pero bueno, trataremos de verlo, vamos tratar de estudalo, non? Eso é relativo a estes dous rogos. Sigo cos rogos e preguntas que teño asignados relativos ao BNG. Sigo ca pregunta de obras en Santalla.
En Santalla temos dous problemas concretos na zona do Iglesario. Un deles é que nos está apozando auga no tramo que vai desde a iglesia ata o cruceiro. E tamén sucede a mesma circunstancia a entrada ou acceso do cementerio, non? Entonces, motivado por isto, estuvemos vendo ali o tema e necesitamos abordar unhas obras que son obras de mantemento, que consisten na limpeza do viario, limpeza tamén de todas as canalizacións que hai de pluviais e que recollen toda esa auga superficial e as augas de pluviais. Entonces hai que limpar todos esos elementos e despois repoñer o firme nese tramo e tamén na zona do acceso ao cementeiro. Estas obras non son obras que afecten directamente a ningún ben patrimonial. Se ben é certo que están dentro do radio de actuación. Ante iso, cabe recalcar que relacionado con isto existe unha instrucción da Xunta promovida no ano 2017 relativo ao trámite de autorización en materia de patrimonio cultural, na que cita que esta tipoloxía de traballos non están sometidas á obriga de solicitar a autorización, vale? Porque non afectan ao ben e porque son traballos superficiais de mantemento e conservación dos viarios, vale? Se queredes entrar en máis detalle, pois noutro momento, xa con un poquinho máis de tempo, pois vos explico. Para facer estes traballos non se fixo nin memoria nin proxecto. Si, evidentemente, existe informe do técnico municipal que os abarca e que os informa, non? Tema proxecto Londra. No proxecto Londra é certo que presenciamos que esas faxinas, ese recheo de terras que se fixo no cauce dos ríos, pois sí que motivado polas xoivas a caídas nunha época do ano que foron moi intensas e tal, pois sí que se foi desprendendo, non? Vaise facer a reposición desas faxinas de terra, evidentemente, ou igual que, digamos, é un tema que non está amparado nesta pregunta, pero que tamén comento aquí porque veredes que se plantaron máis de 800 árbores e hai algunhas que secaron. Evidentemente, sempre se estima que ata entre un 6 e un 10% das árbores, ainda que se planten ben, no período correcto e tal, pois a veces fallan. Entonces, estáse seguindo este tema, tanto o tema das faxinas como o tema da reforestación, da plantación dos árboles de ribeira, para que, pois pasado, digamos, este período estival e xa de cara ao próximo outono, que é a época na que favorecedora, digamos, para facer nova plantación, pois para repoñer tanto a terra como, digamos, as árboles que estén secas. E relativo ao tema da laguna, a laguna ten pouca lámina de agua, pero é unha cuestión que, digamos, fomentamos nós desde a actuación de Londra. No seu día, metémonos a actuar na laguna para a retirada de lodos e a limpeza da mesma, pero non nos deu tempo a acabar os traballos, houbo a crecida do río e, como consecuencia, non podemos continuar. Entonces, agora, as comportas do que é a laguna siguen abertas, por eso, cada vez a lámina de agua vai baixando, estamos esperando un momento óptimo para volver a meter as máquinas, facer a limpieza e ese dragado completo e, acto seguido, cerrar esas comportas outra vez e tamén retirar o acceso provisorio que se fixo para o acceso dos camións e da maquinaria pesada, non? Máis cousiñas. Humidades no edificio do balneario. Como sabedes, estamos a acometer as obras de reforma da planta primeira e segunda do que era antes o hotel do balneario, obras por un importe dun 1.400.000 euros tamén, que van a supoñer a apertura de novos espacios para a xuventude e tamén espacios e aulas de estudio. E dentro desas obras de reforma están incluídos, digamos, a reposición, dos pavimentos da planta baixa, como non podía ser de outra maneira. Sabemos, somos conscientes da problemática que xurdida nese espacio e vamos a subsanala xunto con estas obras, porque xa temos que actuar na planta baixa tamén, pois para garantizar o acceso ao ascensor, facer reformas na entrada. Entonces, amén destas obras, pois tamén vamos a aproveitar para subsanar esa incidencia, non? E quédame por último, do que teño asignado, un rogo de Noelia relativo
e o Centro Sociocultural de Meicende. Durante o período de inverno houve filtracións nas terrazas, non só na terraza que está por encima do auditorio, senón tamén noutra máis pequena, pegada á aula de informática. Entonces, fixemos ese seguimento. É certo que a terraza que está por encima do auditorio houve unhas filtracións importantes, esas filtracións acabaron afectando o falso teito do auditorio. En ese momento decidimos, para que non houbera desprendementos, cortar esas zonas e deixalo aberto pola simple razón de cada paso facer labores de vixiancia e ver por onde estaba filtrando, porque a veces non é nada fácil ver por onde hai esas filtracións de auga. Despois de facer ese estudio, concluímos que tamén esas filtracións seguramente veñan polos parapetos e por unhas canles que veñen pola terraza, e acto seguido xa temos unha memoria para restaurar esta situación e procederemos á contratación dos traballos posiblemente nas próximas semanas para acometer os mesmos nesta época estival, motivado porque é época propicia para facelos e tamén porque baixan as actividades no centro. Nada máis por a miña parte, gracias. José Antonio, empiezas tú. Tengo aí dos preguntas. Buenos días a todos e a todas. E unha para Noelia, dicirle que Noelia xa está a plaza de estacionamiento para persoas de mobilidade reducida, Rañola xa está pintada, así que está solucionado ese problema, máis ou menos. E a Martín, pois das peas pintadas no que son as casetas, as marquesinas de aí de Pastoriza, me comprometo que dentro dun par de semanas, dun par de días vai estar xa pintado. Non che garantizo, efectivamente, que despois de pintarla volvan a poñer outra vez, que como ti ben dis, esas anduveron pintando por encima, porque as persoas que o fan para mí non son persoas, senón que se esconden debaixo dun spray ou dunha pintura. Pero si, me comprometo que en breve espacio de tempo vamos a estar pintadas, vale? Martín, mira, si que a maiores vamos a hacer a solicitud dun obradoiro de emprego, non? E este ano o obradoiro de emprego vai a estar tamén vinculado a reparación de pintura exterior. Non é así, Ángel? Sí. Entón, se houbera máis puntos, se vai facer seguramente un repaso a distintos puntos específicos onde haxa este tipo de mensaxes ou outros que se xeneran. Inés, axuda a domicilio. Sí, o tema da pregunta do Partido Socialista en canto a axuda a domicilio do horario, en este caso comentar que o contrato actual xa recolle o horario ás 8 da mañán, non é algo novo, na actualidade está recollido así, non? De 8 da mañán a 10 da noite, non? E aquí sí que quero recordar que o servicio de axuda no fogar é un servicio esencial que está regulado de maneira autonómica e de maneira estatal, non? E nos en este caso que somos os que executamos o servicio, pois nos sentimos na obriga de cumprir as indicacións que en este caso nos remite a Inspección de Servicios Sociais. En este caso a Inspección non considera axeitado os servizos de 7 da mañán a 7:50 precisamente porque hai usuarios que teñen dáselle esa fragilidade, ese estado de saúde de persoas usuarias e familiares e que en algunha ocasión non deban de madrugar en exceso para recibir o servizo. Polo tanto, nos en este caso tivemos que contactar cas familias que teñen o servicio en este horario para asegurarnos se realmente é un servicio voluntario ou é un servicio que se teñen que acoller de maneira obrigada. Simplemente foi unhas chamadas telefónicas, isto quero comentar aquí porque o trae o Partido Socialista e nos pregunta se temos previsto reunirnos cos representantes sindicais das empresas e, vostedes xa sabe, imagino, que xa lle trasladarían e por iso tengonse aquí, porque o mesmo me trasladaron a mí na reunión da semana pasada, estiven sentada cas representantes, cas delegadas sindicais
e co sindicato de UGT e da CIGA, que me trasladaban isto, e xa foron, xa teñen unha resposta, vale? Pero, bueno, deciden traelo ao pleno municipal, pois se lle volve a contestar da mesma maneira, non? Na actualidade está recollido que poderán alterarse en situacións extraordinarias de urxente necesidade ou cando a situación debidamente justificada así o precise, a xuicio da Dirección Técnica Municipal que se trasladará a través dos responsables do contrato. É dicir que hai servicios que a día de hoxe se están prestando a 7 e pico da mañá, 7:30, 7:15, 7, e non hai ningún problema. Pero son a excepcionalidade. De maneira normalizada, o servizo préstase desde as 8. E, ademais, o Concello das Neves, o Concello de Betanzos, o Concello de Cangas, o de Carballo, o de Ames, o de Cambre, todos estes servizos prestan o servizo de maneira normalizada ás 8 da mañá, aínda que tamén se pode facer Ames ás 8. E Cambre 8 e 10, 8 e 10, salvo excepcionalidades debidamente justificadas como temos recollidas nos no noso contrato. Entón, en este caso, temos que velar por o tema, eu aquí traslado os traballadores que tiñan esa preocupación, temos que velar por o estado dos usuarios e non hai que alterar, porque o Concello non quere cambiar ningunha xornada laboral dos traballadores. Eu non lle interrumpín. Entón, vou a rematar. É para que centres un pouco o Estou tema. moi centrada. No, eso por suposto. Non estou falando da súa posición, digo, estou falando da resposta, de colocar a resposta. Me refiro que dentro do ano 91 aquí en Arteixo se fan servicios desde as 7 da mañán. Non é algo que xurdir ahora espontaneamente. Hai 13 servicios na zona norte todos os días ás 7 da mañán. Martín, estou no meu turno de palabra. Sí, pero é para explicarte. Históricamente, sí, pero non lle preocupe que fale. Non nos ten que explicar vostede que vos explicaron as propias delegadas sindicais. E digo que para un funcionamento O mellor... vostede o que está facendo é transcribirlo aquí no pleno municipal. Para ter un mellor... Sí, pero estou levando a política, non o tema sindical. Pero estou levando a política. Vamos a acabar, ¿vale? No. Si hai problemas... Ruegos y preguntas. Ruegos y preguntas. Y está en su turno, si está en su turno de intervención. Non hai ningún problema, como digo, que non oí. Base para que haxa... Pase para que haxa máis. Es que no es verdad. Es que no es verdad. El anterior pliego estaba a las 8 y no hubo ningún problema. Se cumple, se cumple. Ni se cumplía, ni se cumple. Ni se cumplía, ni se cumple. Deja intervenir. Esto no es un debate. Precisamente esta pregunta viene aquí para politizarla, que es usted el portavoz de UGT y de la CIGA, con la que estuve reunida la semana pasada. Oye, vamos a acabar bien, empezamos mal, vamos a acabar bien, contesta. Por favor, yo no he interrumpido a nadie, si me permiten mi turno de palabra, acabo. No he interrumpido a nadie en todo el pleno, les pido respeto y poder contestar esta pregunta. Bien, repito, me he reunido con UGT y la CIGA la semana pasada en mi despacho con esta misma pregunta y se le ha contestado. Y vuelvo a contestarle aquí con las mismas palabras. Hemos tenido una inspección en la que en este caso se hicieron unas llamadas a las familias y en este caso hay familias que de manera voluntaria quieren mantener el servicio, que están yendo a centros de día o que prefieren que el auxiliar le vaya a esa hora y esos servicios se van a mantener. El Concello de Arteixo no tiene ningún interés en modificar ninguna jornada laboral de ninguna trabajadora ni de cambiar ningún servicio, pero nos debemos a nuestra responsabilidad y tenemos que cumplir la legalidad y la inspección, así nos lo requiere. Además, en cuanto a las garantías y la competencia, el Concello de Arteixo tiene el servicio de ayuda a domicilio externalizado. Por tanto, la responsabilidad es de la empresa. Nosotros tenemos que garantizar la viabilidad económica y dotar el pliego administrativo para que la empresa gestione el servicio. Esto es la respuesta a su pregunta. Gracias. Mira,
no somos capaces de entender porque el pliego anterior del SAF tenía el mismo horario, el mismo, no cambió nada, no hubo ningún problema, no hubo ninguna pregunta aquí. Es más, los usuarios de la zona norte o la zona sur que requerían a las 7 estaban dándole el servicio. Los contratos están dándole el servicio. Pero el último pliego fue hace 2 o 3 años y no cambia. Martín. No va a haber ningún problema. Mira, Martín, es el pliego del contrato de Arteixo Nuevo. No, no es verdad, es que no es verdad. Es que se ha llamado a las familias y a los usuarios y están aceptando el servicio a las 7 de la mañana. Claro. Estamos haciendo nuestra labor de seguimiento y de dar un buen servicio. Nuestra responsabilidad es llamar a las familias y asegurarnos que están de acuerdo con el servicio prestado. Mira, pliego del Concello de Cerceda, pliego del 2026, es horario de 8 a 10, y atendiendo a las necesidades mediante una resolución de servicios sociales debidamente justificada, se podrá dar el servicio a las 7 de la mañana. Eso va en el pliego de Cerceda y esto va a aparecer en el pliego de Arteixo. El de aquí no aparece, pero ¿alguien tiene acceso al pliego? En el actual aparece. Martín, aparece. Bueno, si quieres acabar... Acabamos. Mira, ruego de ordenanza de taxis. Efectivamente, nos vamos a reunir. Espera. Nos vamos a reunir primero con los taxistas y después con los grupos de la oposición para terminar de perfilar la ordenanza. Es la regulación viaria de las repúblicas. Alberto. Raúl vai me entender perfectamente pola súa formación cristiana de que hasta Dios necesitou 6 días para facer o mundo e despois tuvo que descansar ao 7º. Isto pasa o mismo, o sea, todas xuntas é imposible facelas. Respecto ao problema de tráfico que hai entre Pedras e Castelao, hombre, eu entendo que a solución de todo aquilo pasa por abrir o vial que está na unidade 13. É un desarrollo urbanístico que desconxestionaría toda a zona, porque na zona de Pedras, no seu inicio ca Avenida Finisterre, pois hai moita construción para poder mellorar ese vial. É complicado. E no momento que se abra a unidade 13, pois todo ese problema desaparece. Sí que entendo que ahora, mentre non se fagan outro tipo de actuacións, é unha cuestión de que o jefe de seguridade vial do Concello, o jefe da policía, sí que debería posiblemente darnos ali algunha idea de como hai que mellorar a zona ao que é a maniobrabilidade de coches e esas historias. Pois hai alguna dirección que hai que impoñer, algunha obligatoria, algunha prohibida ou algo. Pois está me dicindo o meu compañeiro que xa se fixo ese traballo, pero polo demais, o problema de tráfico nas zonas repúblicas debese terminar con eso, co desarrollo da unidade 13, abrir ese vial que dá continuidade á República de Venezuela, sí, e solucionado o tema, porque é única que a Avenida de Finisterre. Mira, aí sí que es verdad, Chema, con Alberto y seguramente con... Hay que reforzar la señalización viaria para quitar ese riesgo de gente que está yendo en dirección prohibida. Indistintamente que la solución definitiva es la apertura del vial de la UA 13. Pero encargaros vosotros de cambiar o reforzar la señalización para que no vayan en ese contrasentido. Y sobre el tema del aparcamiento de Gregorio Hernández, hay que... Peque, Chema, José María, lo mismo, el aparcamiento de Gregorio Hernández, informe de policía, en este caso, para meter algún... Hay que meter volardo, ¿vale? Y buscar la posibilidad también de hacer un aparcamiento disuasorios. Bueno, muchas gracias, levantamos la sesión, empezamos mal, acabamos bien, casi bien.